Empezar a presentación formal, se se achega un representante de cada equipo, facemos sorteo de posteos. Non sei. En contra. A favor. Que non se note tanta preferencia. Bueno, pois ahora xa unha vez repartidas as posturas, dámosvos formalmente a benvida. Eu son Alba, xunto con Carlota e con Diego imos a ser o voso xurado. Recordámosvos a pregunta do debate: compensa a Europa apostar pola reindustrialización? E sen máis, pois damos inicio a esta primeira sesión da mañán. Na Ecoloxía profunda de 1973 de Arne Naes, o filósofo noruego, que di que a humanidade debe considerar a natureza e os seus recursos como algo esencialmente valioso e non só en termos prácticos. E a reindustrialización, dende este punto de vista, pode ser como unha oportunidade para que Europa aposte por industrias que non só se centren no beneficio económico inmediato, senón tamén na preservación ecolóxica e no uso. Automatización reduce a necesidade de man de obra. Podemos ver neste artigo do País de febreiro deste ano que a crisis automobilística pon fin ao poderío industrial alemán e analiza como o paso cara a vehículos eléctricos e a automatización están afectando o emprego na planta de Volkswagen en Zwickau, que é unha cidade alemán. Moitos sectores industriais requiren alta especialización, deixando de lado a grandes grupos de poboación. O decrecemento, polo tanto, propón redistribuir o traballo e fomentar sectores como educación, sanidade, reparación e o sector primario. O noso terceiro argumento filosófico do benestar humano e do planeta. O crecemento económico, ao estar tan ligado ao consumo, cando este baixa, provoca crisis económicas. Por iso se poñen en marcha estratexias como a obsolescencia programada, que é crear produtos para que duren pouco e despois volver a comprar o mesmo produto, ou a publicidade para xerar falso desexo de produtos. Este modelo de comprar e tirar, que levamos máis dun século poñéndolle en práctica, xa demostrou que nos leva ao colapso. E por último, o filósofo Epicúreo xa defendía que a felicidade non se basa na acumulación de bens materiais, senón na satisfacción das necesidades básicas. E por iso, eu opto por esta bolsa de tela, que é moito máis ecolóxica e sostible. Bueno, moitas grazas ao equipo contrincante por escoitarme, ao xurado e ao meu equipo por acompañarme. Moitas grazas. Pois moitas gracias, Manuel, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do IES Río Cabe. Cando queiran. Europa, segundo a Dirección Xeral de Comunicación da Unión Europea, é un continente moi destacado por a súa sostibilidade, liberdade e solidariedade coa poboación. Pero isto veuse afectado de xeito negativo por mor das pandemias, das guerras e das innovacións tecnolóxicas. Isto mesmo lle sucede a Breixo co caso dos cultivos, xa que el obtiña uns cultivos de excelente calidade por parte da leira da súa irmán, pero isto por conflictos viuse afectado e terminou afectándolle negativamente. Por isto mesmo, debemos evitar que Europa caiga en crise por depender doutros, e a solución está clara: apostar pola reindustrialización. Tal como di a nosa tese, a reindustrialización é o fertilizante que precisa Europa. Moi bo día, son Miguel Rois e partindo dos tres sólidos argumentos expostos pola nosa compañeira, procederei a rebater ao equipo contrario. Pouca reindustrialización dicides que non ten futuro. Para nós si ten futuro e para nós é a maneira de avanzar. E, tal e como dixo o filósofo e economista John Stuart, o progreso económico non debe ser só material, senón que tamén debe levar consigo un benestar económico. A reindustrialización, se se dirixe correctamente, pode xerar tanto progreso económico como moral. En canto ao voso primeiro argumento medioambiental, decir que estamos optando por a descarbonización, que tamén se ve reflexada na Axenda 2030. E esta é a solución pa xerar unha reindustrialización correcta e unha reindustrialización necesaria e adaptada á época. Non cree que reindustrializar vai poñer un aumento da contaminación? Non, dada que está a descarbonización. E a pregunta de debate é se a reindustrialización nos compensa. E neste caso sí nos compensa, porque estamos avanzando en políticas ecolóxicas. Despois tamén falan das guerras. As guerras estanse xerando coa situación xeopolítica actual e por isto mesmo non debemos ser dependentes doutros, debemos depender de nós mesmos e a reindustrialización é o xeito de facelo. En canto ao voso segundo argumento, pregunto por que non invertimos en industrias como a robótica? Estas industrias van xerar postos de traballo. Quen vai crear estas máquinas, estes robots? Dito isto, permítanme lembrar os nosos argumentos ben evidenciados. O noso primeiro argumento é de carácter medioambiental e está baseado no plan industrial do Pacto Verde Europeo para a era de cero emisións netas, presentado pola presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, para aumentar a competitividade da industria europea en tecnoloxías limpas e apoiar unha rápida transición cara á neutralidade climática. Non cree que apostar pola reindustrialización de industrias sostibles, non contaminantes, etc., pero non creen que se trata dunha utopía, posto que as empresas reais que temos son contaminantes, por exemplo, a de Alcoa, Altri? Vale, pero nós estamos apostando por a reindustrialización, estamos propoñendo un plan e uns argumentos que están ben evidenciados para avanzar cara a unha industria moito mellor e máis potente para Europa, o que sen dúbida nos beneficiará. Esto tamén se ve relacionado con noso segundo argumento, que é de tipo político, no que falamos da autonomía que Europa experimentaría grazas á reindustrialización. No informe Draghi móstrase unha folla de ruta para Europa e afirma que Europa ten experimentada unha perda significativa da súa capacidade industrial nos últimos tempos, o que levou consigo a unha maior dependencia doutros países. Por iso, cómpre reducir a dependencia de proveedores externos e fortalecer a capacidade de producir localmente bens e servizos. Isto axudaría ademais a mellorar a seguridade económica, xa que os cambios no comercio mundial, as crisis xeopolíticas e a transición enerxética deixaron a Europa nunha posición vulnerable. O noso terceiro argumento é de carácter socioeconómico. O informe da Brúxula para a Competitividade, baseado no informe Draghi e publicado por a Comisión Europea en 2025, formula un modelo industrial renovado e baseado en tres piares básicos: innovación, competitividade e seguridade. Centrándonos na innovación, para acelerar a modernización da industria da Unión Europea é necesaria a adopción de innovacións en produtos e servizos. E isto farémolo a través do uso de tecnoloxías de fabricacións innovadoras e a introdución de modelos de negocio. A Comisión desenvolve políticas que axudan a acelerar a súa ampla comercialización e participa en moitas actividades que axudan a promover esta innovación. Tal e como di a nosa tese, a reindustrialización é o fertilizante que precisa Europa. E sí, pode contaminar, pero estamos propoñendo un plan para que o faga menos e isto proporcionará que nos compense. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Miguel, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do IES Monte Castelo. Uns minutos de consumo e centos de anos na natureza. Bo día, son Laura e xunto cos meus compañeiros do IES Monte Castelo defendemos que a Europa non lle compensa apostar pola reindustrialización. O equipo contrincante vén de expoñer algunhas ideas a favor da reindustrialización de Europa que nós demostramos que non son acertadas e aportaremos argumentos e evidencias que sosteñen a nosa tese. A reindustrialización de Europa non ten futuro. Por exemplo, o voso equipo afirmou que necesitamos ter industrias en Europa, xa que a dependencia de outros países nos perxudicaría. Pero nós decimos que a chamada industria verde, como por exemplo a do coche eléctrico, precisa grandes cantidades de materias primas escasas como o litio para fabricar as súas baterías, cuxa extracción dana o medio ambiente e provoca conflictos. Isto é só marketing, xa que estas industrias non son reais, sí? Que define como industria e por que neste debate non estamos contando cas pequenas e medianas industrias? Bueno, pois esta pregunta responderei no meu segundo argumento. Continúo. Hoxe vimos defender que Europa non debe apostar pola reindustrialización e que a alternativa máis lóxica e sostible é o decrecemento. Pero, por que ambas ideas están conectadas? O noso primeiro argumento, o argumento medioambiental. A reindustrialización é a alternativa. A reindustrialización de Europa indica un aumento de consumo de recursos naturais e de enerxía, o que agravaría a crise climática e ecolóxica. Este informe de Amigos de la Tierra, llamado Menos es Más, analiza os impactos ambientais e sociais asociados á extracción de materiais como o litio, o aluminio e o algodón. O litio é un material non renovable que fai posible as enerxías renovables e a menudo considerado como o novo petróleo. A súa extracción contamina a auga, o solo e a terra. O mesmo podíamos dicir do cobalto. Informes da Amnistía Internacional ou artigos como este del País anuncian o impacto social e ambiental da exposición do cobalto na República Dominicana do Congo, Democrática do Congo. Explotación laboral, traballo infantil, condicións laborais perigosas, contaminación do solo e da auga e conflictos armados. Sí? Que opina de que o informe Draghi mostre unha solución eficaz como resposta aos problemas, a maioría de problemas que acaba de plantexar? Perdón, podes repetir a pregunta? Que opina de que o informe Draghi mostre a solución correcta á maioría de problemas que acaba de plantexar? Bueno, pois esa é moi boa pregunta, pero respondereina ao final da miña intervención. Fálase de industria verde e ponse de exemplo de sostenibilidade o coche eléctrico, pero o coche eléctrico é realmente ecolóxico? Reduce as emisións de CO2 durante o uso, pero a súa produción xera grandes danos medioambientais e sociais nos países productores de litio e cobalto. Isto pon en duda a súa sostenibilidade. Entón, que proposta teñen? Non é o coche eléctrico o que máis nos compensa? Pois a verdade é que non. O que máis nos compensa é apostar por transportes colectivos e así poderíamos reducir o CO2. Sí? Este transporte é eléctrico e créase con industria. Pero é máis sostible porque é colectivo. En lugar de promover a fabricación do coche eléctrico, o modelo de decrecemento propón invertir en transporte público, mobilidade compartida e a reducción de vehículos privados. A industria sostible e contaminante non existe, é unha utopía. Non son empresas reais que se instalan en Europa. As empresas reais son contaminantes. Coñecemos ben os exemplos da nosa comarca, como Alcoa, Ence ou Altri, na comarca de Ulloa. Alcoa é unha fábrica de aluminio que ocupa unas 500 hectáreas dunha comarca agrícola e gandeira, sectores que non foron potenciados. Ten a maior balsa de residuos tóxicos de España, unhas 88 hectáreas, a poucos metros da poboación e a 500 metros do Cantábrico, unha auténtica bomba de reloxería ambiental. Despois temos o exemplo de Altri, que se fala dun pacto verde europeo, pero estas seguen sendo as industrias reais do presente e do futuro, porque lonxe de desaparecer teñen plans de ampliación ou aínda se van a empezar a construír, como o caso de Altri. Polo tanto, deberíamos apostar por decrecer, reducir o consumo ao necesario para vivir e así poder reducir tamén ao máximo as industrias contaminantes en Europa e ao resto do mundo. Moitísimas gracias a todos. Creo que deixei unha evidencia no atril. Podo ir, por favor? Sí, claro. Gracias. Non hai nada. Pois moitas gracias, Laura, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda quenda de refutación do equipo Irrio Castro. Esta es la respuesta. No. Cando queiras. Como xa comentamos, Europa debe apostar pola reindustrialización ao igual que Breixo, debería de comezar a traballar máis nas súas terras. E de aquí a nosa tese. A reindustrialización é o fertilizante que precisa Europa. Moi bo día, o meu nome é Verónica Caplea e seguindo os nosos tres argumentos expostos polos meus compañeiros Estefanía e Miguel, procederei a rebater o equipo contrario. No seu primeiro argumento no que falan do medio ambiente, vostedes dicides que Europa veríase maioritariamente afectada polas guerras, explotación e consumo de materias primas debido á reindustrialización. Pero nesta gráfica podemos observar os obxectivos de Europa cara á Axenda 2030 coa reindustrialización. Entre eles, paz e xustiza, instituciones sólidas, vida e ecosistemas terrestres, producción e consumo responsable. E o voso terceiro argumento filosófico, falades do benestar e a infelicidade en Europa. Pero, segundo unha gráfica de Estadística, as persoas en China son máis felices que en Europa. Non sei se sodes conscientes que en China hai máis industria que en Europa. Entón, isto non vería afectado pola reindustrialización. Dito isto, permítanme lembrar os nosos tres argumentos. Un primeiro, medio ambiente, baseado na teoría da ecoloxía profundo, segundo o filósofo Arne Naess e o plan industrial do Pacto Verde. Un segundo de tipo político, no que falamos da autonomía que Europa experimentaría grazas á reindustrialización. Esta favorecería a nosa sociedade. Non dependeríamos de outros países externos e sería moito máis seguro. Cómpre reclamar a presenza de moitos erros na diagnose sobre a falta de emprendedores, xa que, segundo esta lista, a porcentaxe en Estados Unidos de emprendedores é do 6,2%, fronte ao 10% en Alemaña ou o 16% en España. Como se pode observar, en España hai máis emprendedores. O que acontece con estas empresas é que non medran, xa que na Unión Europea o 99% das 32,3 millóns de registradas son micro ou pequenas empresas, con menos de 49 traballadores. Nestas traballan o 48 do total de empresarios na Unión Europea, é dicir, 77,5 millóns dos 160 millóns. E para evitar isto, o que se debe facer a nivel político é tomar as decisións necesarias e favorecer o crecemento. Sí? Como vai competir Europa con produtos moito máis baratos fabricados noutros países? Poderías reformular a túa pregunta? Perdón. Como vai competir Europa con produtos moito máis baratos fabricados, pero noutros países? Europa podería competir contra produtos máis baratos usando o diñeiro posto por empresas públicas e diñeiro público. O noso terceiro argumento de carácter socioeconómico, segundo o informe da Brúxula para a competitividade, baseado no informe Draghi publicado pola Comisión Europea o 29 de febreiro de 2025, formula un modelo industrial baseado en tres piares básicos: innovación, competitividade e seguridade. E estes teñen un impacto directo no benestar das persoas, especialmente na calidade de vida e unión social. Reindustrializarnos xerará emprego de calidade. Sí? Pero non cree que a reindustrialización de Europa traerá graves consecuencias do paro de outros países? Non, debido a como mencionamos, nesta gráfica temos os obxectivos de Europa e ninguno menciona a. O ámbito da innovación xa foi explicado polo meu compañeiro Miguel e o ámbito da competitividade, a reindustrialización é cada vez unha estratexia máis clave para estos países europeos, que destacaron que é fundamental para mellorar a súa economía, aumentar a competitividade e favorecer o benestar. Así pois, o sector industrial representa o 22% do PIB da Unión Europea e emprega máis de 30 millóns de persoas. Pero facer medrar estas cifras require unha gran aposta pola innovación e tecnoloxía. En o que se refire á seguridade, Carme Attias, actual membro do Belfer Center de Harvard, considera que a intelixencia artificial está a transformar o mundo rapidamente, xa que o seu impacto xa é xeopolítico, económico e social. A Unión Europea busca equilibrar a innovación coa protección dos cidadáns nun contexto no que Estados Unidos e China son líderes. A intelixencia artificial xogará un papel fundamental, tendo o potencial de transformar todos os sectores económicos. Se estima que podría aumentar o PIB da Unión Europea en 16,3 billóns de euros ata 2030, unha grande oportunidade. E antes de rematar a miña intervención neste debate, gustaríame recordar a nosa tese. A reindustrialización é o fertilizante que precisa Europa. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Verónica, pola túa intervención. Damos agora paso á última quenda de rematación do debate do Guis Monte Castelo. Esto non é unha simple camisa. Esto é unha historia de explotación laboral, de contaminación e de precariedade. Esto é o prezo oculto a pagar por unha reindustrialización mal plantexada. Estamos dispostos a aceptalo? Hola, eu son Ángel González Zouro, do grupo do IES Monte Castelo de Burela, e hoxe, como segundo refutador, veño a expoñer e a explicar por que a Europa non lle debería, o sea, non lle renta apostar pola reindustrialización. Para comezar, vamos retomar o noso segundo argumento. A reindustrialización non garante o emprego en Europa. Vos mencionáchedes que a automatización pode xerar novos empregos, pero isto é falso, xa que estos empregos son moi específicos e abarcan un sector moi pequeno da poboación. As grandes fábricas crean dependencias económicas na zona onde son establecidas, facendo que os pequenos comercios que vos tamén mencionáchedes acaben desaparecendo prácticamente, prexudicando tamén aos bares, restaurantes e incluso as viviendas, xa que moita población vese obrigada a migrar. Esto, persoalmente, como xa mencionou a nosa compañeira, témolo moi presente no noso día a día, xa que a fábrica Alcoa da nosa comarca está a piques de pechar. Esto ocasionaría unha depresión enorme económica e social na nosa comarca, facendo que Lugo e Galicia perda unha grande sostenibilidade económica creada por esta fábrica. Dime. Por que esta reindustrialización ten que ser como a de outra época e non pode ser innovadora? Ao contrario, o que nós apostamos é por remodelar o modelo actual, así facéndoa máis sostenible e menos prexudical para o noso planeta. Además, isto faría con maior rentabilidade e crearía incluso novos postos de emprego. Seguindo co meu argumento, vos mencionáchedes que as pequenas industrias, o sea, vos mencionáchedes que apostar pola industria tecnolóxica, pero nós tamén, co noso argumento de decrecemento, mencionamos que esta reformación faría que o sector tecnolóxico e o sector primario se puxeran en auxe. Vale. Como xa expuxo o meu compañeiro, a reindustrialización non garante o emprego, xa que a automatización elimina esta necesidade. Además, El País publicou un artigo donde fala de automatización na fábrica de Zwickau en Alemania. Aquí menciónase que esta automatización tería grandes cambios económicos extremos no sector do traballo. Dime. Cree que O País é unha fonte fiable? O País é un gran periódico e creo que de todas as fontes se pode sacar algo. Proseguindo coa nosa segura postura, vou insistir no noso terceiro argumento, o argumento filosófico. Vos tamén mencionáchedes que China é un dos países máis felices, tamén sendo un dos máis industrializados, pero este é rotundamente falso. Hai diferentes estudios da psicoloxía positiva e do estudio do, sea, do Informe Mundial da Felicidade da ONU, onde se destaca que os países máis desarrollados non son para nada os máis felices, senón que son aqueles con mellores redes comunitarias, con algún exemplo como a Finlandia ou Bután. Dime. Por que non podemos apostar, aparte de por a reindustrialización de outros sectores? Por que por non apostar por a industria? Por que non podemos apostar por todos os sectores? Porque apostando por todos os sectores, ao final e ao cabo, algún veríase prexudicado, tanto sexa pola contaminación ou pola priorización de algún que outro. Además, estes exemplos demostran que a felicidade e o benestar dependen máis de factores sociais que factores económicos. Europa debería liderar este cambio no estilo de vida, sendo un modelo a seguir en xustiza social, en sostenibilidade e no benestar cidadán. Ademais, tamén mencionáchedes que chegan que logrando, o sea, vos dixéchedes que apostar por unha industria tecnolóxica tamén crearía unha maior independencia pero isto ao contrario, porque coa nosa reforma esta dependencia xeraríase sen crear máis contaminación nin desigualdad social. Por último, o decrecemento non significa recesión, senón que reorganizar a economía existente para reducir o consumo innecesario. A contaminación é priorizar o benestar humano. O decrecemento avoga por aqueles sectores realmente beneficiosos, como a educación, a sanidade e a investigación. Moitas gracias ao equipo contrario e ao meu equipo. Moitas grazas. Pois moitas grazas pola túa. túa intervención. Damos agora paso ás quendas de conclusión. Recordade que agora invertimos a orde. Cando queiras. Compreino nun mercado de segunda man, non todo ten que ser novo. Bo día, son Bior do equipo do IES Monte Castelo e chegamos ao final deste debate. Seguro que xa tedes claro que a Europa non lle compensa apostar pola reindustrialización e que no seu lugar debe apostar polo decrecemento, porque tal e como sostemos na nosa tese, a reindustrialización de Europa non ten futuro. O equipo contrincante expuxo unha serie de ideas a favor da reindustrialización de Europa que quedaron claramente refutadas cos argumentos e evidencias aportados polo noso equipo. Así, por exemplo, o equipo contrario sostén que podería haber novas oportunidades laborais coa reindustrialización, pero nós demostramos que o decrecemento propón redistribuir o traballo e fomentar diferentes sectores que xeneran emprego local e sostible. O equipo contrincante intentou plantexar que a reindustrialización é a maneira de avanzar, pero nós aportamos probas de que non é así, senón que a reindustrialización de Europa implica un aumento do consumo de recursos naturais e da enerxía que agravaría a crise climática. Ao longo deste debate quedou claro que a reindustrialización, lonxe de ser unha solución, nos leva a problemas máis graves: crise económica, despilfarro de recursos e enerxía, contaminación, dependencia de materiais escasos e falsa promesa de benestar a través do consumo. Temos dúas opcións: seguir co modelo de crecemento económico actual baseado no consumismo hasta chegar ao colapso do planeta da nosa especie, ou apostar por un cambio de modelo económico e de estilo de vida que de verdade sexa sostible e aporte benestar real ás persoas. Nós témolo claro, e moitos especialistas de diversos ámbitos tamén. O máis intelixente é apostar polo decrecemento e Europa debería liderar ese cambio e ser un referente para o resto do mundo. O camiño está claro, a reindustrialización átanos a un modelo obsoleto. O decrecemento ofrécenos unha vía realista para vivir dentro dos límites do planeta. Por iso, hoxe defendemos que Europa non debe apostar pola reindustrialización, senón polo decrecemento. Porque non se trata de producir e consumir cada vez máis, senón de vivir mellor. Cita Carlos Taibo, en defensa do decrecemento, que o único programa que necesitamos que resúmese nunha palabra: menos. Menos trabajo, menos energía, menos materias primas. Moitas grazas á organización do Parlamento Xove por darnos esta oportunidade de participar tan enriquecedora, ao xurado e ao equipo contrincante por escoitarnos con atención e respeto. Pois moitas gracias, Ber, pola túa intervención. Damos agora paso á última quenda do debate, que é a conclusión do equipo IES Río Cabe. Breixo, despois das disputas coa súa irmá e logo de ter que usar os seus alimentos de mala calidade, decidiu inverter máis tempo na súa horta para así mellorar a súa calidade de vida cuns alimentos propios en moito mellor estado. Isto tamén conlevou a unha mellora económica, xa que non tiña que inverter tantos cartos en alimentos externos, o que melloraría, pouco a pouco, a súa calidade de vida. Bo día, o meu nome é África Guitián e eu e máis o meu equipo posicionámonos totalmente a favor á cuestión plantexada. Compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? A resposta é clara, si. Por isto, despois deste debate, a nosa tese é aínda máis clara e forte que ao inicio deste mesmo. A reindustrialización é o fertilizante que precisa Europa. E analizando o acontecido neste debate, os compañeros do equipo contrario basearon o seu debate en tres argumentos. Un primeiro no que falaron sobre o medio ambiente, na que defenden que a reindustrialización non é sostible, ao que podemos refutar dicindo unha sola palabra, tan simple como descarbonización, un obxectivo impulsado pola Unión Europea sendo un dos obxectivos da Axenda 2030. O seu segundo argumento trata do emprego en Europa, falando sobre a robotización e que a reindustrialización deixaría de lado a un montón de traballadores, sobre o que refutamos que alguén terá que fabricar todos eses robots ou fabrícanse sós. E por último, o seu terceiro argumento, filosófico, que trata do benestar humano e a infelicidade en Europa, o que defendemos de forma xustificada ensinando unha gráfica de estatística onde se explica que China é o país con máis persoas felices, á vez que son o país máis industrializado, polo que o voso argumento perdería a súa validez. Ademais, fixémoslles seis preguntas, das cales non obtivemos resposta de polo menos dúas de estas, contradicíndose e dándonos a razón a nós en unha das preguntas da segunda refutación, polo que estaríades a favor da reindustrialización. Sobre as preguntas que nós recibimos e refutamos perfectamente, algunhas sobrepasaron o límite de tempo e contestamos de forma xustificada con numerosas evidencias. Ademais, acusáronnos de dicir estadísticas falsas, pero cren que estadística non é unha fonte fiable e o país que, segundo o reglamento, non se poden usar periódicos, eso consideraríase válido. E sustentando todo isto, o noso equipo sinalou e desenvolveu tres argumentos, todos estes ben evidenciados e baseados en textos, estudos e artigos de diferentes autores que desenvolveron os piares nos que baseamos o noso debate. Un primeiro argumento de carácter medioambiental no que falamos da ecoloxía profunda de Arne Naess, que defende que a naturaleza debería ser un ben esencial e deberíamos consideralo como un dos recursos máis valiosos, non só en termos prácticos, senón tamén social e económicamente. Un segundo argumento de carácter político, no que tratamos da autonomía estratéxica europea. E, por último, un terceiro argumento de carácter socioeconómico, baseado no informe da Brúxula para a Competitividade, baseado no informe Draghi e sustentado en tres piares básicos: innovación, competitividade e seguridade. E desta forma pechamos as nosas intervencións volvendo a Jan Zielonka e a súa cita di tal que así: En tempos de globalización, a reindustrialización non é só un obxectivo económico, senón tamén un medio para recuperar a cohesión social e rexional e asegurar a estabilidade política a longo prazo. Entón, crecemos ou decrecemos. Moitas gracias. Pois moitas gracias, África, pola túa intervención que pecha este debate. Se nos dades 10 minutiños, vémonos para o feedback. Aquí ou arriba? Aquí, vale. Bueno, aquí no, van a ter debate ahora. Sí, mellor arriba. Arriba. Simplemente por saír. Grazas. Eso non podo escribir. Bien debatido. Debatido, debatido, debatido. Necesito beber agua, por favor. Moi ben, chicos, eh? Con primeira proba superada. Moi ben. Teño que ir á mesa. Sí, pero agora hai que meter aquí. Que lo pongas encima de la mesa, que eso es mío. Eso hay que llevarlo. Isto, vale, que pasamos. Para que vale. Isto metedo no seu sitio, por Sí, la verdad. Iso é aí, hai un sobre onde están os papeliños que se lle. facer o seu. Sí. Es que yo estoy haciendo aquí y tengo papel de la... Todas estás ben? Si se queda aquí ya. Vale. Gracias. Gracias. ¿Tú tienes los papeles donde vienen todas las evidencias? Sí, pero pues eu posto aí así. Bueno, chicos, estamos todos, sí? Sí. Ben, en primeiro lugar, bo día e benvidos a esta edición de Parlamento Xove, que é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, a quen agradecemos seguir apostando por esta actividade. O debate que imos ver hoxe, temos por unha banda o IES As Mariñas e polo outro o CPR plurilingüe e Escuelas Nieto. Se queredes, achegádevos un capitán ou capitana de cada equipo, facemos o sorteo de posturas, así xa podedes ir organizando os papeis. A favor. Ben, desta maneira, entón, o IES As Mariñas defenderá a postura a favor ante o dilema planteado que é se lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. O CPR plurilingüe Escuelas Nieto defenderá a postura en contra. As persoas, os membros deste xurado que vamos a avaliar o debate somos Tami Cacheiro, Chus López e o mesmo Martín Gómez. Recórdolle esa estrutura do debate, que xa a estas alturas xa o sabemos consta dunha exposición inicial a favor de 4 minutos, unha exposición inicial en contra, despois veñen as quendas de refutación de 5 minutos, a primeira argumentativa, despois a dialéctica e por último as conclusións, na que vos recordo que se invirten as quendas e comeza o equipo en contra. Así que, sen máis, recordade que non podemos ter contacto cos membros do público, e nada máis. Dádeme un minutiño para organizar os papeis e xa pode empezar a postura a favor. Vale? Sorte. Yo lo veo más... Sí. Dos puntos tristes. Hai que darle caña. Subrayador. Aí, subrayador. La carpeta, Da igual quién está. Subrayador. Da igual, da igual. Tenía frío, mucho frío. La estufa llevaba apagada una semana y así seguirá siendo durante todo el invierno. Ojalá esto fuera un caso aislado, pero no. Le ha ocurrido a mi familia, a mis amigos y a todo un país. Buenos días, mi nombre es Nerea Varela y junto a mis compañeras del IES Mariñas de Betanzos defenderé la postura totalmente a favor ante la pregunta formulada. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Y es que la respuesta a esta cuestión no puede ser otra que un claro y rotundo sí. Lo que defenderemos apoyándonos en nuestra tesis, Europa no puede ser solo un museo, y en nuestros tres claros y sólidos argumentos. Un argumento de la independencia, un argumento de la sostenibilidad y un argumento ético. En nuestro primer argumento, argumento de la independencia, se basa en una obviedad. La reciente pandemia del COVID-19 ha demostrado lo peligrosa que puede resultar la globalización en casos de emergencia como la vivida, que pueden volver a repetirse. Europa necesita contar con una industria propia, eficiente y competitiva, capaz de hacer frente a cualquier eventualidad. No podemos depender de terceros países. Pandemias, guerras o conflictos comerciales como los de la actualidad, como los que estamos viviendo en la actualidad, son una prueba de la necesidad de reindustrializar Europa. Durante la pandemia, de cuyo inicio acaban de cumplirse 5 años, Europa estuvo desabastecida durante meses, ya que dependían de importantes productos que solo podían importarse de países que habían cerrado sus fronteras. Un ejemplo claro lo vivimos en la industria automovilística, que se vio paralizada debido a la falta de chips para fabricar vehículos. Como ejemplo, este dato. A lo largo del 2021, los ritmos de fabricación de automóviles se redujeron en prácticamente todos los países europeos. Por ejemplo, Alemania, el principal productor de Europa en este sector, que tuvo que bajar su producción alrededor de un 11,7%. En segundo lugar, nuestro argumento de la sostenibilidad se basa en la necesidad de crear una industria moderna que, ayudada por los avances tecnológicos, en concreto por la inteligencia artificial, suponga un cambio importante en el modo de producción basado en la eficiencia, pensando siempre en el futuro del planeta. Los expertos aseguran que la inteligencia artificial tiene el potencial de transformar todos los sectores económicos, desde la manufactura hasta la agricultura, pasando por el transporte y la energía. No se trataría, por tanto, de un simple traslado de plantas de fabricación de otros lugares de Europa, sino de crear una industria acorde al siglo XXI. En la actualidad, productos que utilizamos a diario provienen sin necesidad de lugares que están a miles de kilómetros de nosotros, con los daños que esto provoca al medio ambiente. May López, directora del Desarrollo de Empresas de la Movilidad Sostenible y profesora del Business School, afirma que el transporte supone el 90% de la huella de CO2 de cualquier producto. Si parte de la Unión Europea importa sin produjera en el territorio, la huella de carbono descendería notablemente. El tercer argumento, el ético, se basa en la preocupación que debemos mostrar por las condiciones de fabricación mayor parte de los productos que necesitamos y consumimos. Deslocalizar o externalizar son dos de los eufemismos utilizados en las últimas décadas para denominar en la práctica el hecho de explotar a los trabajadores del tercer mundo, muchos de ellos niños. Insistiendo en el sector textil, sabemos que la mayor parte de ropa que compramos en Europa es fabricada por mano de obra esclava. Según la Organización Internacional del Trabajo, cerca de 50 millones de personas son víctimas de explotación laboral, que ha aumentado en los últimos años. Además, 12% de ellos niños y niñas. Lo narrado anteriormente podría haber sido efectivamente la realidad de los millones de alemanes durante el invierno del 2022, en pleno siglo XXI, ya que el recorte de suministro de gas ruso propuso un serio peligro en suministro de calefacción a todo el país. ¿Qué hubiera pasado si hubieran cumplido los malos augurios que circulan cuando empezó la invasión rusa a Ucrania? Muchas gracias. Ben, moitas grazas. Damos logo paso á exposición en contra. Recordade non falar moi alto na mesa porque se escoita moito, vale? Como temos os micros e tal, utilizade posits ou tede coidado, vale? Grazas. Podo empezar? Cando empeces eu xa lle dou, así non perdes tempo. Como decía Shakespeare, el futuro depende de lo que hagamos en el presente. ¿De verdad queremos que Europa siga estando en un modelo industrial ya anticuado? Buenos días, mi nombre es Yago y junto a mis compañeros venimos a defender la postura totalmente en contra de la pregunta formulada. ¿Le interesa a Europa apostar por la reindustrialización? La respuesta es un rotundo no. Y nos basamos en nuestra tesis. Reindustrializar Europa, ¿a qué coste social? Nos basamos en los siguientes tres argumentos. Argumento social, argumento geopolítico y argumento social. Comenzaré con nuestro argumento geopolítico. Europa sigue dependiendo de otros países como Asia y Estados Unidos a la hora de materias primas y tierras raras. Por ejemplo, en 2020 el 58% de la energía disponible de la Unión Europea procedía de China. Además, con diferencias notables entre países. Mientras Estonia solo importaba un 10,5%, otros países como Malta dependían un 97,5% de las energías que venían del exterior de Europa. Además, si la situación energética es preocupante, las materias primas aún más, porque China controla casi todo el ámbito global. El 100% de las tierras raras que se importan en Europa provienen de China. Y además, China controla el 98% de las tierras raras de todo el mundo. Con el 70% de las baterías, el 60% del aluminio, el 94% del galio y el 60% del germanio. Esto es muy preocupante porque en Europa no hay ese tipo de recursos y si no dependemos de eso, nos quedamos sin productos que ayudan a la industria tecnológica, al sector energético y sobre todo a la defensa de Europa, lo cual se verían gravemente afectados si no contamos con esos recursos. En el argumento social defendemos que la reindustrialización también puede provocar un problema social, ya que aunque pueda parecer una solución para fortalecer la autonomía del continente, este puede generar varias, ¿cómo decirlo?, desigualdades que generan desajuste en el empleo y provocan tensiones ambientales y sociales. Uno de los principales riesgos es aumentar la desigualdad, ya que hay zonas muy industrializadas en Europa, como Inner London West y algunas zonas de Alemania, que se verían gravemente afectadas, ya que se verían muy beneficiadas por esta reindustrialización, ya que ya son zonas bastante industrializadas y se generaría aún más industria, pero otras zonas más pueblerinas, como se puede ser Severozapaden en Bulgaria, no se verían beneficiadas, ya que la industria no iría a lugares tan remotos y estos se verían afectados gravemente por la reindustrialización y generaría más desigualdades en ese ámbito. Además, en el argumento económico complementa nuestras posturas geopolítica y social, ya que la reindustrialización, para que funcione, necesitamos mucho dinero. Según el informe Draghi, que es del Banco Central Europeo, dice que el 5% del Producto Interior Bruto se necesitaría ir destinado hacia la reindustrialización, lo cual gastaría alrededor de unos 800.000 millones de euros, lo cual dejaría otras áreas más necesarias, como la educación y el sistema sanitario, muy afectadas, ya que no sería viable gastar tanto dinero y apostar tanto por la reindustrialización, porque otras áreas se verían muy afectadas. La reindustrialización de Europa no es solo un desafío económico, sino una apuesta incierta. Si no abordamos los problemas que hemos señalado, se pueden cometer errores como pasó en el pasado con el COVID-19, donde había muchos productos que se importaban de China y en Europa no había esa escasez. Y en la fábula de Esopo, el zorro desprecia las uvas, diciendo que están verdes. La reindustrialización puede ser como las uvas, una apuesta que puede verse como algo muy soñador, pero que en verdad no es tan alcanzable. Muchas gracias. Vamos logo coa refutación argumentativa a favor, cando queirades. 3 meses parados, los trabajadores en sus puestos sin poder llevar sus tareas a cabo. El dinero no llega, las deudas nos ahogan y los materiales necesarios cada vez se agotan más. Esto es una ruina. Buenos días, mi nombre es Rubí Matos y hoy junto a mis compañeras Elías Asmariñas defenderé la postura totalmente a favor ante la pregunta que se nos formula. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Para responder a esto, nos apoyaremos en nuestra tesis. Europa no puede ser solo un museo, y en esos tres claros y sólidos argumentos. Un primer argumento de la independencia, un segundo argumento de la sostenibilidad y un tercer argumento ético. Pero antes de profundizar en ellos, me gustaría refutar lo expuesto por el equipo contrario, que defiende la postura en contra con su tesis, reindustrializar a qué coste social, y con sus tres argumentos, un primer argumento geopolítico, un segundo argumento social y un tercer argumento económico. En su primer argumento geopolítico, hablan de que Europa depende de materias primas que tenemos que exportar de otros lugares, como puede ser China. Por esto mismo estamos pidiendo la reindustrialización, señores, porque en caso de una pandemia como fue el COVID-19 o una guerra como la que tenemos hoy en día entre Rusia y Ucrania, nos veremos muy afectados cuando no tengamos estas mismas materias o productos desde fuera. En su segundo argumento, el social, hablan de que la reindustrialización puede provocar un problema social, pero la reindustrialización solo nos trae más avances, tanto en tecnología como en sociedad, ya que si tenemos más industria, tenemos más trabajo y, por ende, una sociedad más estable. Como exactamente planean lograr la independencia total sin afectar al comercio internacional? La reindustrialización tiene como principal objetivo lo que es una independencia energética y dejar de exportar gases y petróleos desde fuera. Y por esto les voy a mencionar el estudio de Soberanía Energética Europea mediante energías renovables para 2030, que está dirigido por el Instituto Potsdam, que nos habla de que solo tenemos que invertir 140.000 millones de euros en renovables cada año para poder tener una dependencia energética total. Y para corroborar esto, también les digo que Europa, para protegernos de los efectos de la invasión rusa en lo que energía se refiere, se ha gastado un total de 792.000 millones de euros. ¿No le compensa invertir? Y en su último argumento, el económico, hablan de que necesitamos mucho dinero para reindustrializar. Pero esto ya lo he mencionado antes con el mismo estudio, de que se han gastado 7 veces más de dinero en protegernos de la invasión rusa en lo que energía se refiere que en lo que se necesita para reindustrializar los siguientes 7 años. Ahora, para profundizar en mis argumentos, quiero empezar por la independencia, que tal como mencionó mi compañera Nerea, este argumento se basa en la necesidad de que Europa busque su lugar en el complicado nuevo orden mundial tan cambiante en los últimos años. Europa necesita posicionarse económicamente y tiene la necesidad de tener una Perdón. De mantener una autonomía y una independencia que no le haga depender de la producción en terceros países, con las consecuencias negativas que esto puede tener. En cuanto al segundo argumento, el argumento de sostenibilidad, este está relacionado con la necesidad de buscar un nuevo modelo industrial compatible con el cambio climático y respetuoso con el medio ambiente. Como ya ha señalado también mi compañera, las leyes ambientales y de cuidado del medio ambiente son mucho menos restrictivas fuera de la Unión Europea, lo que implica un serio problema para nuestro planeta. Teniendo en cuenta los datos proporcionados por Berkeley Earth y Global Carbon Project, en la actualidad el 40%, señores, 40% de las emisiones del planeta proviene de Estados Unidos y China. Un informe reciente de la brecha de emisiones de las Naciones Unidas destaca que la continua tasa de emisiones combinada con las políticas existentes está llevando a la humanidad hacia un mundo que se encuentra 3 grados más cálidos que los niveles preindustriales. En tercer lugar, nuestro último argumento, el ético. Eso está muy relacionado con el anterior. Europa, cuna de la democracia y de los derechos humanos, tiene también la obligación moral de defender los derechos laborales y humanos de los países en los que sus empresas fabrican sus productos. Así lo reclaman numerosas organizaciones, como la de Nasrin Sheikh, una de las voces internacionales más reconocidas en la lucha de los derechos de las mujeres en el sur de Asia y contra el trabajo forzado. Ha fundado una organización impulsora de la campaña Good Clothes, Fair Pay, en la cual de más de 57 organizaciones de todo el mundo exigen una legislación a nivel europeo que garantice salarios dignos en todo el en el sector de la confección, el textil y el calzado. En resumen, con estos tres argumentos, el de independencia, el de sostenibilidad y el ético, nos posicionamos totalmente a favor ante la pregunta. Finalmente, la fábrica tuvo que cerrar, como muchas otras. Todo por la maldita falta de materiales. Muchas gracias. Ben, pois pode facer a refutación en contra cando queira. Recordemos una lección de la antigua Grecia. No se puede volver al pasado y esperar un futuro mejor. La reindustrialización podría ser precisamente eso, un intento fallido de regresar a un modelo que ya no funciona. Buenos días, me llamo Dafne y hoy, junto a mis compañeros, os voy a realizar la primera refutación en contra, sobre la siguiente pregunta. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Para defender nuestra postura nos basamos en tres argumentos fundamentales: geopolítico, social y económico. Estos apoyan nuestra tesis. Reindustrializar Europa, ¿a qué coste social? Yo me centraré en explicar los dos primeros argumentos y mi compañero Luismi será encargado de explicar el último argumento, el económico. Antes de empezar, quiero comentar rápidamente lo que dice el equipo contrario. Ellos defienden su postura contraria y su tesis es Europa no puede ser solo un museo, con sus tres argumentos, que son la independencia, la sostenibilidad y un argumento ético. Habláis sobre la mano de obra en Asia, que es un país considerado mundialmente industrializado, Pero tratamos de la reindustrialización de Europa. Lo que pretendemos es mejorar la industria que ya tenemos, no empezar de cero otra vez. Comencemos con nuestro argumento geopolítico. Europa es muy vulnerable debido a la dependencia de sus recursos estratégicos de países como China y Rusia. La invasión rusa de Ucrania demostró esta debilidad. ¿Cómo pretenden ustedes afrontar otra situación de emergencia si somos totalmente independientes, como pudo ser el COVID-19 o la guerra de Rusia y Ucrania? Como dije anteriormente, mejorando la industria que ya tenemos, no empezando de cero. Hasta 2021, el 15% de gas importado por la Unión Europea provenía de Rusia. Con el conflicto, Europa tuvo que replantear su estrategia energética y buscar alternativas para reducir su dependencia. Pero Rusia no es el único problema. China también domina la producción de materias primas, esenciales para la industria europea, como el 98% de las tierras raras, 70% de baterías y 60% de aluminio. Esto significa que cualquier crisis diplomática o bloqueo comercial podría afectar gravemente a la economía europea y su capacidad de producción. A esto se le suma una competencia feroz y global. Mientras que China y Estados Unidos invierten enormes cantidades en su industria, Europa intenta reforzar su tejido productivo sin perder competitividad con otros países. Además, la transición ecológica y digital requiere inversiones enormes en nuestras tecnologías. Si no hay un plan sólido, la reindustrialización puede convertirse en un esfuerzo costoso y con un retorno incierto. En resumen, la reindustrialización no es solo una solución mágica que parece. Europa necesita diversificar sus fuentes de energía y materias primas, fortalecer una autonomía estratégica y encontrar un equilibrio realista y entre la sostenibilidad y la competitividad. Ahora hablaremos sobre nuestro argumento social, que defiende que los problemas de la desigualdad regional. La reindustrialización presenta un importante desafío para el mercado. La automatización y la digitalización están transformando nuestra industria, exigiendo una mano de obra altamente cualificada. Sin embargo, muchas regiones de Europa no cuentan con programas efectivos para la formación y adaptación de trabajadores. Además, en esta última crisis industrial, entre 2008 y 2013, Europa perdió 3,8 millones de empleos en el sector debido a la deslocalización y cambios tecnológicos. Ahora, aunque se intenta recuperar la producción local, no hay garantías de que los nuevos empleos sean suficientes para compensar las pérdidas anteriores. Por otro lado, el impacto ambiental y social de la reindustrialización no deben ignorarse. Extraer y procesar materias primas dentro de Europa, como propone la Ley de Materias Primas Críticas, puede generar un alto coste ambiental y provocar el rechazo de la población local. Además, muchas empresas podrían trasladar su producción con países con normativas ambientales más laxas, que no solo afectarían al empleo en Europa, sino también empeorarían la crisis climática. Si no se diseñan políticas adecuadas para mitigar estas desigualdades y garantizar una reindustrialización sostenible, el riesgo es claro. Se beneficiarán unos pocos y se perjudicarán a muchos. Europa debe decidir si está preparada para afrontar estos retos sin comprometerse a su cohesión social. Al igual que Don Quijote, Europa podría estar luchando contra esos molinos de viento, intentando recuperar un modelo industrial que ya no tiene sentido en el mundo actual. Muchas gracias. Damos paso logo á segunda quenda de refutacións co equipo a favor. ¿Quién diría que usar aceite en la cocina sería un lujo? 5 meses trabajando duramente y las ganancias no llegaban ni para comprar recursos necesarios como lo es el aceite de colza. El restaurante que en el pasado había recibido premios gastronómicos nacionales estaba desierto. No se acercaba ni una sola persona, ni al mío ni al de nadie. Buenos días, equipo contrario al que le deseamos suerte. Jurado y público aquí presente. Yo soy Paula Platas y hoy vengo a defender la postura totalmente a favor ante la pregunta que se nos formula. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Y es que la respuesta es un claro y rotundo sí. Para esto nos apoyaremos en nuestra tesis. Europa no puede ser solo un museo. Y nuestros tres claros y sólidos argumentos expuestos anteriormente por mis compañeras. Un argumento de la independencia, un argumento de la sostenibilidad y, por último, un argumento ético. El equipo contrario, en su argumento social, nos hablan de que la reindustrialización puede provocar un problema social, desigualdades, etcétera. ¿Saben ustedes lo que es en verdad un problema social? Que según la Organización Internacional del Trabajo, cerca de 50 millones de personas son víctimas de explotación laboral, que ha aumentado en los últimos años. Además, el 12% son niños y niñas. Nosotros apostamos por la reindustrialización, haciendo que esto pare. Además, nosotros no somos los únicos que apoyan esto, la reindustrialización, sino que Mario Draghi, exdirector del Banco Central Europeo, ha presentado un informe sobre la urgente necesidad de impulsar la competitividad en Europa con la reindustrialización. El continente ha experimentado una pérdida significativa de su capacidad industrial en las últimas décadas, lo que ha generado una mayor dependencia de otros países para suministros claves como semiconductores y materias primas críticas. ¿Sí? Si la reindustrialización es tan beneficiosa para la economía y la sociedad, ¿por qué Europa ha ido perdiendo peso en el sector industrial y, en cambio, ha ofrecido en sectores como digitalización y innovación? ¿No es esta la verdadera dirección en la que debe avanzar la Unión Europea? Bueno, les voy a dar un dato para responder a su pregunta, ya que nosotros sabemos que la reindustrialización va a ayudar económicamente a Europa. Y es que, según el Instituto de Investigación Capgemini, se prevé que la inversión total de reindustrialización de las organizaciones europeas alcance los 3,4 billones de dólares en los próximos 3 años. Entre las organizaciones encuestadas para el informe, esto supone una inversión media del 8,7% de los ingresos. Es decir, la reindustrialización es rentable. Siguiendo de lo que os estabas hablando sobre el exdirector del Banco Central Europeo, de Mario Draghi, además del aumento de la competencia global, particularmente China y Estados Unidos, y la exigencia de una transición verde, han subrayado la necesidad de reindustrializar en sectores clave. Los cambios en el comercio mundial, las crisis geopolíticas, la invasión de Ucrania y Rusia y la transición energética han dejado a Europa vulnerable, especialmente en términos energéticos y suministros energéticos y tecnológicos. Actualmente, nosotros apostamos por una reindustrialización ayudada por las nuevas tecnologías como la inteligencia artificial. Y es que actualmente, como ya nos dice Alberto Iglesias Fraga, periodista y director del suplemento Directores Irruptores del Español, sostiene que la reindustrialización debe producirse, sí, pero ha de hacerlo sobre los principios de innovación digital y transición verde. Y es que esto ya lo están haciendo Siemens, ya utilizando gemelos digitales para poder simular diversos escenarios de producción antes de ponerlos en producción, además de llevar a cabo algunas pruebas pioneras en el trabajo conjunto y máquinas inteligentes y humanos en sus fábricas. BMW ya usa inteligencia artificial para optimizar la producción de sus vehículos y evitar fallos durante el proceso de fabricación. Y el coloso de la aviación europea, Airbus, usa esta misma tecnología para descubrir nuevos materiales con los que se puede hacer en sus aviones sean cada vez más ligeros, eficientes, sostenibles y seguros. Es decir, nosotros apostamos por la reindustrialización sostenible. Y es que, como ya les acabo de comentar, Siemens, BMW y Airbus ya lo están utilizando y vemos que esto funciona. Y es por esto que nosotros defendemos una postura totalmente a favor ante la pregunta formulada. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Basada en nuestra tesis, Europa no puede ser solo un museo. Y nuestros tres claros y sólidos argumentos. Un argumento de la independencia, un argumento de la sostenibilidad y, por último, un argumento ético. Hoy el restaurante sigue vacío. No por falta de talento o ganas, sino porque las ganancias no dan para abastecerse de recursos básicos. Algunos, con esfuerzo y mucha suerte, han logrado sobrevivir, pero este y muchos otros no. ¿Cuántos negocios más tienen que cerrar para darnos cuenta de que un país no puede salir adelante sin los recursos básicos se convierten en un bien de lujo? Muchas gracias. Ben, pois vamos rematar a quenda de refutacións coa. Coa refutación por parte do equipo en contra. Como diría George Orwell, quien controla el pasado, controla el futuro. Europa no puede aferrarse a un pasado industrial que ya nos ha demostrado todos sus límites. Hola, mi nombre es Luis y en este turno de refutación vamos a defender la postura totalmente en contra sobre la pregunta formulada. Tenemos tres argumentos muy claros y muy marcados: geopolítico, social y económico. Mi compañera Dafne ya explicó con anterioridad los argumentos geopolíticos y sociales. Me centraré yo ahora mismo en el argumento económico. Las tesis del equipo contrario consta en que Europa no puede ser solo un museo, y sus argumentos son dependencia, sostenibilidad y ético. Bien. Como bien define nuestra tesis, reindustrializar Europa, ¿a qué costo social? Europa ha perdido peso en toda la economía. Entre 2000 y 2020, Europa ha perdido más de un 20% de todo su peso económico mundial, como podemos ver aquí. Además, en 2020 demuestra un crece. Además, en 2020 demuestra un gran déficit en todos los sectores de manufacturero, en total 335.000 millones. Lo que demuestra una creciente dependencia de todas hacia China y Estados Unidos. ¿Qué nos dicen ustedes del 12% de los niños y niñas que sufren una explotación laboral? ¿Cómo pretenden ustedes bajar este porcentaje sin apostar por la reindustrialización? Estamos hablando totalmente de Europa. En Europa, la Unión Europea no permite nada de explotación de niños. Mientras tanto, países como Estados Unidos y China han fortalecido su dominio en sectores clave como los semiconductores y los electrolizadores de hidrógeno. En cambio, Europa se encuentra rezagada en una industrialización en la cual ya nos ha mostrado todos sus límites. La industrialización podría ser un esfuerzo costoso y muy poco efectivo con beneficios reales. Otro obstáculo importante es la normativa europea, que, aunque las regulaciones en calidad, seguridad y sostenibilidad son necesarias, también puede convertirse en un gran freno para toda la reindustrialización. Las estrictas leyes ambientales y laborales con los costos de producción haciendo que las empresas europeas tengan dificultades para competir con otras que operan con normativas más flexibles. El ejemplo de esto es la ley de inteligencia artificial, la cual nos dice que podría llegarse a definir mucho más si no tuviera leyes tan estrictas. El envejecimiento de la población es otro problema muy marcado, ya que cada vez hay menos personas en edad de trabajar y reduce la mano de obra, lo que esto nos lleva menos impuestos y tenemos que pagar muchas más pensiones y sanidad. Además, la productividad en Europa ha crecido a un ritmo mucho más lento que en otros países, como Estados Unidos y China. Esto, el crecimiento necesario para justificar las enormes inversiones que la reindustrialización requiere. Dime. ¿Qué haríamos en caso de una pandemia o una guerra? Porque, como bien dicen ustedes, somos dependientes. Pues tendríamos que apostar mucho más por el comercio local, como en las fábricas, y dar empleo a gente de nuestra propia nación. Muchas gracias. Por otro lado, aunque la Unión Europea busque ser más autosuficiente, sigue dependiendo en gran medida de proveedores externos, como puede ser China y Europa. La pregunta es, ¿la vulnerabilidad que tenemos ahora mismo de dependencia como China y Estados Unidos puede ser ahora mismo factible? Señoras y señores, la reindustrialización que Europa no solo un movimiento económico, sino un desafío con profundas implicaciones para el futuro del continente. Si bien fortalecer la industria puede ayudar a mejorar la autonomía estratégica de Europa, tenemos que ver los desafíos estructurales que hemos analizado. Los altos costes de inversiones, la pérdida de competitividad, la poca mano de obra actual y la gran dependencia que tenemos como países como China y Europa. La pregunta es clara. ¿Realmente Europa debe apostar por la reindustrialización o debemos enfocarnos en países o debemos enfocarnos en nuestros sectores que ya tenemos muy marcados? El futuro de la industria europea dependerá de cómo afrontemos estos retos. Y en esta decisión nos jugamos mucho más que la reindustrialización, nos jugamos la sostenibilidad del continente. Nuestra tesis defiende esto claramente. Reindustrializar Europa, ¿a qué coste social? Ya que debemos apostar en sectores mucho más marcados, que ya somos líderes, como en la energía y en los sectores locales, como el producto local. A lo largo de la historia, las grandes civilizaciones que intentaron revivir modelos del pasado terminaron en declive. La Unión Europea debe aprender de sus errores y no caer en la trampa de la reindustrialización. Hay una frase muy famosa que esto lo defiende. Debemos conocer el pasado para no cometer los mismos errores en el futuro. Muchas gracias. Ben, moitas grazas, Luismi, vamos logo ca conclusión en contra, que como sabedes agora invértese a orde. Como el mito de Sísifo, la reindustrialización podría ser un esfuerzo interminable y costoso donde el esfuerzo no da frutos para Europa. Buenos días, me llamo Alba y hoy vengo a presentar nuestra postura totalmente en contra de la reindustrialización para Europa. Obviamente no le compensa. El equipo contrario, con su tesis, Europa no puede ser solo un museo, y sus tres argumentos, un argumento geopolítico, o sea, un argumento ético, un argumento de sostenibilidad y un argumento de independencia, no han sido capaces de confortar nuestra postura. Ellos han comentado que se gasta 7 veces más en guerras como la de Ucrania, pero no proponen nada para esos países afectados. ¿Qué hacemos? ¿Dejamos morir a la gente? Habláis de ética, pero eso no me parece muy ético. Sobre todo, recordad que hablamos de Europa, donde no se permite la explotación laboral, ya sea para niños y o adultos. ¿Cuánto tiempo tiene que pasar para darnos cuenta de que debemos apoyarnos en lo que ya tenemos? Aún así, en conclusión, la reindustrialización de Europa no es la solución que muchos creen. A lo largo de este debate, hemos demostrado que, lejos de ser una oportunidad de progreso, esta estrategia presenta graves riesgos geopolíticos, sociales y económicos, que ponen en peligro el futuro de este país. La verdadera fortaleza de Europa no está en revivir un sector que ya ha demostrado sus limitaciones, sino de apostar por sectores en los que ya cuenta con ventajas competitivas, la innovación, la digitalización, las energías renovables y la economía del conocimiento. En lugar de mirar hacia atrás, Europa debe mirar hacia adelante y adaptarse a nuevos desafíos con inteligencia. Desde la vulnerabilidad hasta la dependencia de materias primas y la energía del exterior, pasando por el aumento de desigualdades entre regiones y el mercado del impacto laboral, hasta los enormes costos que implica esta apuesta. Hemos argumentado por qué la reindustrialización no es el camino más eficiente. Como nos enseña la historia, aquellos que se aferran al pasado terminan quedándose atrás. No caigamos en el error de invertir en un modelo obsoleto. La reindustrialización, más que una solución, podría convertirse en un obstáculo para el verdadero desarrollo de Europa. Como bien dijo Thomas More, las ideas utópicas no deben ignorarse, pero tampoco debemos olvidarnos de la realidad. Europa necesita un camino realista. Mucho menos no necesitamos una fantasía industrial. Muchas gracias. Moi ben, grazas Alba, vamos logo rematar este debate coa conclusión por parte do equipo a favor. En un pueblo alemán llamado Rotemburgo, la industria textil florecía gracias a los recursos que venían de todas las partes del mundo. Pero con el tiempo, estos recursos empezaron a escasear y las fábricas tuvieron que reducir su producción, causando así desempleo y estancamiento. Tras esta catástrofe, el pueblo tomó una decisión: utilizar las nuevas tecnologías y los recursos locales. Aunque al principio muchos dudaron, acabaron creando innovables y sostenibles industrias, gracias a confiar en el largo y efectivo proceso de la reindustrialización. Buenos días a todos, jurado público y equipo contrario, al que le deseamos mucha suerte. Yo soy Andrea Martínez y seré la encargada de hacer esta última fase del debate por parte de mi equipo, la conclusión. Para empezar, me gustaría mencionar la tesis del equipo contrario, reindustrializar Europa a qué costo social, y sus tres argumentos. Su primer argumento social, en el que nos hablan de que la reindustrialización aumenta la desigualdad social, a lo que nosotros contestamos con que el verdadero problema social está en la explotación, y les damos un dato. La Organización Internacional del Trabajo nos habla de que cerca de 50 millones de personas sufren explotación laboral. En su segundo argumento, argumento económico, nos hablan de que se necesita una gran cantidad de dinero, a lo que nosotros contestamos con un dato. Se ha gastado 7 veces más en proteger Europa de Rusia en lo que a gas se refiere que lo que necesitamos para reindustrializar Europa en 7 años. Su tercer y último argumento, argumento geopolítico, nos hablan de que Europa depende de Estados Unidos y otros países en materias primas. Pero nosotras contestamos que por eso nosotras queremos reindustrializar Europa, para no depender tanto de otros países. Tras hablar un poco ya de la postura contraria, me gustaría pasar a refrescar lo ya dicho por mi equipo, que recuerdo tiene una postura totalmente a favor hacia la pregunta formulada. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Nosotras contestamos con un claro y rotundo sí, que sostenemos en nuestra tesis. Europa no puede ser solo un museo. Y nuestros tres sólidos, claros y firmes argumentos. Nuestro primer argumento de independencia, en el que hablamos de que la globalización es peligrosa para Europa en situaciones de emergencia, como ya hemos visto con la situación del COVID. En nuestro segundo argumento, argumento de sostenibilidad, en el que hablamos de que la mayoría de productos que consumimos en Europa vienen de países en los que las leyes de producción verde son prácticamente inexistentes, creando así daños irreversibles en el medio ambiente. En nuestro tercer y último argumento, argumento ético, se basa en una preocupación sobre la fabricación de los productos que consumimos en Europa. Para nosotros, deslocalizar es sinónimo de explotar a trabajadores del tercer mundo. La falta de gas, de empleados, de recursos. Eso no son solo historias, son casos, casos de gente que ha vivido una dependencia europea que ellos no eligieron. ¿Quién nos dice que nosotros no seamos los siguientes? Ustedes no pueden asegurárnoslo, ¿verdad? Muchas gracias. Bueno, pois moitas grazas aos dous equipos por este debate. Agora dádenos uns minutos para deliberar e buscámosvos arriba no recibidor para dar o feedback, vale? Enhorabuena. Enhorabuena. Me he dicho. Non sei se deixa aí. Vale. Hay que darle la vuelta. Está centrado? Sí. Tiramos aquí, por favor. Gracias. Vamos aquí, por favor. Súbete un segundo que fago. Gracias. Non sabía que había un aí. Hai dos. Hai dos? Tres. Tres. O meu mirando e Que non sabía que había un. No, hai tres. El de abajo, tres. Pois bo día a todas e todos. Eu son Alba e xunto con Diego e Manuel imos a ser o voso xurado para esta segunda ronda de Parlamento Xove. Recórdovos a pregunta que xa sin dúbida estades fartos de escoitar: compensa a Europa apostar pola reindustrialización? E sen máis dilación, se xa chega un representante de cada equipo, facemos sorteo de posturas. En contra. A favor. Gracias. Esperamos un segundo que a presidenta do tribunal está ocupada. <laughs> Cando queirades. Cando queiras. Diego es un niño que vive en Galicia y lo que más quiere es la nueva videoconsola, la Play 5. Y si se la pide a su padre el día siguiente. El día siguiente, su padre se la trae, pero se entera que lo han despedido de la fábrica que cerró, que es en As Pontes. Diego, mientras abre la Play 5, se pone a ver que todo viene de otros países, los mandos, los cables, la consola. Y se empieza a preguntar, ¿por qué viene todo de otros países? O ¿por qué despidieron a su padre? Como se puede ver en la caja, aquí pone Made in China. Y esto es lo que pasa en Europa, que todos los recursos y materias primas vienen de otros países o continentes. Para final, ah, no, perdón. Y eso pasa en la mayoría de objetos o recursos que proceden de otros países. Y si hubiera una reindustrialización, no tendríamos que depender de otros países para tener la mayoría de objetos como vehículos o materias primas como el petróleo. Hola, mi nombre es Miguel Túñez y junto a mi equipo IES Mestre Landín venimos a convenceros de por qué a Europa le conviene una reindustrialización. Con nuestra tesis, que es reindustrializar es avanzar, nuestro exordio y nuestros tres argumentos totalmente a favor de una reindustrialización en Europa. Antes de decir nuestros argumentos, me gustaría recalcar unas definiciones de la pregunta en este debate, que es: ¿compensa Europa apostar por la reindustrialización? Compénsalle. El verbo compénsalle significa equilibrar o reparar una pérdida, daño o falta con algo de valor. Justo lo que queremos lograr con una reindustrialización. Reindustrialización es el proceso de recuperar o fortalecer la actividad industrial en una región o país, especialmente después de una disminución en la industria, mediante la renovación de infraestructuras y la inversión en nuevas tecnologías. Europa políticamente, es decir, Unión Europea, el órgano que tiene potestad para tomar decisiones políticas y económicas sobre la cuestión a debate. Y nuestros tres argumentos para esta introducción son: económico. En Europa cada día crece más el número de personas que están en paro, y esto es por culpa de, como dice en el ejemplo de mi introducción, ahora están cerrando muchas fábricas, a lo que se lleva al desempleo de muchísimas personas. Y en este argumento también entra el ganar capital para gastar en otros sectores, como la armamentística, construir nuevas carreteras, aumentar la sanidad pública de distintos países, etcétera. Además, con la reindustrialización no tendríamos que depender de otros países externos que tienen mucha más industria. Y esto nos lleva al siguiente argumento: dependencia de exterior. Si Europa depende mucho de otros países o continentes para tener productos como comida, tecnología punta, ropa, etcétera, ¿qué pasará cuando haya un conflicto global, como una guerra o un conflicto entre dos países? Un ejemplo es la guerra entre Rusia y Ucrania. Debido al conflicto en Europa, la reindustrialización, o sea, fabricar más cosas en nuestro propio país, nos ayudó a no tener esa dependencia. Además, crea empleos aquí y hace nuestras Nuestra economía que sea mejor y más fuerte. Y nuestro tercer argumento, contaminación. Sé que este argumento concuerda más con la postura en contra, pero si nos paramos a pensar en el ejemplo, todos sabemos que la marca Inditex es de Amancio Ortega, un señor español, pero también sabemos que la mayoría de productos son hechos en países asiáticos. Entonces, ¿a qué quiero llegar con esto? Pues que hay que pensar en los viajes que se pegan los barcos y aviones para poder llevar los productos a España, Estados Unidos, Alemania, etcétera. Si reindustrializamos Europa, esos viajes no serían tan largos y llevaría a menos contaminación. Y para finalizar esta introducción con nuestros tres argumentos, nuestra tesis y nuestro exordio totalmente a favor, a Europa sí le compensa la reindustrialización. Gracias. Pois moitas grazas, Miguel, pola túa intervención. Damos paso agora á primeira quenda de introducción do equipo plurilingüe Sagrada Familia. Cando queiras. Conta o mito que nas terras de Asia Menor, nun palacio de mármore brillante e columnas douradas, vivía un rei cunha riqueza inalcanzable, ao que lle foi concedido un desexo. Bo día, o meu nome é Lucas Piñeiro e xunto co meu equipo do Colexio Filipense imos defender neste debate que ante a pregunta compensa a Europa apostar pola reindustrialización? A única resposta clara e posible é un rotundo non. E sostenemos este non en base á nosa tese. Non é ouro todo o que reloce. E sostenemos esta tese en base aos nosos tres sólidos argumentos. Un argumento ecolóxico, un argumento de retroceso económico, un argumento de falsa independencia. Primeiro argumento, argumento ecolóxico. En contra do que puida parecer, a reindustrialización moderna non é necesariamente sinónimo de sustentabilidade. As novas industrias de alta tecnoloxía precisan non só de grandes cantidades de materias primas altamente contaminantes, senón tamén de inxentes cantidades de enerxía para producir. Segundo un estudo de Greenpeace realizado no 2020, a extracción e procesamento de minerais para as tecnoloxías verdes ten un impacto ambiental aínda maior que as industrias tradicionais se non se xestionan adecuadamente. E que o equipo contrario, xuíces, non se enganen, a Europa reindustrializada nunca será verde. Segundo argumento, argumento de retroceso económico. Europa vén apostando nas últimas décadas por unha economía de servizos que demostrou ser máis produtiva e máis sostible. Sectores como as finanzas, o turismo ou os servizos digitais permitiron a moitos países europeos diversificar a súa economía e aumentar o seu PIB. Segundo datos de Eurostat, o sector servizos é o principal motor do crecemento económico da Unión Europea nas últimas décadas e representa a día de hoxe o 72% do PIB e o 74% do emprego. Xuíces, equipo contrario, apostar pola reindustrialización sería tirar ao lixo os cartos investidos e abandonar un modelo económico que, á vista dos feitos, está sendo exitoso. Sería desviar recursos e esforzos a sectores que non representan unha vantaxe competitiva para Europa. E por último, terceiro argumento, un argumento de falsa independencia. A Unión Europea carece das materias primas necesarias para levar a cabo un proceso de reindustrialización viable e autónoma. Europa depende de terceiros países para abastecerse, por exemplo, de metais fundamentais para a industria automotriz ou tecnolóxica, como o cobalto, o litio ou o cobre. Déixenme poñerles un exemplo. Segundo datos da propia Comisión Europea, no ano 2024, Europa importou de China o 100% das terras raras e o 97% do magnesio que empregou nas súas fábricas. Compañeros debatintes, esta escaseza de recursos e outros factores e o elevado custo da man de obra lastrarían a industria europea de tal maneira que dificilmente podería chegar a ser competitiva. E que o noso equipo teno claro, a Unión Europea non lle compensaría apostar pola reindustrialización, xa que o resultado sería unha industria dependente, escasamente competitiva e vulnerable ante as inestabilidades xeopolíticas. Xuíces, equipo contrario, remato, e fago recordando os nosos tres sólidos argumentos sustentados na nosa tese. Non é ouro todo o que reloce. O noso primeiro argumento, un argumento ecolóxico, no que demostramos que o proceso de reindustrialización de Europa é máis que contaminante. Un argumento de retroceso económico, no que deixamos ben claro que apostar pola reindustrialización sería perxudicial para a nosa economía, xa que sería desviar recursos e esforzos a sectores que non representan unha vantaxe competitiva para Europa. E o argumento de falsa independencia, no que evidenciamos que para Europa reindustrializar só proporcionaría unha sensación de falsa independencia. Conta o mito que o rei da nosa historia se chamaba Midas e que os deuses quixeron agradecerlle as súas boas accións e concedéronlle o seu desexo, converter en ouro todo o que tocase. Moitísimas grazas. Pois moitas grazas, Lucas, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do equipo Mestre Landín. Cando queiras. Cando queiras. Diego, el adolescente que mencionó antes mi compañero, al final de mes vio a su padre demacrado, decaído, triste, destrozado. Entonces, rápidamente, fue cuando le preguntó que qué le pasaba y este dijo que no podía pagar la factura del gas, dado al despido de la fábrica. ¿Por qué nos afecta tanto una guerra que ocurre tan lejos de nosotros? Vale. Hola, buenos días, soy Martín Touriño, primer refutador, y voy a presentar nuestros dos primeros argumentos irrefutables totalmente a favor de la reindustrialización en Europa. Con nuestra tesis, reindustrializar es avanzar. Nuestro primer argumento es el de dependencia exterior, en el cual... Porque si Europa depende mucho de otros países o continentes para tener productos como comida, etcétera, ¿qué pasará cuando haya un conflicto global como Rusia o Ucrania? Debido al conflicto, Europa sufrió un gran encarecimiento y demanda de productos como cereales, energía, al que destacamos electricidad y gas, y fertilizantes, etcétera. La reindustrialización, o sea, fabricar más cosas en Europa, nos ayuda a no depender de otros países, además de crear empleos y una economía mucho mejor y más fuerte, en el cual de, ¿sí? De que nos sirve fabricar aquí se logo os materiais seguimos dependendo das principais potencias industriais? Porque si estamos fabricando aquí, no vamos a depender tanto de esas industrias de fuera. Y como dije antes, de Rusia y Ucrania, tengo dous evidencias que, como son o de o economista, que Trump anuncia aranceles que golpean de lleno al automóvil europeo, un 25% para coches, chips e produtos farmacéuticos. E tamén tengo unha de A Vanguardia, que a UE redefine su política hacia China para reducir su dependencia económica. Y nuestro segundo argumento es el económico, porque Europa non pode ser un parque temático, non pode ser un continente que visitan os ricos solamente porque se que é como un museo. Non podemos basarnos solamente na economía da tercialización. Porque... ¿Sí? Por que non poderíamos basarnos nela se, tal como evidenciamos, é a máis dinámica e productiva? Porque xa ves como está indo usando esa tercialización. Sin embargo, usando o segundo, o sector secundario, tiñamos unha economía moito máis forte e moito máis grande, por así dicilo, como direi próximamente. Porque en Europa cada vez crece máis a xente que está en paro. E isto se debe ao Pacto Verde Europeo, que é información sacada da Comisión Europea. Como dixo antes mi compañero co exordio, están cerrando moitas fábricas. Esto xenera desempleo. En este argumento tamén entra o ganar capital para gastar en outros sectores, como la armamentística, nuevas carreteras, mejorar a sanidade pública, etcétera. Además, con la reindustrialización no teníamos que depender de otros países que sí tengan industria, como bien dije antes. Porque como demostramos con a evidencia de que A España vaciada, gracias a non ter esas industrias en concellos como pode ser o Carballiño, pode xenerar unha despoblación dese lugar. Tamén o podo demostrar cun argumento que hai doble posibilidade de un milenio chino, porque un milenio chino pode ter moitas máis facilidades pa comprar unha vivenda que un europeo. España xa non sale nin o top. O argumento de antes está sacado do ético. Eu creo que xa están respondidas as preguntas, xa están respondidas. Bueno, hasta aquí chega a miña refutación. Espero que os haya convencido da miña postura totalmente a favor de la reindustrialización en Europa. Muchas gracias por escucharme. Pois moitas grazas, Martín, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación en contra. A alegría do rei Midas non coñecía límite. Por fin vou ter todas as riquezas que sempre desexei, exclamaba o rei, mentres percorría o seu palacio tocando unha por unha todas as súas rosas. Moi bos días, o meu nome é Lucas Rodríguez Zotti. En este debate voume encargar da primeira quenda de refutación en contra para o equipo filipense. Gustaríame comezar falando do exposto polo equipo contrario, que comezou dicindo que non teríamos que depender de outros países para conseguir produtos tan necesarios, por exemplo, como o petróleo. Pero lamento dicirvos, equipo contrario, que a cuestión do petróleo é xeográfica, no cuestión de industrializar Europa. De feito, temos esta evidencia de Eurostat en 2021 que explica o claramente dependente que é Europa de todas as principais potencias industriais en canto ao sector do petróleo. Gustaríame agora falar da vosa tese, reindustrializar e avanzar. Pois ben, resulta que reindustrializar é retroceder económicamente, contaminar o noso medio ambiente e só xeran unha sensación de falsa independencia, co que non termino de ver os avances neste proceso. No voso primeiro argumento económico falades de que pechan as fábricas e con elas dispáranse os índices de desemprego. E ben, equipo contrario, se propoñedes abrir máis fábricas, xa vos digo eu que esa non é nin de lonxe a solución. Pois tal e como explicamos no noso argumento de retroceso económico, o sector polo que temos que apostar é o sector dos servizos, que é o que máis nos aporta económicamente. De feito, temos unha evidencia da OCDE, perdón, da Comisión Europea, que explica como o sector servizos é o máis dinámico e o que máis porcentaxe de traballo supón na Unión Europea. Sí? Ti explicas que actualmente o sector servicios é o que máis poboación e o que máis PIB aporta, non? Sí, pero recordas a pandemia que nos vivimos cercanamente? Alí, nese caso, o sector servicios estaba totalmente inutilizado. Que pasaría si pasa algo especificamente igual, pero durante máis tempo? Pois dado a que as pandemias son cousas que suceden, evidentemente o sector servizos sofrería unha baixa, pero non sofreríamos máis do que sofreríamos cunha reindustrialización, porque non só acabaríamos co noso medio ambiente, senón que, como xa explicamos, retrocederíamos na nosa economía e ao final acabaríamos máis dependentes que antes, porque vos recordo, equipo contrario, que por moito que produzamos aquí, se as materias veñen de fóra, seguimos igual de dependentes. Sí. ¿Cómo explicas que las empresas que no se hacen aquí se van a hacer fuera y sin derechos humanos? Nós falamos de que a reindustrialización aquí é moi negativa precisamente porque atenta contra o noso medio ambiente, contra nós e contra a nosa economía. As empresas de fóra son perfectamente legais. De feito, temos unha evidencia que agora mesmo non lembro a fonte, que di que o goberno chino, que moitas veces ten unha connotación negativa, máis do 90% dos seus habitantes están conformes co seu goberno. Entón, aí a xente que traballa nesas fábricas non sinte unha sensación de explotación ou de malos tratos. Gustaríame agora comezar a desenvolver a nosa liña argumental, comezando polo noso primeiro argumento, o noso argumento ecolóxico. Como xa explicamos, a reindustrialización acabará co noso medio ambiente. E para que se fagan unha idea do devastador efecto que terá, quero presentarlles unha evidencia dos especialistas en solucións de almacenamento e seguridade do sector industrial EDMEZ, que nos explican que o sector, que nos explican que os materiais indispensables para producir as tecnoloxías verdes son altamente contaminantes no seu proceso de extracción. E agora gustaríame falar do noso segundo argumento, de retroceso económico, no que explicamos como o sector servizos vén sendo xa dende hai anos o noso principal motor de economía e de crecemento económico. E, de feito, explícanos a OCDE que Estados Unidos ten unha economía forte, exitosa, grazas ao seu constante crecemento en sectores... Perdón, equivoqueime de evidencia. O OCDE explícanos que o sector servizos é o sector máis beneficioso para apostar. Ben, como dicía, o rei ía convertindo todas as súas rosas en ouro e relucían brillantes baixo a luz do sol. Mais non podía evitar sentir a nostalxia do seu doce recendo. Moitísimas grazas. Pois moitas grazas, Lucas, pola túa intervención. Damos agora paso á quenda de refutación a favor do equipo Mestre Landín. ¿Recuerdan a Diego, el joven que no lograba entender por qué despedían a su padre y aún por encima en otros países como China seguía aumentando las industrias? Pues una vez se encontraba frente a la tienda Zara, el cual le gustaba una prenda de ropa mucho. Y él, al ver el precio, se decató de que estaba hecha en países como China. Y entonces sacó las siguientes preguntas. ¿Por qué aumentan las industrias en China si son las principales fuentes de contaminación? ¿No contaminan acaso otros países? ¿Por qué seguimos cerrando aquí en España industrias por contaminación? Pues como él, miles de personas se preguntan lo mismo. Buenos días, soy Álvaro y estoy representando a Luis Mestre Landín y tengo el rol de segundo refutador a favor de mi equipo. Y nuestro lema es reindustrializar para avanzar. Sí. Falando de contaminación en China, pero que opinan de que Europa lle sexa imposible manter as súas normas medioambientais? Como explicas que non se mantengan as normas medioambientais? Mediante unha evidencia da propia Comisión Europea, que explica como teñen que pospor este cumprimento de normas por culpa de a falta de... Responderei esa pregunta posterior. A continuación, procederei a refutar os argumentos do equipo rival. Eles din que a economía nunca será verde. Pero por que din isto? Como afirman numerosas fontes, a reindustrialización non só é un proceso de beneficio económico, senón tamén de evolución sostenible. Sí. Según a propia natureza da economía, fabricar en Europa suporía un aumento de prezos dos produtos. Entón, non consideran que o pai de Diego estaría máis contento se se fabricase en China e se os produtos seguisen manténdose máis á baixa e non elevados? E de que traballaría o pai de Diego? Pois do mesmo que está traballando neste momento ou, no caso de que este despedido, pois investigar sobre certos traballos do seu sector. Como el, miles de españois están desempregados actualmente pola cerra de, por exemplo, a central nuclear que está perto de Barcelona, que abarca gran cantidade de enerxía para esta cidade casi todo o ano. Gustaríame seguir cos meus argumentos. Tamén argumentan numerosas veces que non podemos, que temos que defender, que temos que tamén argumentan numerosas veces que o mellor sector para invertir nel é o sector terciario. Pero isto non é de todo certo, porque xa vimos fai uns anos que durante a pandemia o sector terciario viuse claramente afectado. E que pasaría se estalla unha gran guerra mundial, donde o turismo está totalmente prohibido, os servizos en España tamén? Que pasaría? Ou unha pandemia aínda máis alargada durante casi 10 ou 20 anos? Que pasaría neste caso? Despois tamén explican que non presentan competitividade o sector secundario en Europa. E por que non é isto? Xa o foi. E por que non o pode ser? Tras de refutación, gustaríame repasar os argumentos tratados por noso equipo. E estes son o económico e a deslocalización. Ahora procederei eu a explicar o último desta defensa. Este é o que coñecemos como transición ecológica. Ahora plantearei unha pregunta. Por que utilizaríamos enerxías destructoras do medio ambiente cando podemos utilizar algunhas sustitutas destas que son aínda máis eficientes e mellores? Un claro exemplo é o uso de petróleo nos ámbitos como, por exemplo, a combustión nos motores e todo relacionado con isto. E estos poderían ser sustituídos polos motores eléctricos que aínda por encima son mellores, porque contan con máis par. Outro caso é o do uso do plástico. Este podría ser sustituído por cartón, papel ou bioplásticos, que voume centrar máis. Estes están elaborados a partir de elementos orgánicos. Por outro lado, maior parte das industrias utilizan enerxías non renovables, que estas son moito menos eficientes que outras e aínda por riba sustituíbles. O claro exemplo é o do uso de hidróxeno verde, que este é claro para a descarbonización de moitas industrias, xa que se fai con enerxía non renovable. Isto consiste en unha molécula de auga separada en hidróxeno e oxíxeno. Pero non só debemos centrarnos ás industrias e no plástico, que isto non lle importa a moita xente, senón no que realmente importa e no que nos vamos centrar agora. Porque como xa é obvio, estou hablando dos árbores, dos ríos, dos animais que habitan nos nosos planetas. E como é conocido a nivel mundial, non están parando mellor, non está pasando o seu mellor momento. E a que se debe isto? Principalmente ás industrias. Grazas por Que? Aviso non, porque son justo 10, pero sí, 05. Pois moitas grazas, Álvaro, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda refutación en contra do equipo Mestre Landín. Recordámosvos que a duración máxima da pregunta é de 15 segundos, vale? Sí, perdón, agora non vai refutación filipense, dixeches Mestre Landín. Sí, disculpade. No, por preguntar, vale, gracias. Es que aí está peligroso. Aparte se suena un espalo de cojones. Solo llevé yo un año en carnaval. Te creo. Cun sorriso de triunfo, o rei percorreu os salóns do seu palacio, tocando os candelabros, os platos, as copas. Todo se convertía en ouro ao leve toque dos seus dedos, e o seu corazón enchíase de orgullo. Bo día, o meu nome é Sofía Rico e son a encargada da segunda refutación en contra para o equipo filipense. E gustaríame comezar recordando a nosa tese. Non é ouro todo o que reloce. A cal sostemos nos nosos tres argumentos. Un argumento xeopolítico, un argumento de retroceso económico e un argumento de falsa independencia. E agora sí, comenzarei a refutar os argumentos do equipo contrario, pero non sen antes responder a unha cuestión que nos propuxeron. Eles preguntáronos que por qué dicimos que a economía nunca será verde. Pensábamos que quedaba claro, pero que a economía, señoras e señores, perdón, a reindustrialización para Europa nunca vai ser verde porque non vai ser ecolóxica. É dicir, xa o demostramos no noso argumento ecolóxico, pero vamos a dar evidencias. Xa o afirmaron os investigadores da Unión de Castilla-La Mancha e Materials. Eles din que os recursos como as terras raras, que son esenciais para a reindustrialización en Europa, son fundamentais para a creación de tecnoloxías verdes, mais é imposible extraelos sen danar o medio ambiente. E ademais, dependemos de terceiros países para recibir estes materiais. Pero bueno, desenvolveremos eso cando refute o voso terceiro argumento. Por que é imposible extraelos sen danar o medio ambiente? Xa o demostramos, porque Exemplos máis concretos. Sí, por exemplo, xa o afirman en Geoinnova, os profesionais do territorio e do medio ambiente. A extracción de terras raras na súa etapa de explotación xera altos niveis de contaminación ambiental por medio do refugallo dos materiais radioactivos producidos do subsolo, como son o torio e o uranio, así danando os chans contiguos, incapacitándoos para a súa produción agrícola e animal. E agora sí, continuarei refutando o seu terceiro argumento, un argumento de contaminación. Eles dinos que a maioría de produtos para que veñen de Europa veñen de outros lugares e que os viaxes son contaminantes e que, polo tanto, coa reindustrialización estaríamos reducindo esta contaminación. Pero é que están completamente equivocados e demostrámolos con o noso argumento ecolóxico e de falsa independencia. É dicir, en serio estanos intentando afirmar que o proceso de simplemente un viaxe de materias primas hacia Europa sería máis contaminante que todo o proceso de reindustrializar un continente enteiro? E así o demostramos outra vez no noso argumento ecolóxico. E ademais, hoxe en día, a reindustrialización ten que basarse nun programa, sobre todo digital, porque vivimos na era digital. Por exemplo, xa o afirma un estudo realizado pola Universidade de Massachusetts. O adestramento dunha IA durante un día contamina o mesmo que 5 coches en todo o seu ciclo de vida. Polo tanto, se temos que apostar por unha reindustrialización, pero esta vai ser digital, é que vai ser contaminante igualmente, así que non podemos apostar por un modelo así. Sí? Ti pensas que vamos a estar realizando un gasto de enerxía e de contaminación para reindustrializar durante todo o período de tempo que as industrias estén en Europa? Pois realmente no, pero se estamos dependendo de países como China vamos a estar, pero toda a vida dependendo de viaxes en avión, viaxes en coche, viaxes todo o rato. Entón, 15 segundos de pregunta. Pero que vamos a ver, o que nós estamos dicindo é que as materias primas que veñen de fora para Europa, é dicir, non é que sexa un problema maior que o problema de ecoloxismo que pode suponer que Europa teña que facer un proceso completo de reindustrialización para o país. É moitísimo peor. Que materias primas veñen de fora? Pois, por exemplo, as terras raras, un conxunto de produtos químicos que son esenciais para a propia industria de Europa. Que defines como terras raras? Conxunto de produtos químicos esenciais para o desenvolvemento da industria en Europa, digamos, para producir todo o que, por exemplo, ao pai de Diego tanto lle preocupa. Son realmente importantes estes para a reindustrialización? Polo tanto, <laughs> por suposto que son, e así o demostramos no noso argumento ecolóxico. É máis, por exemplo, o afirma a Comisión Europea, o afirma a Axencia Internacional de Enerxía e tamén estudos realizados por Massachusetts e pola Universidade de Columbia. Así que non sabemos que máis evidencias queren. E agora sí, continuarei desenvolvendo a nosa liña argumental. En concreto, o noso terceiro argumento, un argumento de falsa independencia. É unha realidade que Europa sempre dependeu e dependerá de terceiros países para materias claves para o seu desenvolvemento. Se Europa intentase levar a cabo unha reindustrialización mantendo a súa dependencia de terceiros países para recursos industriais, a súa competitividade e sustentabilidade sería seriamente comprometida, especialmente nunha era como a que estamos a vivir, de crecentes tensións comerciais e xeopolíticas. Ao carecer das materias primas necesarias para unha reindustrialización autónoma, esta convértese en completamente inviable. Pero é que non o decimos nós, xa o estudou Eurostat no 2021. Nun mapa podemos ver como máis do 73% do petróleo do que dispón Europa é importado de terceiros países, e que no caso do gas a cifra ascende ata máis do 70%. E igual pasa, pero que isto os xuíces, equipo contrario, tampouco é rápido, gratis nin sinxelo. Cando o rei intentou comer un anaco de pan, encontrouse coa dureza de metal. E cando quixo beber, que o viño se convertira en sólido. Moitísimas grazas. Pois. Moitas gracias, Sofía, pola túa intervención. Damos agora paso ás quendas de conclusión. Recordade que invertimos a orde na que se intervén. Recórdovos de novo, temos 15 segundos como máximo para facer preguntas e non se permite turno de interpelación. Quero dicir, se quero volver a preguntar, teño que volver a levantar a man e esperar a que me den o turno de palabra. Cando queirades. A felicidade dos Rímidas volveuse condena cruel cando, ao avanzar, a súa filla viu como esta convertíase pouco a pouco nunha brillante estatua de ouro. Foi nese preciso instante cando Midas descubriu que o ouro, o seu ben máis preciado, era agora a peor das súas maldicións. Bo día, o meu nome é Pablo Alonso e neste debate encargareime de realizar a conclusión da postura en contra. Comezarei falando do equipo contrario, que ante a pregunta ¿compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? O equipo contrario aportou os seguintes tres argumentos. E que comezamos o debate falando sobre o seu primeiro argumento, un argumento económico. Nel falaban sobre o aumento do paro debido á deslocalización das industrias en Asia. Argumento que dende o noso equipo refutamos cunha evidencia de Eurostat publicada no 2021. Esta di que a importación de petróleo é depende xeográficamente e non afectaría, por tanto, a economía. Un segundo argumento, un argumento de dependencia co exterior. Nel expoñían diversos casos nos que Europa pódese ver afectada debido á súa dependencia co exterior. Argumento que, de novo, dende o noso equipo volvemos a refutar cunha evidencia da Comisión Europea e que esta afirma que a Europa depende do sector servizos, non do sector industrial. E xa para rematar, un terceiro argumento, un argumento de contaminación. Nel afirmaban que as fábricas como Inditex están localizadas en sitios como Asia e esto afecta, por tanto, a economía. Argumento, a contaminación tamén, perdón. Xa para rematar, un argumento que, dende o noso equipo, refutamos co informe da Comisión Europea que xa expliquei refutando o argumento de dependencia co exterior. E que os argumentos do equipo contrario estaban baseados na seguinte tese: reindustrializar é avanzar. Pola contra, nós deixamos moi claro con nosa tese, non é ouro todo o que reloce, que claramente a Europa non lle compensa apostar pola reindustrialización. Tese que quedou completamente avalada en tres sólidos e firmes argumentos. Para comezar, un primeiro argumento, un argumento ecolóxico. Para evidencialo, acudimos a un estudo realizado por Greenpeace. Este afirma que a reindustrialización, lonxe de ser verde, é a máis contaminante e a reindustrialización nunca será verde. Un segundo argumento, un argumento económico. Segundo datos de Eurostat, Europa apostou polo sector servizos e deulle frutos e pregou o 72% do emprego e o 74% do PIB. E xa para rematar, un terceiro argumento, un argumento de falsa independencia. Segundo un informe da Comisión Europea, a UE carece de materias primas necesarias para depende de xigantes para abastecerse. Remato. Ao longo das nosas intervencións fomos debullando o mito do rei Midas. Este tocaba un obxecto e o convertía en ouro directamente. E que, equipo contrario, a oferta semella tentadora, pero non deixa de ser unha trampa, unha oportunidade disfrazada de trampa. Equipo contrario, xuíces, os desexos mal plantexados teñen consecuencias inesperadas e que na reindustrialización non é ouro todo o que reloce. Moitas grazas. Moitas grazas, Pablo, pola túa intervención. Damos agora paso á conclusión do equipo Mestre Landín, que é a última intervención do debate. Hola, me llamo Marta y estoy totalmente a favor de la reindustrialización de Europa. A lo largo de nuestra exposición hemos demostrado que reindustrializar es avanzar y porque es necesario recuperar el control sobre nuestra economía, nuestra producción y nuestro empleo. Mi compañero Miguel os ha planteado un caso real. El padre de Diego se queda en paro y quiere comprarle una PlayStation, pero en Europa los precios son demasiado altos, porque dependemos de las importaciones. Entonces busca una alternativa más barata y encuentra en China. Esto nos demuestra un problema claro. Hemos perdido la capacidad de producir nuestros propios bienes, lo que nos hace depender de otros países y pagar precios más elevados. Esto nos ha llevado a preguntarnos por qué Europa no está fabricando lo que puede y sabe hacer. Como os explicó mi compañero Álvaro y Martín, muchas empresas han trasladado su producción al extranjero para ahorrar costos, pero eso significa menos empleos aquí y una economía más frágil. Si seguimos permitiendo que nuestra industria se debilite, dependemos cada vez más del exterior y tendremos menos oportunidades de desarrollo. Otro punto clave que hemos expuesto es el impacto en el empleo. No se trata solo de abrir fábricas, sino de generar un efecto en cadena que beneficia a muchos sectores: la tecnología, investigación y el diseño. Reindustrializar significa más oportunidades para todos. Además, fabricar aquí evitaría los costos extras de importaciones, los problemas de aduanas y los aranceles, lo que permitiría tener precios más justos sin depender de terceros. También tenemos que pensar en el medio ambiente. Importar productos desde el otro lado del mundo supone un enorme gasto energético y una cantidad de emisiones contaminantes. Si apostamos por la producción local, reduciremos nuestra huella ecológica y construiremos un futuro más sostenible. Por último, no podemos olvidar que Europa no es solo economía, sino personas. Cada vez que compramos productos importados, estamos dejando empleos estables y bien remunerados para que nuestros hijos tengan un buen futuro. La reindustrialización no es solo una cuestión económica, sino una apuesta por nuestra sociedad y nuestro futuro. Por todo esto, está claro que Europa tiene lo necesario para ser fuerte y autosuficiente. Solo necesitamos voluntad y acción. Es el momento de tomar las riendas de nuestro futuro y construir una Europa más próspera e innovadora y con más oportunidades para todos. Muchas gracias por escuchar. Vale, equipo IES Mestre Landín, tedes un aviso por tempo. Recordade que ao ser solamente un non se vos descontará a puntuación. Pois grazas a ambos equipos, damos por concluído o debate. Vémonos arriba en 10 minutos máis ou menos para o feedback. Bueno, rapaces e rapazas, se vos parece vou facendo a presentación, que levamos un pouquiño de retraso, a ver se así non o acumulamos, vale? Nada, en primeiro lugar, darvos a benvida a esta nova edición de Parlamento Xove, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, a quen agradecemos que apostase un ano máis por esta actividade. Se vos parece, facemos primeiro o sorteo de posturas, así xa ides preparando os papeis, un capitán ou capitana de cada equipo. A min dáme igual o que A mí tamén me dá igual. Pois este. A favor e en contra. Así temos, por un lado, o SEC Atlántico vai defender a postura a favor e polo outro, é este, non? E polo outro, o CPR Plurilingüe a Inmaculada de Maristas de Lugo vai defender a postura en contra. Como sabedes, a pregunta do debate é: compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Simplemente dicirvos que as persoas encargadas de xulgar este debate vamos ser as miñas compañeiras Tami Cacheiro, María Xesús López e o mesmo Martín Gómez. Recordarvos que non se poden ter comunicación co público nin co profesorado, e recórdovos a estrutura do debate. Vamos ter unha exposición inicial a favor e outra en contra, despois as quendas de refutación de 5 minutos, dúas a favor e dúas en contra, e ao final invírtese a orde e comeza a conclusión en contra. Así que pola miña parte máis nada, moita sorte, estade tranquilos, vides aquí demostrar o moito que sabedes e o moito que preparastes. Dádeme un minuto e xa pode comezar a postura a favor, vale? Xa non me acordo como era. Era sec, a favor. Por favor. Ben, bueno, recórdovos que cando comecedes a falar xa lle dou o start, así non perdedes ningún segundo, vale? Vedes esto? Perdón. Vedes esta ferramenta? Esto representa progreso e esforzo. Europa foi construído por unha industria. Cada engrenaxe, cada máquina, todo aporta. Todo era necesario. A pregunta é, queremos unha Europa dependente dos demais ou unha Europa que recupere a súa forza? Bo día, somos Gael, Ana, Chloe e eu Raquel. Bo día a vostedes tamén e ao público. Estamos completamente a favor da pregunta. Compensa Europa apostar pola reindustrialización? A nosa postura aséntase á nosa tesis. Producir na casa, soñar en grande. Hoxe debatemos sobre a reindustrialización como ferramenta clave para a sociedade no futuro. Para iso consideramos necesario definir varios termos. Segundo a RAG, reindustrializar é facer que unha determinada zona teña recursos industriais, que produzca ou fabrique de modo industrial. Para amparar a nosa tese, contamos con tres sólidos argumentos que avalan veracidade da nosa defensa. Un argumento de carácter social, outro económico e outro de autonomía e seguridade estratéxica. O argumento social nos fala da importancia de reindustrializar para garantir que os produtos que consumimos se fabriquen seguindo as normas e leis estritas de calidade, dereitos laborais e respectos laborais e respecto ambiental. Actualmente, moitos bens importantes de países con regulacións máis laxas, o que pode implicar explotación laboral e danos ecolóxicos, como ocorre coa exportación de produtos de países estranxeiros. Apostar por unha industria propia permitiría controlar mellor os estándares de produción, promovendo así un modelo máis xusto e sostible para a sociedade e o planeta. Según o informe da Comisión de Industria e de Investigación de Enerxía do Parlamento Europeo, reindustrializar é necesario. É urxente porque promove a competitividade entre industrias e aposta polo sostenible. En segundo lugar, un argumento económico que imos falar é de reindustrialización como unha oportunidade para xerar empregos e reducir os costos de comprar noutros países. Según un informe do Parlamento Europeo, propón reindustrializar a través da... Como podedes ver aquí, según un informe do Parlamento Europeo, propón a reindustrialización de Europa a través da innovación e sostenibilidade e apoio aos PEMES. Destaca investimento e afición dos recursos. Obxectivo por competitividade perxudicar que non perxudique ao medio ambiente. E no último, pero non menos importante, o argumento de autonomía e seguridade estratéxica. Unha industria forte reduce a dependenza de terceiros países, protexendo os nosos intereses estratéxicos e volvéndonos menos vulnerables ante as crisis económicas e sociais. Segundo o informe, a brúxula de competitividade da Comisión Europea fálanos dunha estratexia para que Europa lidere en innovación, tecnoloxías avanzadas, descarbonizar a industria, garantir enerxía limpa e accesible e reducir as dependencias externas mediante a diversificación das sociedades comerciais. Esta estraxexa pretende que Europa sea pioneira nas tecnoloxías do futuro e consiga neutralidade climática. Agora vou recordar a nosa tese: producir na casa, soñar en grande, os nosos argumentos social, económico, de autonomía estratéxica e seguridade, e reindustrialización non é unha simple carta de baralla, senón a única carta posible para xogar e saír ben parados deste complexo contexto. Moitas grazas. Moitas grazas, Raquel. Temos que dar un aviso por pasarnos eses segundos, pero, como sabedes, non ten repercusión sempre e cando non teñamos máis avisos, vale? Vale, gracias. Vamos logo coa exposición inicial en contra, cando queirades. Onte vin un álbum de fotos. Encontrei fotos da miña avoa na aldea, onde ía cos animais e os coidaba ou onde colleitaban a súa propia comida. Que tempos aqueles! Moi bos días, excelentísimo xurado, equipo contrario e querido público. O meu nome é Claudia Rovira e xunto cos meus compañeiros Brandán, Adrián e Carmen representamos o equipo do Colexio Maristas a Inmaculada de Lugo. Neste debate non só defenderemos, senón que demostraremos que Europa non debe apostar por unha reindustrialización. Sen embargo, antes de comezar coa nosa liña argumental, gustaríanos aclarar un concepto clave neste debate: reindustrialización. Consiste en organizar os recursos dun territorio para tratar de recuperar as súas industrias perdidas. Dito isto, pasaremos a argumentar a nosa postura totalmente en contra coa seguinte tese: o mito do progreso, a reindustrialización devólvenos ao pasado. Esta tese o apoiamos con tres claros e sólidos argumentos. Un primeiro argumento lexislativo, un segundo argumento económico e un tercer argumento social. Así, comecemos co primeiro argumento lexislativo, no que afirmamos que a reindustrialización en Europa ameaza con afondar coas súas desigualdades. A reindustrialización en Europa foi unha estratexia para tratar de recuperar a súa competitividade ou de reducir a dependencia que tiña de mercados estranxeiros. A pesar do desenvolvemento industrial que se podería conseguir e dos supostos beneficios que se adoitan a destacar, a realidade é clara. Se Europa aposta por unha reindustrialización, habería unha gran flexibilización dos dereitos conseguidos ao longo dos anos, e ata chegando a contradicir os principios fundamentais da Unión Europea, que están publicados na Carta dos Dereitos Europeos o 7 de decembro do 2000. As normas están establecidas a partir da experiencia, para actuar con prudencia e non cometer os erros do pasado. Se deixamos de respetalas e as modificamos únicamente para favorecer unha reindustrialización, Europa podería acabar nunha crise de gran importancia. Agora pasaremos ao noso segundo argumento económico, no que afirmamos que a economía necesita dun custo maior que a ganancia a curto ou a medio prazo. Europa afronta grandes retos para reindustrializarse. Debe competir con potencias como China ou Estados Unidos, que teñen industrias máis eficientes e con mellores custos. Pero isto non o digo eu. O dice o artigo do Fondo Monetario Internacional en 2018, que como podedes ver, China e Estados Unidos son os que teñen maior PIB no mundo. Diante desta situación, Europa podería apostar por sectores con moitísimo máis futuro, como podería ser a intelixencia artificial, a biotecnoloxía ou os servizos dixitais, en lugar de centrarse nunha reindustrialización que ten moitísimos máis obstáculos. Agora sí, pasaremos ao noso terceiro e último argumento social, no que afirmamos que a reindustrialización afecta e modifica o modo de vivir da sociedade. Durante a Revolución Industrial, co rexurdimento das cidades, a gran maioría da xente emigrou cara ás cidades para tratar de buscar traballo. Isto provocou que o campo quedara case despoboado e polo que a día de hoxe segue sendo unha asignatura pendente. As industrias gandeiras e agrícolas son claves para a sociedade actual, pero están moi minorizadas. E se a reindustrialización ten lugar, o estarán moitísimo máis. Así como afirma o comunicado da Comisión Europea hacia o Parlamento, que ten como obxectivo que en 2040 as zonas rurais estén moitísimo máis fortes do que son agora. Polo tanto, a reindustrialización é unha oportunidade, sí, pero unha oportunidade aproveitada fai que outras se desaproveiten. Permítanme recapitular por un momento. Acabamos de presentar unha tese que di: o mito do progreso, a reindustrialización devólvenos ao pasado. E apoiamos esta tese con tres claros e sólidos argumentos. Un primeiro argumento lexislativo, un segundo argumento social e un tercer argumento social. Por isto, e por moito máis, consideramos que queda suficientemente argumentado que se Europa aposta pola reindustrialización, estaría a tomar a decisión errónea. Porque eu non quero o meu álbum de fotos cheo de fotos de fábricas, paisaxes desoladas ou xente na miseria. Acaso vostedes si? Moitísimas grazas. Ben, moitas grazas, Claudia. Vamos logo coa refutación a favor cando queira. Bos días, son Ana Villaverde, son a refutadora un do meu equipo, no que nos posicionamos totalmente a favor da pregunta proposta. Primeiro quería rebatir o argumento do equipo contrario no que dicían que coa reindustrialización estaríamos favorecendo a desigualdade, traballos nos que se vulneran os dereitos. Primeiramente, queríamos rebatir isto cun informe da Unión Europea que, segundo a Vanguardia e a Unión Xeral de Traballadores, que confirma a creación de 700.000 empregos para reindustrializarse. Por que hai que apostar por eles? Pois estos empregos da UE. Ben, pois vamos a tomar o país Turquía, por exemplo. Segundo el orden mundial, o 44% dos traballadores de Turquía sofren ruidos moi fortes mentres traballan. Esto produce xordeira. Seguindo con estes datos, o 60% da poboación de Turquía Ten que vese obrigada de traballar máis de 48 horas semanais frente a só o 15% de Europa. Por que debemos apostar polos traballos de Europa? Ben, pois como vemos nos traballos de Turquía, ou como di el orden mundial, Turquía sigue sendo un país en vías de desarrollo socialmente, pois estes traballos dos países en vías de desarrollo socialmente, nestes traballos vulnéranse os dereitos dos traballadores. Ben, se apostamos polos traballos da UE, estamos apostando por traballos legais, dignos, nos que non se vulneran os dereitos. En cambio, estamos apostando por traballos, por exemplo, destes países, vulnéranse os dereitos estamos fomentando a ilegalidade. Estes traballos dos que ti falas son nos ámbitos da fábrica, pero, por exemplo, nos ámbitos agrícolas ou gandeiros, que traballos podería haber porque son un sector clave para a sociedade? Pódesme repetir a pregunta? Estes traballos dos que ti estás a falar son nos ámbitos das fábricas, pero, por exemplo, que traballos coa reindustrialización habería nos sectores agrícolas e gandeiros? A ver, os sectores agrícolas non son do sector da industria, precisamente. Non te entendín moi ben a pregunta de estes... Estásme preguntando que traballos se van a xerar na industria? Coa industrialización nestes ámbitos. Ben, pois, quería aclarar que o sector agrario non entra na industria. Debo dicir que sí que está industrializado, pero non entra neste sector do que estamos falando, ben. Quería seguir coa nosa liña argumentaria despois desta pregunta. Un dos maiores problemas polos que Europa debe reindustrializarse é porque os produtos foráneos chegan a Europa cunha calidade menor ca os que teñen os produtos de Europa. Ben, porque os non siguen o regramento imposto por Europa e ben polos súos escasos estándares medioambientais. Con esto quería dicir que, por exemplo, o 80%, entre o 60 e o 80% dos fármacos de Europa, China ou India, os ingredientes farmacéuticos principais veñen destos dous países asiáticos que mencionei. A pandemia, a crise da pandemia, despois da crise da pandemia, porque xerouse porque estes países empregaban primeiro os seus materiais para curarse a eles mesmos, Europa tiña esta dependencia nestos países que non recibiron nada, por eso temos que reindustrializarnos para non depender deles, que non haya outra crise. Ben, pois estos 27 países chegaron á conclusión de que había que implementar un novo enfoque. Isto é, os 27 países da Unión Europea. E xeraron a Lei de Medicamentos Críticos e Reducción da Vulnerabilidade. Que quere esta lei? Ben, pois reducir a dependencia nos medicamentos, nas importacións de outros países e devolver a Europa a súa produción. Ben, esta decisión tomárono os 27 países da Unión Europea. Eso é unha gran evidencia e con isto creo que queda explicado o meu argumento social. Moitas grazas. Grazas, Ana. Vamos logo coa refutación, coa primeira refutación en contra. Recordade falar o mínimo na mesa porque se escoita moito, entón por respeto ao orador en calquera caso, vale? Onte falei por teléfono co meu pai, que vive en Bangladesh e ao cal non vexo en persoa dende fai 3 anos. Cal credes que é a causa? Moi bos días, excelentísimo xurado, compañeiros da tinta e querido público. O meu nome é Brandán e hoxe estou aquí para facer a primeira refutación argumentativa en nome do Colexio Maristas. Antes de pasar a desenvolver os nosos argumentos, imos referirnos á intervención rival. En primeiro lugar, dicides que o sector agrícola non sería sería reindustrializado, O cal estaría mal, porque o sector agrícola é o encargado de darnos carne de animais, de darnos la, de darnos comida, e sen comida, sen sustento, unha sociedade non pode sobrevivir. Se non reindustrializamos o campo, non teríamos de onde sacar a comida, porque a pouca xente que quedaría no campo marcharíase a outras zonas onde sí se reindustrializaría. Entón, se onde se reindustrializa no campo, o campo quedaría prácticamente abandonado, sen capacidade de conseguir sustento. Ademais, vosotros presentaches unha evidencia da orde mundial que di que en Turquía o 44% dos traballadores teñen malas condicións de ruidos e que pode xerar sordeira. Entón, nós pensamos que Turquía, que é un país medio desenvolto, como vos dixeches que está aínda en vías de desenvolvemento, ten unhas leis laxas, que isto se pode levar ao noso primeiro argumento no que afirmamos que a reindustrialización ameaza con afondar nas desigualdades en Europa. Se vos te que hai un país que é máis débil que os demais, como é Turquía, e lles obligades a reindustrializar, vanse ver obligados a ter que facer as súas leixes máis laxas, o sea, poder garantir menos aos traballadores, non poder garantir tanta seguridade e incluso ampliar a xornada laboral. Esto vai completamente en contra da Directiva 2003/88 do Consello Europeo, que se compromete a cumplir as garantías dos traballadores que da Unión Europea. Entón, esto podería levar a que os países máis fortes que poden permitirse eso sexan aínda máis fortes e os países máis débiles, como Turquía, que é un exemplo que vos mesmos dicides, eses países fáganse aínda máis débiles. No noso segundo, sí. Non pensan vostedes que é necesario asegurar unha autonomía, que é un dos nosos argumentos en sectores estratéxicos como pode ser a enerxía ou a tecnoloxía, e que a reindustrialización é a mellor solución para iso? Non sei se é a mellor, pero sin duda é unha desas, pero hai moitas outras maneiras. Un dato é que Europa ten moita capacidade industrial e que a enerxía temos moita, pero entón non é necesario reindustrializar para ter máis enerxía, simplemente hai que fomentala sen necesidade de reindustrializar. Ben, no noso segundo argumento defendemos que Europa non está preparada para reindustrializar e temos catro fontes que o apoian. Temos que, en primeiro lugar, os elevados costes de mantener a fábrica dos traballadores son moi elevados comparados con outras rexións como poden ser Asia ou América Latina. Tamén que en Europa non abundan demasiado materias primas completamente necesarias como poden ser o litio, o cobalto ou os semiconductores. Tamén o comparamos con as potencias mundiais, China e Estados Unidos, que están reindustrializadas. Non temos nada que facer porque a corto plazo eles nos gañan, sería necesario moito que pasase moito tempo. E por último, que en caso de reindustrializar estaríamos fomentando a dixitalización e a automatización das fábricas, quitando postos de traballo e xenerando máis paro, que é algo que en Europa xa é un problema preocupante. E no noso terceiro argumento social afirmamos que a reindustrialización afecta e modifica o modo de vivir da sociedade. Se agora mesmo as cidades reflicten como é a sociedade. Agora mesmo estamos nunha era na que lle estamos dando moita importancia ao plan ecolóxico. Eso se demostra co Plan Verde Europeo aprobado en 2020, que hai cidades que teñen todas zonas verdes, parques, para aumentar para diminuir, perdón, a pegada de carbono. Se agora mesmo instalamos fábricas nas cidades, sería necesario construir edificios para que vivan eses traballadores. E se construímos edificios, terá que facerse en zonas vacías, como poden ser os parques. Temos un mapa que logo enseñará meu compañeiro Adrián, que demostra que Europa é máis verde que fai 100 anos. Entón, se reindustrializamos, volveríamos a esos 100 anos que coincide coa segunda revolución industrial. Entón, permítanme recapitular por un momento. Acabamos de presentar unha tese, o mito do progreso, a reindustrialización devólvenos ao pasado. Esta á súa vez ten apoiados en tres argumentos, un legislativo, un económico e un social. Marchouse a Bangladesh a traballar e o explotan tanto que nunca pode vir a verme. Queredes que isto tamén pase en Europa? Moitas grazas. Grazas, Brandán. Damos paso á refutación, á segunda refutación, por favor. Europa constrúese con ladrillos, con material, non con palabras e con falsas promesas e non dicindo que a reindustrialización é un mito cando é pura e simplemente unha realidade. Gustaríame comezar refutando o argumento lexislativo, aínda que brevemente, do equipo contrario. Falan neste argumento de que a reindustrialización vulnera os dereitos cidadáns e que crea desigualdade. Eu lanzo esta pregunta. Non credes que a pobreza é un tipo de desigualdade? Non credes que quedarnos con xente sin emprego vai crear moita máis desigualdade e vulnerar os seus dereitos que non apostar por unha reindustrialización? En canto ao seu argumento social, no que nos falan de que industrializar modifica o modo de vida, non nos aclaran en que sentido modifica, en que sentido vai modificar ou cambiar este modo de vida. En cambio, nós dicimos que modifica o modo de vida para ben, xerando emprego, reducindo a dependencia externa e reducindo a vulnerabilidade ante crisis sociais e económicas que se poden dar internamente en Europa ou crisis a nivel global. Por último, o seu argumento económico nos di que reindustrializar costa moito. Pero, en cambio, si o pensamos un pouco, nos damos conta de que a longo plazo non reindustrializar supón un gasto menor. Supón un gasto maior non reindustrializar, perdón, porque estamos dependendo de outras nacións, de outros países, e si veñen tempos de crisis, como se demostrou coa pandemia da COVID-19 ou coa inflación dos precios do gas ruso, nos atopamos nunha situación tan complexa que é un tempo contrarreloxo e é necesario buscar alternativas. Por iso temos a reindustrialización. Sí, por favor. Que alternativas propós? Claro, como vos antes dicíades, Europa non ten todos os recursos, por exemplo, de minería, pero, por exemplo, de medicamentos, sí que os temos. Si dependemos tanto de países como poden ser os países asiáticos, nos volvemos totalmente vulnerables. Falabades vos tamén do impacto medioambiental. Non estamos dicindo que reindustrializar teña que facerse con empresas ou industrias insostibles. No, todo o contrario. Europa pode volverse líder en industrias sostibles que aposten pola innovación, pola seguridade, etcétera. Como apostou o goberno cántabro por unha lei sobre unha estratexia de bioeconomía e economía circular, demostra que con industrias sostibles se pode conseguir un aumento na xeración de emprego e se pode apostar pola innovación e desarrollar mellor esas industrias. Sí, por favor. Como faríades para non depender de fábricas fóra de Europa en relación aos materiais que non temos aquí? Pois depende do caso. Reindustrializar non necesariamente implica aislarnos totalmente. Os acordos están aí e a globalización non ten por qué aislarse, neste caso, as relacións con outras nacións pode ir a globalización e as relacións poden ir da man da reindustrialización. Por último, gustaríame destacar un artigo, un informe da Comisión de Industria do Parlamento Europeo titulado O futuro da competitividade europea, que está basado nun informe anterior, o informe Draghi, e que nos fala de que reindustrializar supón unha oportunidade, unha vantaxe para conseguir competitividade entre as empresas e apostar, como dicía antes, por un modelo sostible e de innovación. Temos, por exemplo, uns exemplos de nacións que xa apostaron por isto, para que vexades que é unha realidade. Por exemplo, Estados Unidos lanzou proxectos como Chips and Science Act para fomentar a produción de semiconductores e non depender tanto de países asiáticos. Máis cerca, en Europa, temos o exemplo de Francia e Alemania, que están comezando a apostar por industrias propias de baterías e enerxías renovables. Moitas grazas. Ben, pois remata a quenda de refutacións logo o equipo en contra. 25 de marzo de 1911. Centos de mulleres morren queimadas nunha fábrica de Nova York de Estados Unidos. Entre elas, a miña bisavoa, que, aunque teño fotos súas no álbum de fotos, apenas teño recordos dela. Moi bos días, son Adrián Alonso e vou a facer a segunda refutación totalmente en contra sobre a pregunta plantexada, en nome do Colexio Plurilingüe Maristas Inmaculada de Lugo. Antes de referirme aos argumentos propios, gustaríame facer referencia á exposición contraria. Para comezar, vostedes falaron de desigualdade e dependencia externa. Isto contrasta perfectamente co noso primeiro argumento, no cal indicamos que a reindustrialización ameaza con afondar nas desigualdades no mundo, debido a que Europa sempre ha liderado a defensa dos dereitos humanos con tratados como o Convenio Europeo dos Dereitos Humanos e o Regulamento sobre a dilixencia debida en sostibilidade corporativa. Porén, a reindustrialización, como comentabades vos, non consta de illarnos sós e ser simplemente un continente, senón de relacionarnos con outros países pero que sucedería se eses países son países que vulneran os dereitos humanos facendo traballos que non serían ben vistos? Aparte, non só iso, senón que explotación infantil, xa que en países como India, Bangladesh e Pakistán isto é moi común. Ademais, este modelo sería especialmente beneficioso para as potencias europeas, debido a que obteríamos beneficios a costa dunha man de obra barata, pero a que prezo? Estamos dispostos a ter un continente altamente industrializado a cambio do sufrimento da xente? E non só produciría explotación laboral fóra de Europa, senón tamén internamente dentro das nosas propias fronteiras, debido a que as persoas máis vulnerables, xa sexan inmigrantes, entre outros, que están buscando traballo, accederán a condicións desfavorables para eles, aunque sexan explotacións. Vostedes tamén comentabades que o mito da reindustrialización, pero a nosa tese é o mito do progreso, como a reindustrialización nos leva de volta ao pasado. Vostedes falabades de que a reindustrialización é clave para garantir unha sustentabilidade económica suficiente, pero isto contrasta perfectamente tamén co noso segundo argumento, no cal afirmamos que a economía require un custo maior que a medio e curto prazo, debido a que a reindustrialización en Europa presenta catro problemas principais: altos custos laborais e enerxéticos, dependencia de materias primas, competencia global e a transformación constante do mercado laboral. Sí? De que forma pretenden vostedes afrontar entón crisis, como mencionábamos antes, como poden ser pandemias, falta de suministro de materiais como medicamentos, etc? Bueno, eso o explicamos perfectamente no noso terceiro argumento, no cal afirmamos que a reindustrialización afecta e modifica o modo de vista da sociedade, debido a que as tradicións son unha parte fundamental na sociedade, debido a que modifican a nosa forma de ser. Estes costumes son moi necesarios para a cohesión cultural e tardan moito tempo para adaptarse a novos contextos como pode ser a reindustrialización. Moita xente teñen tradicións ligadas a ciclos naturais como o día os días de colleita ou a vendima. Como indica Pablo Paniagua no seu artigo da Universidade de Ibero da Universidade de México en 2022. Porén, se instarouse unha nova sociedade fortemente industrializada onde cada individuo é visto como un componente de algo masivo, seríamos totalmente deshumanizados, seríamos vistos como pezas e mecanismos, algo que non ten sentido, aparte de que a nosa rutina sería moito máis monótona e mecanizada. Ademais, na sociedade actual, marcada por crises que comentabades vos, ambientais, sociais, o pensamento crítico que desarrolla unha persoa a non ter unha rutina mecanizada e monótona, faría que un, ao creer que pode facer algo polo cambio, é clave para o desarrollo destas posibles crises. Sí? O que non me queda claro é por que dis que coa reindustrialización van haber desigualdades nos traballos, por exemplo, a explotación dos nenos, se Europa, como ti ben dixeches, ten un regulamento. contra este tipo de infracción? Bueno, se proseguimos co que estaba falando no meu primeiro argumento, falamos de importacións que hai a Europa en países onde Bangladesh, India ou China venden cosas a Europa. En eses países non se respetan os dereitos humanos. Se me deixan proseguir co meu segundo argumento, afirmamos que Europa depende das materias primas como o litio, cobalto, semiconductores, o cal xera unha gran vulnerabilidade ante crises. Tamén falamos de que Europa non ten tanta potencia enerxética como rexións como China e América Latina. Se me deixan concluir, hemos aportado unha tese a cal afirma que o mito do progreso, a reindustrialización nos devolve ao pasado, que ten os seus fundamentos en tres sólidos argumentos, o legislativo, o económico e un social. Acaso queredes máis mortos debido a incendios nas fábricas? Moitas grazas. Invertimos logo a orde e damos paso á conclusión en contra cando queira o equipo contrario. Que lle dou aí? Sí, non me deixa tocar. Espera, dame un minutiño. Será desde a tele? Non, eu creo que desde a tele, sí. Pois se non se apaga vai alí. Mira, é que pon que hai que usar aquí para continuar usando porque Eu creo que a pantalla é se va a apagar o monitor. Sí, eu creo que Ah, será o mando. Será o mando da... Ou abaixo. Tes o monitor. Temos o informático aí atrás. O comando, directamente o comando. Claro, bueno, xa se apagou. Xa se apagou. Eu creo que cando está aí 6 horas, 4 horas é o máximo que aguanta. Ai, sí, vale, pois foi, que foi este? Entón, dalle aí en baixo ou no lado. Abaixo ten. Non é todo. O no lado, sí. No. Este non debía marcar eso. Ahora marca, ahora. Ahora. Vale. Bueno, gracias. Bueno, cuando continuamos. Tecnoloxía. Cosas de directo. Todos estes álbums de fotos narran historias nas que a industria tivo un papel protagonista. Pero realmente mereceu a pena? Moi bos días, excelentísimo xurado, compañeros debatintes e querido público. O meu nome é Carme Pereira e vou realizar a conclusión en contra por parte do equipo Maristas Inmaculada de Lugo. Dende o noso equipo estamos totalmente convencidos de que a reindustrialización non ten cabida en Europa. Agora farei un resumo da intervención do equipo contrario. Primeiro, vos falastes de que en Turquía había malas condicións de ruido, pero nós refutamos isto falando do noso primeiro argumento, no cal afirmamos que a reindustrialización ameaza con afondar nas desigualdades en Europa. Neste falamos das leis laxas ou evidenciamos coa directiva 2003 do tempo de traballo. Ademais, falastes da desigualdade e da dependencia externa. Esto o refutamos co noso primeiro argumento e coas evidencias do Convenio Europeo dos Dereitos Humanos e sobre o Reglamento sobre dilixencia debida en sostenibilidade corporativa. Ademais de que refutamos o seu argumento económico co noso argumento económico no cal afirmamos que a economía necesita dun custo maior que a ganancia a curto e a medio plazo. Pola contra, dende o noso equipo defendemos a postura oposta, fundamentada na seguinte tese: o mito do progreso. A reindustrialización devólvenos ao pasado. Esta tese foi apoiada con tres argumentos pertinentes e con evidencias. Un argumento lexislativo do cal xa falei antes, que foi ademais evidenciado, ademais das evidencias das que falei antes, pola Carta dos Dereitos Fundamentales da Unión Europea. Un segundo argumento económico, que tamén mencionei antes, e que foi evidenciado, ademais, por O informe da Comisión Europea sobre as materias primas fundamentales e pola gráfica do Fondo Monetario Internacional. E por último, un terceiro argumento social no cal afirmamos que a reindustrialización afecta e modifica o modo de vivir da sociedade, que foi evidenciado por un informe da Comisión Europea e por un mapa de Europa de 1921 a 2021 por Silvia Sánchez. Polo tanto, despois de escoitaren este debate, concordarán que, ante a proposición que se nos presenta hoxe, o noso equipo está convencido de que non se debe reindustrializar Europa baixo ningún concepto. Nós apostamos por unha Europa na que un neno poida ver o seu pai, na que centos de mulleres non morran nunha fábrica, e na que o campo continúe a ser verde e limpo. Apostamos por un álbum de fotos por un álbum de fotos sen cor. Con cor. Moitas grazas. Bos días, eu son Chloe e estou completamente a favor da pregunta proposta. Moito falades dun álbum de fotos que está feito por traballadores explotados, pero en Europa esos traballadores non estarían explotados debido ás normas que temos. Vou empezar a miña conclusión explicando un pouco os argumentos do equipo contrario. Primeiro temos un argumento legislativo, outro económico e outro de sociedade. O seu argumento legislativo o podemos refutar dicindo a nosa evidencia da Unión Europea, o informe no que confirmamos a creación de máis de 700.000 empleos, no que o 44% dos traballadores traballan baixo condicións ilegais. Fixestes unha pregunta na que dicíades que e que pasa cos traballos agrícolas e ganadeiros? Pero esos traballos non entran na industria, por eso esa pregunta non ten sentido. Os produtos foráneos chegan con mala calidade, e por eso quero recalcar o noso argumento social, no que dicimos que do 60 ao 80% dos fármacos veñen de outros países. Fixémosvos unha pregunta que dicía que reindustrializar é mellor para obter enerxía. E vos mesmos dixéstedes que esa é unha das solucións, no que nos estades dando a razón. A reindustrialización, a vosa tese di que a reindustrialización é un mito, pero o meu compañeiro Gael di que é unha realidade. O meu compañeiro Gael rebateuvos o voso argumento legislativo dicindo que a pobreza tamén é un tipo de desigualdade. O voso argumento social dixéstedes que non nos aceleran en sentido de que cambia el modo da vida da reindustrialización, pero non nos dixéstedes en que modo cambia e nos dicimos que cambia en un modo positivo, porque xenera emprego. O voso argumento económico o podemos rebatir dicindo que dicides que costa moito, pero a longo plazo eso supón un gasto maior que reindustrialización e, como xa dixemos, o meu equipo, se volvemos a entrar en crisis, teremos máis problemas. Fixestes unha pregunta, preguntándonos alternativas. E dicimos que, si dependemos, nos volveremos máis vulnerables. Fixéstedes outra pregunta na que dicíades que hai produtos que non podemos producir, pero non nos estamos falando de que non podamos producir, non estamos dicindo que a reindustrializar é aislar, simplemente que non é depender. E tamén dixéstedes que había nenos explotados. E o noso argumento social dimos que temos normas estrictas e que por eso non serían explotados ni tampouco ni moito menos. E vou rematar dicindo a nosa tese. Producir na casa, sonar en grande. E os nosos tres argumentos. Sociedade, economía, autonomía e seguridade estratéxica. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas e parabéns aos dous equipos. Dádenos uns minutos para deliberar e vémonos no recibidor arriba para o feedback, vale? Gracias. Sí. Tú también. Sí. Aparte que el señor, claro, el señor quiere cárcel para el traumatólogo. Yo, a ver, porque tuve una negligencia médica una vez de un tío que iba a operar borracho, entonces ahí yo, claro. Iba a operar borracho. Sí, pues era alcohólico, entonces iba a todo borracho. Y yo en plan que... É como cando te enteras de que poñen música, non? Cando... É igual. Pero dis, joder, a ver, eu neste caso digo, entendo que igual que eu lle podo mandar un burofax a quen non é un tipo que opera 20 rodillas en unha mañana, podo operar a quen non é. Moi ben, Gracias. Esto si non fora porque unha infección era tan tontería como, ai, tes abierto sin querer, en plan, nada, te queda unha cicatricita. Pero claro, con tan mala suerte que... Ups, o señor despertou de repente, ai, que me toca na diana. Que Ai, bendito. E casi lle dá un jamacuco. Yo de estas cosas prefiero no saber porque después... Mira, teño un caso ahora, es que despois te lo cuento. Un buzo que apareceu nun monte quemado vestido de buzo. Bueno. Nadando no. Lo pilló el helicóptero. Lo pilló ya con Ay, bendito sea Dios. Estamos esperando al forense, pero non lo pudo pillar ya con ay, ay, porque si no... É como iba? Sí, estuvera morto, xa lía, sí, non? Claro. Había un aviso de persona buzo morto. Pero é que foi Tú colles a auga, o buzo estaba buceando. Estamos Claro, pero o buzo esperando estaba mellor cazando el peixe. informe por Ai, eso. ai, ai, ai. De momento apareceu un tipo chamuscado. Ai, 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 ai. Non me pase a mí. Ya. Mira, é mellor non saber. Sí. Uy, Sí, verdad, me caería. Bueno, bo día a todas e todos. Eu son Alba, xunto con Diego e Manuel vimos a ser o xurado encargados de avaliar este debate. Recordamos a pregunta que xa estades de sobra fartos de preparar. Se lle compensa a Europa iniciar un proceso de reindustrialización? E sen máis, se chega un representante de cada equipo, facemos o sorteo de posturas. En contra. En contra. Disculpa un segundo, que facemos unha cousa. Podemos, Sí. Sí, colle aí. Ah, no, para o tren de aquí non. Hombre, tú imagínate el del Seprona. É que supuestamente o barco tal, eu digo, tipo, ou 12 anos sin boia ou sin nada, e tes unhas fotos vou cargar a playa, entonces, a unha suposición Como cuántas cosas de xelo? Os rapaces da Coruña trouxestes o nombre do equipo. A folliña. Ah. Ah, sí, está ben. Perdón. Gracias. Pero pongámoslo aquí. Sí. Como se llama? Jimena. Sí. De papel. Cando queiras. O ruído metálico das fábricas foi, durante séculos, o latexo de Europa. Martelos sobre o ferro, engranaxes xirando, chispas iluminando as penumbras dos obradoiros. Foi ese son, non os himnos nin as proclamas, o que fixeron de Europa unha potencia. E agora escoitade. Silencio. As fábricas pechan, as cadeas de montaxe márchanse lonxe. E Europa, que no seu momento forxou o mundo, convértese nunha espectadora do seu propio declive. Oswald Spengler advertiuno. A máquina non é un medio para nós, senón que é o noso signo. A técnica forma parte da nosa vida, non podemos abandonala sen sucumbir. E non podemos. Reindustrializar Europa non é unha cuestión económica, senón que é unha cuestión de supervivencia. Se non recuperamos a nosa capacidade productiva, seremos irrelevantes, dependentes e vulnerables. Hoxe a nosa decisión non está entre reindustrializar ou desindustrializar, senón que está entre renacer ou desaparecer. Ola, son Ángela Blanco e veño cos meus compañeiros en representación do IES do Poio para defender a postura a favor da reindustrialización. O tema do debate xira en torno á cuestión de se a Europa lle compensa apostar por unha reindustrialización. E, efectivamente, Europa sufriu unha desindustrialización. É dicir, o sector secundario, que era a actividade predominante económicamente, pasou a ser sustituído polo sector de servizos. E isto, ao noso xuízo, tivo unhas consecuencias nefastas para Europa. Polo que, ante a pregunta de se nos compensa apostar pola reindustrialización, respondemos de maneira tallante. Si, non queda outra alternativa. E como tese, Make Europe Great Again, fai de Europa unha potencia. Agora estenderei a miña postura cunha serie de argumentos. Para comezar, o primeiro argumento expón que a industria produciría empregos máis estables e mellor remunerados que o sector de servizos. Ademais, o sector de servizos, por exemplo, o turismo, crea máis emprego, pero é pouco atractivo polas súas malas condicións laborais. O envellecemento da poboación europea debido á precariedade laboral e á baixa natalidade pon en risco o benestar xeral. Sen unha renovación xeneracional suficiente, o sistema de pensións e o sector de servizos serán insostibles. Sen acción inmediata, Europa perderá a súa relevancia global e sufriremos unha crise económica e social profunda. Pasamos ao argumento 2. Expón que a reindustrialización contribuiría a acadar unha economía sostible mediante a transición ecolóxica e con iniciativas como, por exemplo, é o caso do Green Deal europeo, que se propón reducir as emisións de carbono ao cero. Isto sería posible mediante a fabricación de vehículos eléctricos, o emprego de enerxías renovables e a expansión de infraestructuras de recarga, xa que está a xerar postos de traballo, pero á vez seguen os obxectivos ecolóxicos. A contaminación e a sostibilidade non é unha contra para a reindustrialización debido ás numerosas solucións coas que podemos xestionalo. Finalmente, o noso argumento 3 defende a diversificación da economía e a reducción da vulnerabilidade ante a crise global. A reindustrialización é a ferramenta para que Europa teña unha economía sólida, diversificada e resiliente. En conclusión, a reindustrialización apórtanos numerosas vantaxes e é a clave para progresar económicamente. Actualmente contamos co coñecemento e as altas tecnoloxías para poder suprimir todas aquelas desvantaxes de épocas anteriores. Este é un bo momento para desenrolar e explotar todos os seus beneficios, como a resistencia e estabilidade, cuidado medioambiental e condicións apropiadas para o mundo. Ademais, contaríamos cunha demanda máis estable, xa que os materiais manufacturados ás altas tecnoloxías están menos suxeitos a variacións estacionais, en lugar de depender de condicións totalmente cambiantes de maneira brusca. Con isto quero dicir que seríamos moito menos propensos a toparnos en situacións de risco e teríamos un benestar a longo prazo. Non sentenciemos a Europa a morte. Pois moitas grazas, Ángela, pola túa intervención. Damos agora paso á quenda de introducción do equipo Puga Ramón. Ui, perdón. ¡Qué guay! Me acaba de llegar mi pedido de Shein. La verdad es que pedí un montón de cosas. Estoy deseando probármelas ya. Buenos días a todos y a todas. Jurados, miembros del equipo contrario. Mi nombre es Jimena Fornias y junto con mis compañeras de IE Rafael Pugarramón defenderemos la postura totalmente en contra ante la pregunta planteada. Para defender nuestra postura nos basamos en nuestra tesis. Si reindustrializamos, involucionamos. Pero antes, para la básica comprensión de la pregunta, me gustaría definir un término esencial. Reindustrialización es un proceso económico, social y político de organizar los recursos nacionales con el propósito de que la industria vuelva a establecerse en un país o territorio. Una vez claros los conceptos de la pregunta, pasaré a exponer nuestros argumentos, en los que basamos nuestra tesis y los que profundizaremos en las próximas intervenciones. Comenzaremos por nuestro primer argumento, económico, donde les mostraremos las numerosas consecuencias que tendría una revolución en Europa. Una reindustrialización, perdón. Nos centramos en cómo Europa no tiene el poder económico como para hacerse cargo de los gastos que supondría una reindustrialización, pero también en cómo estas pequeñas empresas no podrían implementar estas novedades necesarias para sus empresas. Según un informe del Consejo Europeo, gran parte de nuestras empresas son pequeñas. Por lo tanto, no tendría sentido aplicar una medida que únicamente beneficiaría a un sector tan minoritario de la población. ¿No creen que poner el foco en este sector tan ínfimo podría llevarnos a grandes pérdidas? Bien, continuemos con nuestro segundo argumento, sectorial, en el que les explicamos que la mejor solución sería fortalecer el sector terciario avanzado, recientemente llamado sector cuaternario. La mayor parte de nuestro PIB se basa en trabajos relacionados con la educación, la sanidad, la tecnología y un largo etcétera. Apoyando estos sectores estaríamos poniendo la mejor base para que podamos resurgir como potencia mundial. Como dice Antón Costas, presidente del Consejo Económico y Social, pensar que el sector manufacturero nos salvará es realmente una utopía. Estados Unidos, Corea del Sur, Suiza o Canadá son algunos ejemplos de países que han basado su economía en el sector de servicios y aún así han conseguido un crecimiento, estabilidad y economía bien fundamentados. La reindustrialización por sí sola no podrá sostener Europa y seremos incapaces de competir con países como Estados Unidos o China. ¿Quieren que llenemos Europa de industrias cuando realmente la solución más óptima es optar por los servicios? Continuaremos con nuestro último argumento, laboral. En este le explicamos la cantidad de inconvenientes que tendría una reindustrialización en Europa. Para comenzar, esta no sería como el resto de revoluciones industriales. Gracias a la llegada de las nuevas tecnologías, todo está muchísimo más automatizado y esto supondría una disminución del número de trabajadores y, por lo tanto, un aumento de trabajadores que tendrían que volver a formarse. ¿Quién les paga la hipoteca y los mantiene mientras lo hacen? Según un estudio del Foro Económico Mundial, la automatización quitaría millones de puestos de trabajo en los últimos años. Pero esto no es lo único. Los costes de producción europeos son más altos que los del resto de países, ya que optamos porque nuestros trabajadores tengan buenas condiciones laborales y esto repercute directamente en los precios que pagamos. Perdón. ¿Qué nos proponen? ¿Trabajar en condiciones precarias solo para equipararnos a países donde explotan a sus trabajadores? De este modo, para recapitular, permitidme, por favor, recordarles nuestra tesis. Si reindustrializamos, involucionamos. Y nuestros tres sólidos argumentos, económico, sectorial y laboral. ¡Qué bien me quedan! La verdad es que me encanta pedir en Shein. Con Shein siempre aciertas. Es de súper, súper buena calidad. Y la verdad es que para lo que me ha costado está genial. Muchísimas gracias. Pois moitas grazas, Jimena, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do equipo IES de Poio. Esto es vuestro? No. No. Vale. Aportar ou apartar. Está nas nosas mans. Europa debe elexir se contribuir activamente no seu futuro, invertindo na industria e recuperando a súa autonomía económica, ou se aparta, resignándose a ser unha rexión dependente de forzas externas que dicten o seu destino. Bos días a todos, compañeiros, contrincantes, excelentísimo xurado. O meu nome é Paula Fernández e hoxe estou aquí para realizar a primeira refutación a favor para o equipo IES de Poio, baseándonos na nosa tese Make Europe Great Again. O primeiro de todo, quero rebatir algúns dos argumentos que dixeron os contrincantes. A súa teses fala da involución, pero existe o progreso por enerxías renovables nos que poderíamos apostar. E se non houbese revolución, perderíamos a nosa esencia, porque Europa, dende fai moitos anos, foi líder mundial en industrialización. No seu primeiro argumento, fala de pequenas empresas. Pero que pasaría se desas pequenas empresas facemos delas unhas grandes corporacións? O terceiro argumento, en contra da reindustrialización, di que a reindustrialización non era progreso, pero o que non saben é que se nos paramos por medo non imos avanzar nunca. E al final seremos vulnerables ante outros países que nos poderán coaccionar. E tamén dixeron que a automatización faría das persoas con menos cualificación, o sea, que tendríamos que perder máis empregos. Pero o que non saben é que a automatización daría máis cualificación e faría menor explotación. Entón, agora gustaríame comenzar cos meus argumentos. He comenzado porque, argumento 1, a industria xera empregos máis cualificados en mellores condicións laborais por moitos servicios de baixa productividade que dependen de traballo precario e temporal, como sería o sector terciario. o sector terciario. A baixa natalidade en Europa, impulsada pola precariedade laboral, está poñendo en risco o modelo de benestar, xa que sen renovación xeracional o sistema se volve insostible. Mentras Europa envellece, potencias como China, India, Estados Unidos crecen e a desindustrialización e a falta de man de obra levarán a Europa a ter tecnolóxicamente e económicamente dependentes, perdendo competitividade. Que? Ah, dime. ¿Y cómo pretenden hacer con las pequeñas y medianas empresas en esta nueva reindustrialización? Pois o que poderían facer sería fusionarse e así poder crear unha gran e sólida empresa. Ben, logo aquí, basándome na dependencia, teño esta gráfica do Fondo Internacional Monetario onde se pode apreciar que a Unión Europea está por debaixo de China e de Estados Unidos. O seguinte argumento di que a reindustrialización de Europa pode impulsar a sostenibilidade medioambiental e a transición ecolóxica, especialmente no contexto de cambio climático. As tres áreas claves son a primeira, industria verde e enerxía renovable. Europa pode liderar na transición enerxética con tecnoloxías para enerxías limpas como solar, eólica e vehículos eléctricos. A economía circular, que é a segunda, di, o sea, a reindustrialización, sí? Todo esto parece una utopía. ¿Cómo pretenden que iniciativas que llevan muchísimos años intentando hacerse y no han funcionado lo hagan ahora de repente? Pois iso poderíase lograr se comezásemos a invertir, en vez de invertir en tonterías, por exemplo, ou hacer unha asociación para poder axudar a... Uf, mira, por aí. Hai unha cooperativa, Mondragón, que ten un estudio da viabilidade e a urbanización de contexto. Aquí ya la lié. A dependencia de Europa de sectores como turísticos ou servicios vulnerables a crisis sanitarias ou xeopolíticas fan que a economía sexa inestable. Reindustrializar impulsaría sectores máis robustos como manufactura avanzada, enerxías renovables, biotécnica electrónica, o que reduciría exposicións aos riscos globais que faría a economía máis resistente ante choques externos. E exemplos como Dinamarca en líder de enerxía eólica, como xa dixen previamente, e a corporación Mondragón, que está aquí, pola Universidade de Santiago de Chile, é un modelo cooperativo exitoso demostrando como a innovación tecnolóxica é un enfoque sostible para poder transformar a industria, xerar empleo e apoiar a economía ecolóxica. En resumo, a reindustrialización de Europa é a clave para que unha economía máis estable, sostible e competitiva, a través de diversificación económica e impulso a sectores verdes e tecnolóxicos. Entón, a lección sigue sendo a mesma, aportar e construir o noso futuro ou aportarnos e aceptar a nosa dependencia. Que futuro queremos? Agora sí, moitas grazas. Pois moitas grazas, Paula, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do equipo Puga Ramón. Chicos, cuidado con interpelar aos compañeros desde a mesa, vale? Entendo que queremos avisar de que ten unha pregunta, pero ten que ser ela a que a dé cando considere oportuno. Cando queirades. ¿Dónde está? Aquí. Aquí. Ah, perdón, Claudia. Nada, Vale, espera, dámelo ahora. Sí, respondiendo a su pregunta, nuestros trabajadores cuentan con las mejores condiciones laborales. Además, somos una empresa que produce muy barato y muy rápido. Gracias a nosotros, nuestros trabajadores cuentan con una mejor calidad de vida. Muy buenos días a todos, mi nombre es Clara Nieto y soy la encargada de realizar la primera refutación argumentativa de mi equipo. Les recordamos que nos posicionamos totalmente en contra, es decir, defendemos que a Europa no le compensa apostar por una reindustrialización. Tal y como afirma nuestra tesis, si reindustrializamos, involucionamos. Antes de comenzar a exponer nuestros argumentos, me gustaría comentar lo expuesto por el equipo contrario. Empezando por su primer argumento, donde afirman que el sector servicios está ganando en empleo a otros sectores, como por ejemplo la industria. Pues bueno, el sector servicios está Generando más del 70% del PIB europeo. Por tanto, también ustedes dicen que estos trabajos reducen la calidad del empleo. Pero ¿cómo va a reducir la calidad del empleo si, según el informe de la OCDE Job Creation in the Service Sector, precisamente nos dan la razón, nos dicen que el sector servicios da trabajos muy buenos y además con una muy buena calidad y con salarios competitivos? Después, su segundo argumento, donde hablan sobre economía sostenible. Bueno, ustedes dicen que quieren reducir la contaminación de carbono, pero me gustaría comentar dos aspectos de este argumento. Primero, ¿cómo lo harían? ¿Cómo reducirían sus emisiones de carbono? Y segundo, según el análisis sectorial de Breakthrough Energy, las emisiones de CO2 por país de Europa son solo de 0,7%, que comparado con China es algo totalmente pequeño. Y después, ustedes afirman que es un momento idóneo para realizar esta reindustrialización. Pues ¿cómo va a ser un momento ideal para hacerla si precisamente la Europa se está rearmando y destinando 4.000 millones de euros para un rearmamiento frente a las nuevas, a una tercera y una posible tercera guerra mundial? Finalizados nuestros ataques, procederé a exponer nuestros argumentos. Empezaré por nuestro primer argumento, económico, donde les mostraremos que Europa no debe apostar por la reindustrialización, ya que para llegar hasta ella se necesitaría invertir una gran cantidad inicial en inteligencia y desarrollo. El futuro de la industria se encamina hacia la modernización de las fábricas, la capacitación y educación laboral, la digitalización y la inteligencia artificial. Pero su viabilidad se limita a las grandes empresas. Las pequeñas empresas difícilmente podrían implementar todos estos recursos en sus negocios. Según el estudio del Parlamento Europeo, para las pymes estos costes podrían ser prohibitivos, ya que muchas de ellas no cuentan con el capital necesario para invertir en tecnologías de vanguardia. Además, en este estudio se estima que el coste inicial de digitalización para las pymes oscila entre los 50.000 y 200.000, dependiendo del sector y del tamaño de la empresa. Entonces, ¿qué proponen? ¿Discriminar a tantas empresas y dejarlas al margen del desarrollo? Sí, su pregunta. Última pregunta. Vos, como pretendedes facer unha evolución sen técnicamente contaminar, que é o que vos decías que nos facemos? Que eu seipa, todas as baterías de inteligencia artificiales consumen moito litio, que é algo que recorre moito. Grazas. Pues precisamente no apoyando la reindustrialización ni apoyando servicios como puede ser el sector servicios, que es lo que apoyamos en nuestro argumento, nuestro segundo argumento, que es el sectorial, y apoyando este tipo de sectores que son mucho menos contaminantes. Sí, su pregunta? O sector servicios vai ser capaz de realizar inteligencias artificiais e automatizacións? Pero es que precisamente la inteligencia artificial o la nanorobótica entran dentro del sector cuaternario, que es precisamente lo que les proponemos en nuestro argumento sectorial, que expondré posteriormente. Entonces, según el informe del Consejo Europeo, las 26 millones de pymes europeas representan el 99% del total de las empresas europeas. Entonces, ¿de verdad siguen pensando que es rentable aplicar una medida que solo es válida para un 1% de las empresas europeas? Déjenme decirles que es totalmente absurdo. Ahora pasaré a exponer nuestro segundo argumento, sectorial, donde explicamos la necesidad de centrar nuestros esfuerzos en mejorar el sector terciario avanzado o cuaternario. Según el informe de la OCDE, Job Creation in the Service Sector, la mejora del sector servicio está impulsando la creación de empleos de alta calidad con salarios competitivos y nuevas oportunidades de desarrollo profesional. Me encanta cómo salí en la entrevista. Salgo muy guapa y la verdad es que lo que dije hará que todo el mundo quiera comprar nuestra ropa. Menos mal que la periodista no tenía mucha experiencia y no supo sonsacar la verdad. Muchas gracias. Pois moitas grazas, Claudia, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda quenda de refutación do equipo IES de Poio. Chicos, tede cuidado, vale, co volumen das mesas. Ao mellor para falar dunha esquina a outra é preferible que nos pasemos un papeliño para intentar evitar distraer a quen está falando. Señoras e señores, hoxe Europa atópase nunha encrucixada. Durante séculos, o noso continente foi a cuna da revolución industrial. Non se trata de nostalxia, nin dun retorno pasado, senón dunha estratexia clara para que Europa recupere o seu papel de liderazgo no mundo. Apostamos pola reindustrialización como clave para a soberanía económica, pola independencia enerxética frente a presións externas e por unha Europa que invista en tecnoloxías e innovación para ser competitiva no século XXI e poder estar ao marxe e a nivel do que eso se considera enfrentamentos globais. O futuro non nos van a agasallar, xente. Ou construímos nós ou dependeremos doutros. É o momento de actuar xa, non hai que procrastinar, é o momento de fortalecer a nosa economía, de recuperar a nosa capacidade de decisión e de volver a Europa ao lugar que lle corresponde a historia. Por eso, reinsisto na nosa tesi, Make Europe Great Again. Reitero que Europa foi a cuna da revolución industrial, o epicentro de innovacións que transformaron o mundo e sentaron as bases da modernidade. Pero por que sucedeu? Porque en Europa as grandes potencias atrevéronse a apostar pola innovación e a ciencia. E que pasou? Que acertaron? O que resultou nun beneficio de nivel de vida para todo o globo. Vamos a abandonar hoxe o cambio da ciencia e o progreso só polo beneficio económico cortoplacista? Pois non o vexo. Eu só podo dicir, miremos o mañá e non a conta o resultado trimestral. Non desperdiciemos a dor histórico baixándonos do tren que tanto nos custou arrancar con todos os anos. Por eso digo, e recalco, make Europe great again. E aquí con nosa tesi. Por eso, hola, son Xoan Ramón Xil Martínez e aquí vou realizar a segunda refutación. Co primeiro argumento gustaríame enfatizar en que non é bo depender do sector servizos. A economía baseada no sector servizos, especialmente no turismo, xera vulnerabilidade ante crisis económicas, como se viu coa pandemia do COVID-19 que colapsou este sector. A reindustrialización permite diversificar a economía, reducindo así a dependencia do turismo e fomentando a creación de empregos e sectores menos expostos a choques externos. Isto non só fortalece a economía, rapaces, senón que tamén a fai máis resiliente ante futuras crises. Sí. ¿De dónde pretenden que saque la Unión Europea el dinero para una reindustrialización teniendo una deuda de 13,94 billones de euros? As deudas é verdad que sempre están aí, pero a industrialización sempre será progreso. Seguro que con moito esforzo e moita paña que lle metamos nós, ao longo do tempo poderase facer rentabilidade á industria que nós creamos e si poder pagar esas longas deudas que co tempo logramos adquirir e así podelas condonar co tempo. Bueno, como segundo argumento, gustaríame decir que a industria pode ser verde e sostible, pa non pegar ese gran problema que todo o mundo lle preocupa, e é normal, que sería a contaminación. A reindustrialización en Europa pode centrarse en tecnoloxías limpas, promovendo enerxías renovables, reciclaxe e produción eficiente. Isto non só se reduce a pegada de carbono, senón que tamén fortalece a competitividade global de Europa no sector tecnolóxico. É hora de non ser conservador e mirar cara ao futuro. Novas iniciativas, novos proxectos e, por que non, novas fontes de enerxía que abrirán paso a un futuro próspero e progresista. Porque eu un día tive un soño onde eu me erguía nun mundo verde, un soño ao cal vos quero invitar a soñar comigo. Make Europe great again. Dime. ¿Cómo ve el futuro de la transición energética global si Europa no tiene una base industrial sólida que apoye esta transición? Perdona, pero Europa conta cunha das mellores bases de estudo a nivel mundial, entón eu confío en que se poda preparar a xente que teña a suficiente capacidade para así poder avanzar e lograr o que sería o meu sono, ter unha boa Europa verde. Bueno, como último, para rematar, como terceiro argumento, gustaría falar da estabilidade económica que xeraría. A industria proporciona empleos máis estables e mellor remunerados que moitos sectores de servizos. Ademais, fortalece a balanza comercial ao reducir a dependencia de importacións e aumentar a produción local. Aquí teño unha evidencia do Observatorio Sectorial de Dun Bradstreet, o cal di o impacto que tuvo, por exemplo, na época do COVID, a industrialización e o turismo. E aquí pódese ver claramente que cada vez que hai unha desestabilidade económica, o que sempre persiste vai estar aí, vai ser a industria. Tamén, algo que contrasta isto que digo é que según Eurostat, en 2020, a época do COVID, a industria representou solo 19,7 do PIB da UE, mentras que o sector servizos dominaba con máis do 70%, que é algo que vos queredes facer. Sen embargo, os países con maior peso industrial, como sería Alemania, resistiron mellor os efectos económicos á pandemia. É verdad que só chegaron ao 25%, pero isto, aunque sexa unha pequena subida en estadística, implica miles de traballos e miles de fábricas. Moitas grazas por atenderme. Moitas grazas, Xoan, pola túa intervención. Pasamos agora á segunda quenda de refutación do IES Pugarramón. ¿Qué es eso? Tranqui, tronca. Tomamos. Cando queiras. Hoy es mi cumpleaños y por fin me han regalado el iPhone que llevo tanto tiempo pidiendo. Por fin voy a grabar TikTok con mi amiga Blanca. Muy buenos días, mi nombre es Candela Vega y soy la encargada de realizar la segunda refutación argumentativa de este debate. Recordemos que nos posicionamos totalmente en contra de la pregunta planteada, es decir, rechazamos la posibilidad de una reindustrialización en Europa. Antes de empezar, me gustaría comentar lo expuesto por el equipo contrario, empezando por su primer argumento, de que la industria mejora el empleo y que el turismo no. Europa se sitúa en el líder del turismo, debido a que tiene mayor turismo que en el resto de regiones del mundo. En su segundo argumento, el de economía sostenible, dicen que hay que mejorar la huella de carbono. ¿Cómo vamos a mejorar esta huella de carbono si Europa solo tiene el 0,7 de esta? Sin embargo, China cuenta con el 31%. Serán ellos los que tengan que mejorar y no nosotros. En nuestra tesis han rebatido que cómo vamos a evolucionar sin una reindustrialización. ¿Realmente quieren evolucionar quitándole los derechos a sus trabajadores? Porque, como bien afirma, después de la Segunda Guerra Mundial, Europa se convirtió en el paradigma del estado de bienestar. Aparte, han dicho que la reindustrialización otorgará muchos nuevos trabajos y nos basamos en el Foro Económico Mundial para afirmar que el 83% de los trabajos serán suspendidos si se opta por una reindustrialización en menos de 3 años. Siguiendo, en su primer argumento, han dicho que los derechos de trabajadores de China y que tienen muchos derechos los trabajadores de China y Estados Unidos. ¿Saben que empresas como Apple someten a sus trabajadores a 12 horas diarias, 6 días a la semana? Nosotros pensamos que esto no es normal. Después han seguido con que no podíamos depender del sector servicios porque en situaciones como el COVID estos quedaban totalmente apartados. Si la situación del COVID fue un planteamiento puntual, ya que no vivimos en una pandemia constantemente, aparte de que se recibieron ayudas para estes. Siguiendo, dijeron que ellos confiaban. ¿De qué nos sirve confiar si no hay un estudio que lo declara? Porque yo puedo confiar en muchas cosas que no pueden ser ciertas. Finalizados nuestros ataques, recordemos nuestra tesis. Si reindustrializamos, involucionamos. Y por último, proceder a exponer nuestro tercer y último argumento un argumento laboral en el que exponemos los problemas que supondría para Europa optar por una reindustrialización. En primer lugar, la industria necesaria para el siglo XXI y que Europa también busca, no generará empleo masivo como ocurrió con las demás revoluciones industriales. Automatización o digitalización son la tendencia actual, es decir, la reducción de trabajadores y la alta dependencia de la robótica y la IA, limitando las oportunidades laborales en sectores menos cualificados, aumentando la desigualdad entre los trabajadores. Como bien he dicho antes, según el Foro Económico Mundial, podrían llegar a ser suspendidos 83 millones de puestos de trabajo. Sí, su pregunta? Non cree vostede que se tiveramos outra pandemia non poderíamos resistila, xa que esta pandemia de tras 5 anos segue tendo repercusións no noso país? Pero, evidentemente, sí, pero depender de la industria. En el caso de pandemia es un caso puntual. Entonces, si vuelve a pasar, nos pasará lo mismo, pero podremos estar centrados en el sector servicios que ya nos ha traído anteriormente valor económico y tendremos más valor para afrontar a estas industrias. Siguiendo, esto no sería el único inconveniente. El coste de producción europeo es significativamente más alto que en otras regiones del mundo. La industria europea no puede llegar a hacer competencia a la asiática o la norteamericana en términos de salarios y costes productivos, lo que conllevaría a una mayor presión sobre los derechos laborales para conseguir reducir costos traduciéndose en precarización del empleo, contratos temporales y mayor explotación con el objetivo de aumentar las industrias. Veamos un ejemplo, como bien he dicho antes. ¿Cuántos de aquí tienen un dispositivo Apple? Probablemente los mayores de aquí presentes. ¿Saben que las empresas que se encargan de ensamblar productos, tanto como Apple, Sony o Microsoft, someten a los trabajadores 12 horas diarias, 6 días a la semana, llegando a 14 horas cuando se encuentra el lanzamiento de un nuevo iPhone? Según las auditorías de la Asociación de Justicia Laboral, son forzados a hacer horas extras sin consentimiento, en condiciones laborales extremas, como dormir en la propia empresa hasta 10 personas en la misma habitación. Después de la Segunda Guerra Mundial, Europa es el paradigma del estado de bienestar, como bien afirmado antes, otorgándoles a unos derechos a unos trabajadores que para hacer competencia tanto a la industria asiática como estadounidense tendrían que perder. ¿Es esto lo que queremos para la industria europea? ¿De verdad queremos seguir el modelo de algunos países que explotan a sus trabajadores y casi los esclavizan? Piénsenlo. ¿Es el progreso real cuando quienes sostienen la economía apenas pueden sostener sus propias vidas? La verdad es que estoy muy ilusionada, pero no he visto a mis padres en todo el día, así, porque están en el trabajo, así que tendré que soplar las velas sola. Muchas gracias. Gracias a la segunda refutadora del equipo Rafael Cuba Ramón. Pasamos a llamar, pues, ahora con el orden que tenemos, a la conclusión del mismo equipo. Y recordamos que el orden en mesa es importante y hay ítems de valoración general del equipo, así que no hagamos escándalo en la mesa, que es desconcertante para los que nos están viendo. Acabo de salir del trabajo, estoy reventada, estoy deseando llegar a casa. Encima, hoy era el cumple de mi hija. Llevo 14 horas trabajando para poder comprar el iPhone que tanto quería. 2 años ahorrando y casi no lo consigo. Muy buenos días a todos, jurado del equipo contrario. Mi nombre es Noa Méndez y soy la conclusora del equipo de Lío Rafael Puga Ramón. Antes de nada, pasaré a comentar la actuación del equipo contrario en este debate. Defiende la postura a favor de la pregunta presentada, basándose en su tesis Make Europe Great Again. Lo hicieron apoyándose en sus 3 argumentos. El primero de ellos, en el que presentan que aumentarán los empleos en el sector de servicios. Dicen que la calidad de estos empleos es muy baja, que rebatimos con el informe OCDE Job Creation in the Service Sector. Su segundo argumento, en el que muestran que la reindustrialización nos llevará a una economía sostenible, que lo contraargumentamos con que las emisiones de CO2 en Europa solo constituyen el 0,7%. Y el tercero y último, en el que exponen que la reindustrialización nos llevaría a una economía sólida. Durante los turnos de refutación, les presentamos una pregunta sobre cómo pretendían que la Unión Europea pudiera llevar a cabo esta reindustrialización, teniendo una deuda de 13,94 billones de euros, a la que respondieron con mucho esfuerzo. Ahora, si me permiten, procederé a comentar nuestra actuación en este debate. Nosotros presentamos una tesis clara y contundente. Si reindustrializamos, involucionamos, que apoya nuestra postura en contra. Esta también la contraargumentamos con nuestros 3 sólidos argumentos. El primero de ellos, económico. En él demostramos que Europa no debería centrarse en una reindustrialización, ya que alcanzarla requeriría una inversión inicial considerable en investigación y desarrollo, en una industria obsoleta. Esto todo quedó evidenciado con un artículo del Consejo Europeo para la Transición Ecológica y Digital. Nuestro segundo argumento, sectorial, en el que mostramos que es importante enfocarse y fortalecer el sector de servicios avanzados, como tecnología, finanzas, educación y sanidad, en lugar de centrarse solo en la reindustrialización. Todo ello respaldado por los artículos del presidente del Consejo Económico y Social, Antón Costas. Y por último, nuestro tercer argumento, laboral, en el que presentamos los desafíos que suponen la automatización y digitalización, que reducirán los empleos disponibles, afectando especialmente a los sectores menos cualificados y aumentando la desigualdad. Además, el alto coste de producción en Europa dificulta la competencia con países asiáticos y latinoamericanos, y todo esto está evidenciado en los estudios del Foro Económico Mundial. ¿Recuerdan a las personas que han ido conociendo a lo largo de este debate? La compradora ilusionada, la jefa ambiciosa, la hija que tuvo que celebrar su cumpleaños sola y la triste madre que tanto le costó ahorrar para el iPhone. Todas estas personas ejemplifican el absurdo de la reindustrialización. Todas son víctimas de un sistema opresor y egoísta que, únicamente en un futuro, nos llevaría a un mundo donde la soledad y la ambición guiarían nuestras vidas. ¿Es lo que quieren para sus familias? ¿Es lo que quieren para su futuro? Nosotras tenemos claro que no. ¿Les gustaría vivir en un mundo donde la ambición sería como el pilar de nuestras vidas? Nosotras creemos que no. ¿No sería más eficiente invertir en sectores de crecimiento como la tecnología y los servicios en lugar de revivir industrias tradicionales que enfrentan grandes desafíos de competitividad? Muchas gracias. Pois moitas grazas, Noa. Damos agora paso á conclusión do equipo IES de Poio para concluir o debate. Está aí, Candela. Bos días, doulle as grazas ao equipo contrincante, ao xurado e ao público. O meu nome é Cristina e hoxe estou aquí para finalizar este debate sostendo a postura a favor da reindustrialización de Europa. O noso continente adolece dunha situación crítica que non debe continuar. Como xa dixo a miña compañeira Paula, miseria, traballos precarios e salarios paupérrimos, que levan a xuventude a escapar da idea de ter fillos. Fillos dos cales falades. A filla que non puido estar coa súa nai no seu cumpleaños. Se non nos imos a unha situación mellor, estes fillos xa non existirán e moitas poucas potencias saíron desta situación. Por outra banda, vimos experimentando unha perda moi significativa de peso na economía global, como xa dixeron os meus compañeiros. E temos unha influencia xeopolítica practicamente nula, que nos está deixando a mercede das potencias estranxeiras como Estados Unidos e Rusia. Nos preguntámonos que máis é necesario para que todos optemos pola única solución sensata. Make Europe Great Again, a nosa tese. Fagamos de Europa a potencia que foi no pasado, centrándonos no que nos fixo grandes. No voso primeiro argumento dicides que Europa non ten o poder económico. Sen embargo, na Europa, como xa dixeron os meus compañeiros, foi unha das grandes industrias, foi líder deste sector. Entón, por que non podemos facer pequenas empresas grandes? No voso terceiro argumento, dixeches que é sectorial. No laboral hai moitos inconvenientes que están moito máis automatizados. O que os meus compañeiros refutaron polo sector terciario. Este, no que mencionachedes o COVID-19, e polo que nosotros formulámoslle unhas preguntas, dixeches que non ten cavidade e que é unha pandemia. Sen embargo, xa se sabe que, como xa dixemos, que o COVID-19 segue a estar perxudicándonos. No noso primeiro argumento, solicitamos que non debemos depender exclusivamente do sector terciario, no cal adóitase ter condicións precarias xunto a un soldo mal remunerado, reducindo desta maneira tamén a insostibilidade do modelo de benestar europeo, polo que vos non dixechedes nada. No segundo argumento falamos da Europa verde, a reindustrialización sostible e eficaz. En noso último argumento, queremos dicir que para a industria reduciría a nosa vulnerabilidade fronte a crisis globais ou potencias estranxeiras. Concluindo este debate, para garantir un futuro sostible e asegurar empregos de calidade, debemos fortalecer a nosa industria moderna e innovadora, seguindo co obxectivo de Europa de ser menos contaminante mediante a descarbonización global. Volvamos facer que a música da industria faga danzar o corazón de Europa. Pois moitas grazas, Cristina. Pechamos así este debate e vémonos posteriormente arriba para o feedback. Gracias. Espera, voy a ver. La tarde. Gracias. O baño de abaixo, quedeime encerrada. Sí, pois anda que... Sácate la caja de delante, que no teléfono. Pois Miguelito tampouco non. Sacad las bolsas que se Nosotros Cuidado con el borde, eh. Cuidado con el borde, digo. Bueno, se vos parece vamos facendo a presentación, que levamos un pouquiño de retraso e así avanzamos, vale? Bueno, en primeiro lugar, darvos a benvida a esta nova edición do Parlamento Xove, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, a quen agradecemos por ter apostado un ano máis por esta actividade. Se vos parece, vamos facer o sorteo de posturas, así desorganizando os papeis. A favor. En contra. Ben, pois, unha vez realizada o sorteo, vemos que o IES Luís Seoane defenderá a postura a favor e o CPR Plurilingüe Nuestra Señora de la Esperanza a postura en contra. Simplemente lembrarvos a pregunta do debate, que a esta altura xa máis que a sabemos, que é: compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Os encargados de xulgar este debate vamos ser Tami Cacheiro e Chus López, máis eu mesmo, Martín Gómez. Mais nada, simplemente recordarvos que está prohibida a comunicación co público ou cos preparadores e lémbrovos rapidamente a estrutura do debate, que se desenvolve en dúas exposicións iniciais, unha a favor e outra en contra, e despois catro quendas de refutación a favor en contra, a favor en contra, e por último invírtense a orde e temos a conclusión en contra e por último a conclusión a favor. Desfrutade da actividade, demostrádenos o moito que vos preparastes e máis nada, dádeme un minutiño para preparar a mesa e xa podedes comezar a favor. Llévale el suelo y llévale. Sí, está todo. La tesis, ¿cómo era? Bueno, pois cando queirades pola nosa parte podedes empezar, vale? Como sabedes, xa lle dou ao crono según comecedes a falar, así non perdedes ningún segundo. Hoxe os quería presentar un dos nosos antepasados familiares. É a mona Irene. Os homo sapiens trepaban polas ramas dos árbores, como fan hoxe en día os macacos ou os gorilas. Pero un día a Irene se lle ocurriu unha grandísima idea, que era andar polo chan. Pero ela, nese momento, non sabía que iba a cambiar o futuro da súa especie. Ola, son Aroa e co meu equipo defenderé a postura a favor da pregunta que se nos formula. Compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Ben, antes de comezar co debate, quería pararme e analizar a frase, xa que como vamos a falar sobre algo sen ni siquiera saber o que. Ben, quero empezar falando polo concepto da reindustrialización. De que se trata? A reindustrialización é innovar na industria. E que é iso de innovar? É o proceso polo cal transfórmase unha idea ou solamente un concepto nalgo novedoso. E se os fixades, polo exemplo que puse antes, é o que levamos facendo toda a historia da humanidade. Coa nosa tesis nas nosas mans está o futuro que queremos construir. E cos nosos tres argumentos sólidos que explicaremos a continuación, defenderemos esta postura ao largo de todo o debate. O noso primeiro argumento, soberanía económica, representa a capacidade dun país para exercer control e dirección sobre a súa propia economía, especialmente na produción de industrial, co obxectivo de reducir a dependencia de outros países sen sectores industriais estratéxicos. Isto implica acadar autonomía na toma de decisións económicos que priorizan os intereses nacionais, reforzar a seguridade garantizando a subministración de bens e servizos esenciais. Promover o desenvolvemento económico a través da creación de empregos e promover a innovación e construir a resiliencia ante estos choques económicos externos. O noso segundo argumento, a calidade de emprego na reindustrialización. Céntrase na creación de emprego digno que trascende a mera cantidade, priorizando salarios xustos, seguridade, estabilidade e desenvolvemento profesional dos nosos traballadores. Isto implica garantir unhas condicións laborais óptimas, como horarios equilibrados e ambientes seguros, ademais de promover a formación continúa e de respeto dos nosos dereitos laborais, os dos traballadores. E o noso tercer argumento, pero non o menos importante, a transición ecolóxica. Neste contexto de reindustrialización, é un proceso fundamental que supón a transformación do modelo industrial cara a prácticas máis sostibles e respetuosas co noso medio ambiente. Isto engloba a adopción de tecnoloxías limpas, eficiencia enerxética e descarbonización e o fomento de economía circular. Ao integrar estes principios buscamos reducir o impacto ambiental da industria. Pero non só temos a nosa tesis fixa, que di, nas nosas mans está o futuro que queremos construir, e os nosos tres sólidos argumentos de soberanía económica, calidade de emprego e transición ecológica. Senón, tamén temos unha serie de evidencias e afirmacións que darán comezo ás miñas compañeiras Alba Campelo e Kira Rodríguez e cunha conclusión final que a fará Camila. Quero dar unha volta aos nosos argumentos que di soberanía económica, acadar autonomía na toma de decisións económicas que prioricen os intereses nacionais, reforzar a seguridade garantizando a administración de bens e servizos esenciais. O noso segundo argumento, calidade de emprego, céntrase na creación de emprego digno que trascende a mera cantidade, priorizando salarios xustos, seguridade, estabilidade e desenvolvemento profesional. E o noso tercer argumento. Isto engloba a adopción de tecnoloxías limpas, a eficiencia enerxética e descarbonización o fomento de economía circular. E por último, quería facer unha pregunta, así, para que reflexionedes. No exemplo que puxemos antes, da nosa mona Irene, que houbera pasado con nós? Estaríamos aquí ahora mesmo se ela dera este primer paso? Moitas grazas pola vosa atención. Grazas, Aroa. Vamos logo coa exposición inicial en contra por parte do equipo de Nosa Señora da Esperanza. Empiezo. Cando empeces eu doulle, así non perdes tempo. Vaya, tengo una gran cantidad de lana, aquí, en mi continente, África. Y está claro que de las ovejas puedo extraer lana. Pero hay un problema, no tengo manera de convertirla en un producto manufacturado, ya que mi beneficio económico se basa en las materias primas. Hola a todos, mi nombre es Laura Castro y estoy aquí con mi equipo para defender la postura totalmente en contra ante la pregunta planteada en ese debate. ¿Le compensa a Europa optar por una reindustrialización? Pregunta a la que nosotros respondemos con un rotundo no. Para hacernos una idea de la realidad que estamos defendiendo, voy a definir el término reindustrialización. Según el diccionario jurídico de la RAE, reindustrializar es aumentar el peso del sector industrial en la economía de una zona determinada. Me gustaría ahora que piensen en los mismos inicios de esta industrialización, porque no cabe duda de que no seríamos nada sin la revolución industrial. James Watt fue uno de los mayores genios de la Edad Moderna. Así lo dice un estudio biográfico de la Universidad de Zaragoza sobre este honorable patentor de la máquina de vapor. Pero, equipo contrario, si James Watt defendiese su idea, actualmente nos desplazaríamos a caballo. Y esto es precisamente lo que venimos a defender aquí mediante nuestra tesis. La unión hace la fuerza. Y nuestros tres sólidos argumentos. Político, económico, político y de progreso. Comenzaremos con un primer argumento económico, en el que hablamos del objetivo de Europa como potencia, y nosotros, que aumentar su economía. Y para ello, como indica la Organización Mundial del Comercio, debe ofrecer unos precios y unos productos competitivos, algo que, señores, solo conseguimos trabajando en colaboración con otros países extraeuropeos. Continuaremos con un segundo argumento político, en el que hablamos de la necesidad de mantener nuestras relaciones con otros continentes, para así obtener como aliados a grandes potencias. Evidenciando este argumento, les presento además, les daremos claros ejemplos que desvirtúan por completo la idea del equipo contrario, como es el caso de Estados Unidos y de su actual presidente, Donald Trump, que está comenzando una guerra comercial con el resto de los países. Evidenciando esta afirmación, les presento un estudio hecho por Federico Steinberg, licenciado en la Universidad de Elcano, en el que habla la forma en la que Trump está alterando el orden del mundo. En nuestro último argumento hablamos de progreso, y en el que hablamos, como no, de avance, y de cómo la idea del equipo contrario dejaría fuera de lugar a Europa respecto al resto del mundo. Evidenciando este argumento, les presento una gráfica hecha por el Medio de Análisis Internacional de España, en la que se muestra cómo las grandes potencias nos necesitamos unas a otras para avanzar y, por consiguiente, progresar. ¿Recuerdan a James Watt? Él fue el que, promoviendo esta industrialización que defendemos, hizo posible este mundo en el que estamos en constante progreso. Y así, con nuestros tres sólidos argumentos. Un primer argumento económico, en el que hablamos del objetivo de todas las industrias y de cómo precisamente de esta economía careceríamos si no fuera por las importaciones y exportaciones a países fuera de Europa, y si no fuera, por supuesto, de la deslocalización. En nuestro segundo argumento político, hablamos de cómo gracias a mantener nuestras relaciones con países extraeuropeos hemos conseguido como aliados a grandes potencias. Y en nuestro tercer argumento de progreso, hablamos de avance y de cómo la idea del equipo contrario excluiría a Europa respecto al resto de los países extraeuropeos. Y por supuesto, con nuestra tesis. La unión hace la fuerza. Respondemos claramente a la pregunta planteada en ese debate con un rotundo no. Porque, señores, Europa no debe optar por una reindustrialización. Ya sé, la lana se la puedo mandar a Asia, ya que allí estoy segura de que la convertirán en un producto de utilidad. Muchísimas gracias. Sí, estoy en ello. Ben, damos paso logo ás quendas de refutación por parte do equipo contrario cando do equipo a favor, cando queirades. Anteriormente, a miña compañeira Aroa os ha ensinado a un dos nosos antepasados, a mona Irene. Eu quero enseñaros a outra, a Carlota. Carlota apostou por quedarse nun lugar, por construír unha casa, alimentar animais e plantar trigo. Ela, sin sabelo, fixo un avance moi importante sen darse conta. Ola, son Kira Rodríguez e hoxe o meu equipo e mais eu vimos a defender a postura a favor sobre que a Europa sí que compensa apostar pola reindustrialización. Para demostrar iso temos as nosas tesis, que nas nosas mans está o futuro que queremos construír. Quero empezar refutando os argumentos do equipo contrario. O seu primeiro argumento, o político, onde falan sobre as grandes potencias. Eu o quero comezar refutando coa calidade de emprego. A que me refiro con isto? Coa reindustrialización o que queremos é xerar emprego, emprego de calidade, que todos podan alimentar a súa familia e ter unha economía estable. Atraendo talento en sectores, non só neste sector, senón noutros máis. E as perspectivas laborales, traendo grandes potencias para Europa. O voso segundo argumento, o económico, onde falades sobre o obxectivo de todas as industrias. Quero que os fixedes nunha cousa, na soberanía económica. A que me refiro con isto? Queremos reducir a independencia de Europa na produción de bens esenciais, pero non só iso, sino que asegurar os suministros e bens en caso de crise, como podemos observar na COVID-19. Por eso, a Comisión Europea ten unha autonomía estratéxica onde falan sobre innovación e o crecemento de Europa económicamente e en moitos máis aspectos. Dime. ¿No piensa que la reindustrialización puede llevar a un incremento de precios que atacará a las clases sociales más vulnerables? Como dicía, a soberanía económica coa autonomía estratéxica queremos un crecimento. E a que me refiro con esto? Tamén queremos un crecemento na economía. E por iso, cando a economía sube moito, os precios tamén suben, pero nunca máis que a economía. Refutando o voso terceiro e último argumento, o progreso, onde falades sobre os avances. Quero que pensedes nunha cousa. Hai un avance moi importante onde non vos habedes parado a pensar, na transición ecolóxica. Coa reindustrialización, o que buscamos é unha industria máis sostible, tecnoloxías limpias e de emprego verde. Crear unha economía circular con moita menos xeración de residuos. Por eso, Mario Draghi, que é el economista italiano, fala xunto coa Comisión Europea non só dos 35 millóns postos de traballo que dá a reindustrialización, senón que tamén sobre a transición ecolóxica e como queremos aumentar a ecoloxía e disminuir a xeración de recursos. Quero recordar os tres argumentos e explicalos máis detalladamente do que fixo a miña compañeira Aroa. O noso primeiro argumento, chamado soberanía económica, onde falamos sobre reducir a independencia e a produción de bens, asegurar suministros e os bens esenciais en caso de crise como a COVID-19. Dime. Con la política de reindustrialización y aranceles, Trump está llevando a Estados Unidos a una recesión. ¿Ese es el destino que sugieren para Europa? Podes repetir? Que con la política que está imponiendo Trump en Estados Unidos está llevando a estancarse, y eso es lo que queréis para Europa. O que queremos para Europa é un avance, e non falamos de Estados Unidos, senón de Europa E a Comisión Europea fala sobre a autonomía estratéxica que temos con unha innovación e un crecemento en todos os aspectos que nos axudan a non ir a por un mal camino. E pensad unha cousa, se a mona Irene e Carlota non huberan apostado por facer ese avance sen sabelo, estaríamos aquí agora mesmo. Quero recordar os tres argumentos. Xa falamos sobre soberanía económica anteriormente. O segundo, que era a calidade de emprego, onde falamos sobre xerar emprego atraendo talentos, cos 35 millóns de postos que suxeriría a reindustrialización para a xente. E o noso terceiro e último argumento, a transición ecolóxica, onde queremos unha industria moito máis sostible para nós, os europeos, para as nosas terras tan bonitas que temos. E cos nosos tres argumentos e a nosa tesis fixa, que para recordala é que nas nosas mans está o futuro que queremos construír, defendemos a nosa idea de que sí que nos compensa apostar pola reindustrialización. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Kira. Recordade non falar na mesa porque fai un pouco de ruído, debe ser pola acústica da sala. Tede cuidado, vale? máis que nada porque molesta o orador. Empezo? Cando empeces, doulle, sí. Hola a todos, soy Asia y hoy vengo a hablarles de un mundo interconectado, donde cada continente tiene su papel. África me manda la lana recién cortada. Yo la voy a convertir en ovillos y se la voy a mandar a Estados Unidos, porque así funciona el mundo. Colaboración, especialización y globalización. Buenos días, mi nombre es Ismael Miñán Acuña y hoy, junto con mi equipo, vengo a defender la postura totalmente en contra ante la pregunta planteada en este debate. Claramente a Europa no le compensa optar por una reindustrialización. Sintetizamos nuestra idea con nuestra tesis. La unión hace la fuerza. Y nuestros tres irrefutables argumentos: económico, político y de progreso. Y en relación a esto, me gustaría empezar retomando algunas de las ideas del equipo contrario cuando hablan de la soberanía económica. Quieren eliminar a la dependencia de otros países y promover la innovación y acadar autonomía estratégica. Eso es bonito, sí, pero no es real. Y precisamente refutaré su idea con nuestro argumento económico. Señores, siento decirles que la reindustrialización es un error económico enorme. Si Europa se cierra, Europa no puede competir con países como China o India, donde la mano de obra es más barata y la producción es masiva. Si intentamos reindustrializarnos, los costes de producción se dispararán, y eso nos hará menos competitivos. Esto es respaldado por un informe de Interempresas, el cual afirma que la industria automovilística europea ya se está viendo afectada por la industria automovilística china. Mientras Europa intenta mantener sus fábricas tradicionales, China está produciendo coches más baratos y tecnológicamente más avanzados. Resultado, las empresas europeas pierden mercado y los consumidores pagan precios más altos. Y eso, permítanme decirles que no es progreso. Su pregunta, por favor. Por que decides que se Europa fai estos avances sería excluída do resto do mundo? Porque ustedes están defendiendo una reindustrialización que es precisamente llevar las fábricas que están deslocalizadas por todo el mundo a Europa. Así que eso va a impedir que tengamos nuestra posición global. Así que, retomando sus afirmaciones, me llama la atención que se aventuren a decir que Europa tenga una economía circular y que no dependa de otros países. Y en este sentido, refutaré su idea con otra de nuestro argumento político. La reindustrialización no es solo un error económico, es un error político. Si Europa se cierra en sí misma y apuesta por el proteccionismo, generará tensiones comerciales y conflictos diplomáticos. La guerra comercial entre Estados Unidos y China es un claro ejemplo de lo que puede pasar si Europa siguiera vuestra idea. Además, según el Fondo Monetario Internacional, el impacto de dicha disputa hasta ahora solo ha traído perdedores. Los dos grandes perdedores, las economías de ambos países. Pero el perdedor más grande ha sido la economía global. Así que, señores, si Europa sigue ese camino, no solo perderá aliados comerciales, sino que debilitará la cooperación global y debilitará nuestra autonomía estratégica. Ustedes defienden en su tercer argumento de reducir el impacto ambiental y de una economía circular. Por lo tanto, afirman que la reindustrialización es progreso. Pero eso siento decirles que no es verdad, ya que el verdadero progreso no consiste en volver a modelos industriales obsoletos, sino en avanzar hacia la innovación y la digitalización con ayuda de países extraeuropeos. Y, precisamente, evidenciando esta afirmación, expondré un claro ejemplo que justifica nuestro argumento de progreso. Adidas, una de las empresas más importantes de Europa, es líder mundial porque ha sabido integrarse en cadenas de suministro globales y con ayuda de países extraeuropeos. Evidenciando esta afirmación, les presento un estudio realizado por la licenciada de la Universidad de Zaragoza, Victoria Sanz Bravo, donde habla de que Adidas depende de más de 55 países europeos y extraeuropeos para poder llevar a cabo su competitividad. En su segundo argumento, de garantizar un empleo digno y condiciones laborales a los trabajadores, les doy parcialmente la razón, pero en este debate no estamos debatiendo cuáles deben ser las condiciones dignas para los trabajadores. Es si a Europa le compensa o no la reindustrialización. Y claramente no le compensa, porque los trabajadores esos, con las condiciones que ustedes proponen, tendríamos que pagarles un salario más alto. No es beneficioso para Europa, que es lo que estamos debatiendo hoy aquí. Antes de finalizar, también me gustaría recordar nuestra tesis. La unión hace la fuerza. Nuestros tres sólidos argumentos. Económico, basado en la falta de competitividad europea. Político, contra un proteccionismo que nos aislará a nivel global. Y de progreso, evidenciando que el verdadero progreso no consiste en volver a modelos industriales obsoletos, sino avanzar hacia la digitalización y la innovación con ayuda de países extraeuropeos. Y ahora, como Asia, voy a seguir cebando la lana de África, convirtiéndola en ovillos y enviándosela a Estados Unidos. ¿Saben por qué? Porque así funciona el mundo. Colaboración, especialización y globalización. La reindustrialización no es el camino, es el freno. Europa no puede permitirse el lujo de frenar. El futuro ya está aquí. Muchísimas gracias. Ben, vouvos presentar a Sofía e a súa neta Sofía tamén. Estas chicas están traballando nunha imprenta, a cal unha máis antiga e outra máis actual. Isto chámase o progreso, xa que habría pasado se estas señoras non quisesen progresar e facer isto? Non teríamos hoxe os libros que temos. Teríamos que seguir escribindo todo a man? Non. Bueno, son Aroa, co meu equipo veño refutar a favor da pregunta que se nos formula. En primeiro lugar, quería falar do que estabades a dicir, xa que dicíades que un sitio debe ter unha materia prima que a leva a outro lugar e iso remata en outro. Entón, se un deses lugares corta ese círculo, quedaríamos sen nada, non chegaría a ningún lugar. A continuación, tamén chamoume moito a atención o que falachedes de que o que compénsalle a Europa e non a xente que traballa neses sitios. Quen é Europa? Europa somos nós. E a continuación, quería refutar os vosos argumentos cos nosos. ¿Sí? Acaba usted de decir que tuvimos en cuenta lo que le compensa a Europa y no a la gente, pero el tema del debate es le compensa a Europa. Sí, pero es que Europa é a xente. Continuamos con os vosos argumentos. Falabades de económico, do político, falando de que da relación con outros países, e nós somos capaces de refutar os vosos dous argumentos só con un, que é a soberanía económica. Estamos a falar de reducir a dependencia con outros países. En ningún momento estamos a falando de aillar Europa. Estamos só dicindo que non podemos depender de algo. Sí? Si llevamos a cabo su idea, las personas comprarían en industrias extranjeras más baratas y cerrarían las europeas, fomentando así el desempleo. ¿Cree que eso es bueno para la sociedad? ¿Puedes repetirlo más despacio? Que si llevamos a cabo la idea que plantean, las personas empezarían a comprar en industrias extranjeras y así cerrarían las europeas y habría desempleo. Non estamos a falar diso, estamos dicindo que necesitamos ter as nosas propias cousas en vez de ir a sitios máis lexanos, xa que isto pode ter problemas, como podimos ver anteriormente no COVID-19 con algunhas guerras que podemos ter. Sí, podes ter algo un pouco máis caro, pero prefires pagar uns par de euros un poquiño máis por enriba de algo que é do teu país ou por algo que é estranxeiro e que en calqueira momento quedaches sen absolutamente nada. Continuaba co seu argumento de progreso. Neste argumento din que para progresar temos que seguir igual, pero progreso non é cambiar as cousas para chegar a algo máis. Como pretendedes progresar sen cambiar absolutamente nada? Non ten ningún sentido. E isto é refutado tamén coa nosa calidade de empleo. Xa que para a mellorar o empleo, mellora dunha forma en que podemos dixitalizar moitas cousas. E con isto añadir algo máis. Ao longo da historia hemos ido desarrollando moitos medios para facer o noso traballo máis fácil e con isto mellor. E se seguimos exactamente igual, non cambiaría absolutamente nada, non sería progresar. E tamén coa transición ecolóxica, xa que podemos facer fábricas con moitísimos mellores recursos, cunha economía circular, como falaba a miña compañeira anterior, e non coas fábricas que temos agora mismo, que se seguimos igual, probablemente iríamos a peor cada vez. E bueno, pues eso. Por último, quería recordar vuestra tesis de que la unión hace la fuerza. Non estamos dicindo, repito vos outra vez, non estamos dicindo en ningún momento que queramos aillar Europa do resto dos lugares. Só estamos pedindo que non dependamos de nada. Bueno, pois isto sería todo. Grazas. Imos logo rematar a quenda de refutacións por parte do equipo en contra. Aquí llega la lana que pedí. Made in Asia. Pues menos mal que ahora colaboramos con esta empresa asiática. Porque si siguiera trabajando solo con productos americanos, estoy casi segura de que habríamos cerrado. Solo me pregunto cómo no se me había ocurrido antes. Si es que sale mucho más barato. Y sinceramente, no hay ningún motivo para no colaborar. Buenos días, soy Noa Garrido y vengo a defender la única respuesta posible ante la pregunta planteada, y esa es, a Europa no le compensa apostar por la reindustrialización. Mediante nuestra tesis, la unión hace la fuerza y nuestros tres sólidos argumentos, económico, político y de progreso. En primer lugar, me gustaría recordar que ustedes hablan de liberarse de esa dependencia, pero es que, señores, esa dependencia es un hecho. ¿No creen que si hemos luchado durante décadas por una deslocalización es porque nos compensa y porque no hay otra solución? Además, ustedes dicen que progresar no es continuar con lo que estamos haciendo de la deslocalización. Entonces, ¿consideran mejor progreso volver a lo que ya habíamos dejado atrás porque no había resultado? Ahora, continuando la línea argumentativa de mi compañero, voy a recordar el argumento de transición ecológica del equipo contrario, en el cual han hablado de que ahora contaminamos más. Entonces, ustedes comentan que la solución sería una reindustrialización. Pero, señores, lo que decía antes, hemos luchado durante décadas para conseguir la deslocalización. Y esto es porque estamos totalmente convencidos de que los beneficios superan enormemente a los contras, ya que esta deslocalización supone un enorme avance y consideramos que es lo que están olvidando, la necesidad de evolucionar y adaptarnos a la realidad. Lo cual me lleva a nuestro tercer argumento, de progreso. En este hablamos de cómo Europa no se ha quedado atrás, ya que según el Instituto Nacional de Estadística es uno de los mayores exportadores e importadores del mundo. Pero equipo contrario, lamento comunicarles que esto es gracias a una deslocalización, cuyo retroceso es impensable, porque dejaría a Europa en un nivel inferior al resto de continentes. Pensades que progresar é un concepto negativo? Por supuesto que no. Por eso estoy diciendo que progresar es necesario, y de aquí nuestro tercer argumento de progreso. Ahora bien, pongámonos en el contexto de la empresa líder en industria tecnológica, Microsoft. Ustedes plantean que nos aislemos del resto del mundo, lo que nos llevaría a renunciar a empresas de tal importancia como estas. Y distanciarla de Europa no haría más que perjudicarnos, ya que tal y como aseguró Ralf Hauter, presidente de Microsoft EMEA, en los compromisos de la empresa, esta ya tiene acuerdos con Europa para ayudarla a mejorar nuestra competitividad global y para apoyar a la regulación y normativa europea. Quieren abandonar estos beneficios, porque si optamos por una reindustrialización, solo conseguiremos perder el gran poder que tenemos globalmente. Y sin poder, nos estancamos. Por último, y para acabar nuestra línea argumental, voy a reforzar nuestro segundo argumento político. Aprovecho para desargumentar el vuestro de calidad de empleo. Ustedes dicen que con la reindustrialización mejorarían las condiciones de sus trabajadores, pero es que están tratando de desvirtuar nuestros argumentos con algo que no es más que una utopía, ya que esto no es posible, porque la base esencial de la sociedad moderna, la política, no lo permitiría. El aislamiento es imposible, porque necesitamos ese apoyo político. Y como líderes políticos apoyarían antes a una potencia con la que tienen fuertes alianzas o a una con la que nunca han colaborado, ya que solo produce internamente. La respuesta es tan evidente como que a Europa no le compensa apostar por la reindustrialización, ya que dicha colaboración es imprescindible para recibir apoyo político en otras áreas. El 6 de enero de 2025, el ministro de Relaciones Exteriores de China, Wang Yi, destacó en su reunión con el presidente de Namibia que las relaciones entre África y el país asiático han resistido pruebas internacionales y muestran nuevas perspectivas. Esto significa que la deslocalización de empresas chinas en África ha fortalecido sus lazos políticos y obtenido el apoyo africano en organismos internacionales, demostrando así que es importantísima la deslocalización para obtener alianzas políticas globales. Con nuestros tres argumentos, ecológico, o sea, económico, explicando lo irracional que sería desaprovechar lo que está suponiendo una enorme fuente de ingresos, político, evidenciando el importante apoyo recibido gracias a las alianzas productivas y de progreso, argumentando la deslocalización como la única, además de la mejor manera de evolucionar, solo nos queda no apostar por la reindustrialización. Remitente, Estados Unidos. Destinatario, Europa. Muchas gracias. Imos logo coas conclusións. Como sabedes, aquí invírtese a orde, o equipo en contra cando queira. Anda, me ha llegado un paquete. Vamos a ver qué es. Mirad qué bufanda tan bonita. Y qué bien me viene, porque tenía mucho frío. Buenos días a todos y a todas. Soy Miguel Pregal y vengo a concluir este debate. Con nuestra tesis. La unión hace la fuerza. Y nuestros tres argumentos: económico, político y de progreso. El primero, el económico, en el que mis compañeros destacaron que Europa busca aumentar su economía y para ello, como indica la Organización Mundial del Comercio, es necesario ofrecer precios y productos competitivos, algo que solo se consigue trabajando en colaboración con países extraeuropeos. Nuestro segundo argumento, político, relativo a la importancia de las alianzas comerciales entre países, lo que mejora las relaciones políticas, como es el caso entre China y Namibia, evidenciado por mi compañera con la reunión entre sus representantes el 6 de enero de 2025. Y por último, nuestro tercer argumento, de progreso, en el que mis compañeros demostraron la necesidad de la sociedad de avanzar y de la forma en la que una reindustrialización nos estancaría. Presentaron evidencias claras, como la gráfica realizada por el medio de análisis internacional de España, donde se muestra cómo las mayores potencias dependemos unas de las otras para avanzar y, por consiguiente, progresar. El equipo contrario ha presentado sus tres argumentos de tipo, sus tres argumentos: soberanía económica, calidad de empleo y transición ecológica. E con su tesis, nas nosas mans está o futuro que queremos construir. En su primer argumento, soberanía económica, comentaron que quieren reducir la dependencia de Europa con otros países, lo que mis compañeros rebatieron con las evidencias documentadas por el informe de Interempresas, en el que se demuestra que la industria automovilística europea ya está sufriendo por la competencia extranjera. En su segundo argumento, calidad de empleo, intentaron demostrar que en Europa existen mejores condiciones laborales. Argumento que quedó desmontado con nuestro argumento político, que corrobora la importancia de las alianzas productivas en la cooperación entre países, con el ejemplo de las nuevas políticas de Donald Trump, que generan guerras comerciales y están reseñadas en los escritos de Federico Steinberg, del Real Instituto de Elcano. Y, finalmente, su tercer argumento, transición ecológica, quedó invalidado con ejemplos claros como el de Adidas, empresa líder mundial porque ha sabido integrarse en cadenas de suministro globales, evidenciando esta afirmación con un estudio realizado en la Universidad de Zaragoza. Señores, ya abro mi bufanda, pues yo no la podría comprar con mis ingresos mensuales, si no fuese porque en Europa se trabaja en colaboración con otros lugares del mundo, como Asia o África. Es necesario retroceder en el gran camino avanzado. Muchas gracias. Ben, imos rematar logo este debate coas conclusións a favor. Sí. Anteriormente, as miñas compañeiras mostraron as nosas antepasadas. Podemos ver máis avances en distintos sectores como enxenería, mecánica, robótica, etcétera. Nestes avances, as nosas antepasadas tiveron que apostar para mellorar a súa vida. Hola, chámome Camila e sou a conclusora do equipo a favor deste debate. Quixera comenzar exponendo a nosa tese que nas nosas mans está o futuro que queremos construír. Tamén quería recordar a pregunta que lleva dicindo o meu equipo todo este debate, que que pasaría se todas estas antepasadas nosas non houbesen apostado por mellorar, por avanzar. Ahora quiero dar un repaso a nuestros argumentos, que son tres: soberanía económica, calidade de emprego e transición ecolóxica. Soberanía económica. Trátase de reducir a independencia de Europa na produción de bens e suministros. O dous. Calidade de emprego. Trátase de xerar emprego de calidade e máis perspectivas laborais. E o terceiro, transición ecolóxica. O cal di que de crear unha industria máis sostible, emprego verde tamén unha economía circular con menos xeración de recursos. Tamén quería recordar algunas cosas que dijeron nuestros compañeros en contra, que eran como que preferían sí. Preferían a Asia por ser más barato, pero también tenemos que pensar en todo lo mal que pasan por las jornadas que son larguísimas, las horas de trabajo que son impresionantes y lo poco que ganan esas personas trabajando tanto tiempo. Así que nos parece sorprendente que suelten, o sea, que saquen ese tema aquí. Ay, perdón. Quería recordar también lo que es la reindustrialización, como dijo mi compañera Aroa al principio, y este concepto trata de innovar na industria. Y que es, pues eso, de innovar? Pues es un proceso que trata de transformar una idea en algo novedoso, que es lo que llevamos haciendo hoy en día, todos los seres humanos. Muchas gracias. Ben, pois moitas grazas aos dous equipos por este debate. Dádenos uns minutos para deliberar e vémonos arriba no recibidor. Camila. aparece ningún, puxen o nome do instituto. Non. Conto máis cosas la mejor. Conto máis cosas la mejor. Profe. Mira, pódesme tirar iso aí, por? Que frío. Te digo ahora, se queres. Arriba moito e aquí eu tuve que poñer a tapadora na habitación porque hai moito. No, arriba hace calor. Sí, tamén ellos non hai frío. Bueno, xa queda menos, é o último, non? Sí. Sí. Queda unha tarde para estar aquí, pero bueno, xa noutro plano. Claro, logo nos vamos a dar unha volta. Fai falta, fai falta. Vamos coger a tablet. Vale. Isabel. Vale. Facer unha foto. Que teño moitas e moitas pero así que Nada, todavía no estamos. Ah, esta columna fatal. Hola. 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 Buenas tardes. Hola. Queredes unha algunha? No. E aquí alguén se queda. Gracias. Sí. No, eu queremos. Ah, Vale. Perdón. Hai algo máis? Sí. Joder, están ratas este ano. Bueno, boa tarde a todas e todos. Eu son Alba e xunto con Diego Manuel imos a ser o xurado que avalíe este primeiro debate da tarde. Recórdovos a pregunta que xa tedes de sobra máis que traballada, que se lle compensa a Europa un proceso de industrialización. E sen máis, se chega un representante de cada equipo, facemos o de posturas. Coge, a mí me da igual. Gracias. Gracias. Vas a necesitar algo? Gracias. Cando queiras. Ya. Como no estás experimentado en las cosas del mundo, Sancho, todo lo que tiene algo de dificultad te parece imposible. Bos días, son Antía e xunto con meus compañeiros Antón, Pablo e Julio somos os integrantes do equipo do Colexio Nosa Señora de Lourdes. E como equipo defenderemos ao longo deste debate que reindustrializar non é unha opción, senón que é a opción, por necesidade, por conveniencia e por vantaxe. Sobre esta base, a nosa argumentación demostrará a necesidade de aposta pola reindustrialización. Unha nova Europa reindustrializada é posible, por moito que haxa Sanchos que non o vexan. Partiremos, pois, de tres argumentos. Un primeiro argumento de mellora social, un segundo de competitividade e un terceiro de autosuficiencia. Como dicía, o noso primeiro argumento é o argumento de mellora social, no que reindustrializar é crear emprego e, ademais, de alta calidade. A reindustrialización representa unha vantaxe para a propia sociedade. A xeración de empregos en sectores industriais acostuman a ser de maior calidade, con maior estabilidade e con salarios máis altos. Según o estudo do Grupo ADECO, compañía especializada no mercado laboral, a industria é o que aporta o salario medio máis elevado de España, en concreto 2.040 euros. O noso segundo argumento, o argumento de competitividade, no que reindustrializar Europa favorece a innovar máis. Europa xa non é o que era antes. O informe Draghi, feito polo economista Mario Draghi a pedimento de Bruxelas, recoñece que o continente ten experimentado unha perda significativa das súas capacidades. O seguinte gráfico da creación de patentes dános moito que pensar. Estas son os patentes anuais por millón de habitantes, que está moi relacionado coa capacidade innovadora dun país. Podemos comprobar que os países europeos como Alemania, Francia ou Italia están moi por debaixo de outros como China, Estados Unidos ou Corea do Sur. E isto nos leva a que, según o informe sobre Corea do Sur do organismo público de ICEX España e Exportacións do ano 2023, a relación entre patentes é moi relacionada coa innovación. E podemos ver que a pesar de que Corea do Sur ten un 10% menos de servizos que a Unión Europea, ten un 10% tamén máis de industria. Entón, a canta máis industria, máis innovación e máis competitividade. O noso último argumento, o argumento da autosuficiencia, no que Europa necesita reindustrialización, porque iso é o que lle vai permitir resistir fronte tensións xeopolíticas, globais e pandemias. A COVID-19 deixou efectos da crise climática como atascos na canal de Suez, seca canal de Panamá, conflictividade en Oriente Próximo, e isto vén provocando fallos nas cadeas de suministración. E Europa reséntese. A dependencia estratéxica é un problema que Europa debe atallar. A autonomía estratéxica a través da reindustrialización é a solución. Por exemplo, en marzo de 2024, esta caixa de paracetamol non se podía conseguir nas farmacias, porque por crisis enerxéticas e problemas medioambientais en China, as grandes produtoras tiveron que reducir a produción deste fármaco. Entón, a Europa chegou menos paracetamol e tiveron que volver a abrir a produción deste fármaco e xa se volveu a producir. En resumo, podemos afirmar que a necesidade de que os nosos bens de consumo dependan o menos posible de importacións, a conveniencia dunha maior innovación e a enorme vantaxe social que supón ter mellores salarios e condicións laborais resúmese nunha consigna: hai que apostar pola reindustrialización. Como dixo aquel escritor Miguel de Cervantes, el hombre preparado tiene ya la mitad de la victoria. E para nós, unha Europa que se reindustrializa está no camiño de vencer. O tempo daralle a razón ás audaces. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Antía, pola túa intervención. Damos agora paso á introducción de Irsan Xillao. De acuerdo con esta gráfica sacada del Banco Central de Datos de Europa, se puede ver el creciente máximo que tiene la contaminación por CO2 desde la década de los 2000. Como podemos ver, la gráfica muestra una tendiente siempre muy baja. En cambio, desde esta fecha, desde los 2000, se ha agravado hasta un 100%. Es ahora cuando os pregunto, ¿realmente queremos hacer que la reindustrialización sea el foco que termine por desgastar completamente nuestro planeta? ¿O realmente queremos preservarlo? Si realmente queremos un planeta a largo futuro, no podemos apostar por la reindustrialización. Muy buenas tardes, que excelentísimo jurado, miembros del equipo contrario y querido público. Mi nombre es Mateo y junto con mis compañeros Joel, Icía y Silvia venimos a representación de Elías Ansellao para dar respuesta a la pregunta dada por el debate. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Desde nuestro equipo estamos completamente convencidos de que no, debido a que nuestra tesis se basa en que apostar por la reindustrialización sería apostar por una Europa tanto contaminante como desigual. Pero antes definamos una serie de términos. Según la Real Academia Española y Diccionario Panhispánico, la reindustrialización es el conjunto de medidas gubernamentales y empresariales adoptadas para resolver una supuesta crisis industrial. De un lado, procura la limitación industrial de las empresas en crisis con medidas como la reducción de la producción y de la plantilla, etcétera, y del otro, la modernización tecnológica de los sectores viables y la creación de actividades de futuro que diversifiquen la industria. Por lo tanto, reindustrializar implica adopción de numerosas y costosas, tanto gastos empresariales como gubernamentales, lo que hace a este proceso un proceso muy poco viable y muy poco factible en la práctica, por no decir en una utopía. Siempre se nos ha vendido a la reindustrialización como una panacea, es decir, la solución a nuestros problemas, cuando no es así. Esto se ve refutado por las múltiples crisis que tenemos en el presente, la social, la económica, etcétera, las cuales son fruto de la incapacidad de los altos poderes económicos y sociales para entender que crecer de forma perpetua no es sostenible a largo plazo. El modelo económico se ha basado fundamentalmente en el crecimiento continuo, por lo que el choque con los límites del planeta es inevitable. Para defender nuestra postura, apoyaremos nuestra tesis en dos sólidos argumentos, el primero de costes elevados y complejidad y uno segundo referente a la contaminación. El primero de ellos, costes elevados y complejidad. La reindustrialización supone tanto gastos económicos como empresariales. Por un lado, las empresas deben volver a ver el territorio de Europa como un territorio favorable tanto económicamente como en el mundo laboral. Además de que este continente debe adecuar sus accesibilidades en cuanto a materias primas baratas que países como la India y China tienen. Por lo tanto, los elevados costes de la energía, la excesiva carga normativa y una competencia mundial feroz y a menudo desleal han llevado a que la demanda de productos limpios se haya ralentizado y que muchas empresas se hayan deslocalizado hacia otras regiones en busca de mejoras, haciendo difícil que regresen. En cuanto a los gastos gubernamentales, los distintos gobiernos tienen que adecuar sus economías, a su vez reduciendo impuestos, lo que se reduce en sus ingresos a largo plazo. Ahora os hago una pregunta. ¿Realmente la industrialización una apuesta a un futuro hipotético? La cantidad de dinero que se invertiría en un corto periodo de tiempo sería un riesgo si dicha apuesta no sale como se espera. Además de que las empresas no verían beneficios hasta que todos los gastos estuvieran saldados. Esto viene muy ligado a la implementación de las innovaciones, ya que, como se sabe, tarda mucho tiempo en implementarse. Además, la reindustrialización es un proceso complejo que requiere una transición energética a gran escala. Nuestro segundo argumento es acerca de la contaminación. Se habla de una supuesta reindustrialización sostenible y verde, pero ¿realmente son estas fuentes de energías renovables tan limpias como nos venden? Según las Naciones Unidas, claramente no, pues no existen las energías limpias al completo. La crisis climática y la guerra de Ucrania son ejemplos que han puesto en el papel sobre las potencias europeas que la transición desde las energías de combustibles fósiles hasta las renovables es más que necesaria, pero hay que tener en cuenta de que las renovables también tienen un impacto negativo en el medio ambiente. Este impacto negativo deriva de la cantidad de fuentes de energía renovables que se tienen que implementar en un corto periodo de tiempo, y por no hablar de que están realizándose todos estos procesos a partir de energías no tan limpias. Nuestro equipo está absolutamente convencido que la reindustrialización es un proceso perjudicial. Europa es un territorio que actualmente consume mucho más de lo que el planeta puede ofrecer. ¿Realmente queremos normalizar el deterioro de los paisajes? ¿Queremos más playas como las de Ghana? Muchas gracias. Muchas gracias al introductor del equipo del Instituto San Sillao y puede pasar entonces el primer refutador del equipo Nuestra Señora de Lourdes. Todo o mundo sabe que é o que lle pasa a Europa. Estase afundindo, como un barco que está á deriva. Hola, son Antón, estou a favor da pregunta plantexada. A reindustrialización permitirá que ese barco chamado Europa gañe autonomía estratéxica, que é o que necesita Europa actualmente. Vou poñer un exemplo. Actualmente, Europa está producindo só un 10% dos semiconductores, que é un elemento esencial para os coches eléctricos. Estase a facer Unha fábrica en Dresde, Alemania, que producirá un 20% deses semiconductores. Ademais, falan de que non se vai poder facer a reindustrialización limpia, o que nós creemos que non ten por que ser así. Porque, vou poñer un exemplo. Por exemplo, a pesar de algúns que hai en outros sitios como por exemplo Estados Unidos, que sí que se fixo unha reindustrialización e lle pasa a Europa, non ten materias primas, pero aínda así está facendo unha reindustrialización e está tendo un gran éxito, e aínda así nos vemos que en Europa pode ser igual. Ademais, falan dunha modernización que sí, que sabemos que pode ter un impacto ecolóxico, pero eso é actualmente. Ninguén sabe o que pode pasar a futuro. Ademais, falan de que os gastos económicos van a ser elevados, que sí, van a ser elevados, pero vai ter un efecto multiplicador a largo plazo. E como vos vou enseñar aquí, a industria ten uns salarios altos. En Galicia, os soldos medios brutos son <coughs> máis altos que noutros sectores. Entonces, a reindustrialización terá soldos altos, pero por eso vai ter un efecto multiplicador a mellor plazo e a largo plazo. Entonces, non só vai ser unha gran inversión ao principio de todo. Ademais, falaban de gastos gubernamentales, que, según o informe Draghi, o goberno non é o que fai o que pon os soldos, senón que son as empresas. Entonces, ninguén sabe os gastos gubernamentais. Sí, adelante. Entonces, si estás hablando de que a largo plazo, si a largo plazo se tiene que invertir en una reindustrialización, ¿cómo garantizamos que no agrave la crisis ecológica? No, eu non estou a dicir eso eu estou que sí, que efectivamente ao principio de todo vai ser unha gran inversión, pero que a largo plazo vai ter un efecto multiplicador. E eso é o que necesita Europa. E ademais falaban dunhas múltiples crisis, que por que temos esas múltiples crisis? Porque Europa non ten a súa producción, non ten a súa producción. Como dicía a miña compañeira Antía, como pasou co fármaco, ahora, como temos unha fábrica en Madrid, somos autosuficientes, que é o que necesita Europa, ser autosuficiente. <coughs> E ademais falaban dun alto custe de materias primas exportadas polos outros países, pero as materias primas son máis baratas que o produto en sí. Entonces, compénsalle a Europa importar ese produto que é máis caro en vez de importar esas materias primas que son máis baratas e producir en Europa? Sí, adelante. ¿Cómo evitaríamos que generara más desigualdad si solo beneficia a las grandes empresas en vez de a la sociedad en general? Pero eu non estou a dicir eso, eu estou a dicir que sí, que efectivamente tamén vai a beneficiar a sociedade, como vos acabo de enseñar en esa gráfica a industria en Galicia é o que ten os soldos máis altos, entonces tamén vai acabar beneficiando a sociedade de algunha maneira, van a ter soldos máis elevados entonces a reindustrialización por esa parte está bastante ben. E tamén falaban da guerra de Ucrania. Eso foi algo inesperado no mundo. Todos naquela época pillounos de sorpresa, pero é que solo pasa unha vez de moitas veces. Cantas guerras pasou Europa? Solo pasou a Primeira Guerra Mundial, a Segunda e ahora está con Ucrania. Entonces, quen afirma que si non que si reindustrializamos vamos ter máis guerras? Ninguén o afirma, solo foi unha agora de repente, e se reindustrializamos tamén vamos ter máis competitividade e vamos a gañar así. Según Joseph Schumpeter, a electricidade non a inventou un fabricante de ceras de brea, senón que <coughs> de ceras de bea. Europa leva demasiado tempo fabricando velas de cera e a reindustrialización será a que traiga a electricidade. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Antón. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do equipo de Xea. Lo primero de todo, buenas tardes a todos los aquí presentes. Como primer refutador, yo soy Joel Fernández y vengo en representación del IES San Xillao. Vengo a demostrar que los argumentos expuestos por el equipo contrario son perfectamente rebatibles. En primer lugar, el equipo contrario expuso un argumento en el que hace referencia a la mejora social. En este argumento quieren dar referencia al crear trabajo en Europa de una mayor calidad. Lo que se ve que si traemos aquí las fábricas estaremos quitándole puestos de trabajo a los territorios donde las empresas fueron deslocalizadas. Además, las industrias europeas deben ver a sus países de origen como regiones favorables, tanto económicamente como para el mundo laboral. Además de que este continente debe de igualar o mejorar las accesibilidades en cuanto a materias primas baratas de países como India, China, etcétera. Dígame. Le podremos quitar empleos a las fábricas que están deslocalizadas, pero ¿no creéis que eso es una explotación empresarial? Porque tienen unos sueldos mínimos, o sea, no trabajar y explotar a los trabajadores es que si le quitamos los sueldos es como si quedaran igual, o sea, no tienen casi sueldos. ¿Cómo creen que van a hacer si no reindustrializamos? Bien, si no reindustrializamos, pues es muy sencillo. Las fábricas seguirán donde están, se crearán nuevas políticas, porque obviamente hay que mejorar esas políticas, pero eso es para otro debate, no es presente en este debate, es algo que no tiene que ver, es algo, digamos, de otro tema. Como decía, además de la gran cantidad de mano de obra a un bajo coste para el empresario, los elevados costes de la energía en Europa, el exceso de regulación y una competencia mundial cada vez mayor y frecuentemente poco fiable, conllevaron a una menor demanda de productos limpios y a que muchas inversiones se hayan trasladado a otras regiones, haciendo muy difícil y complicada su vuelta, ya que fuera del continente europeo las condiciones son mucho menos exigentes y, por lo tanto, más rentable para el empresario. Su segundo argumento fue la autocompetitividad, que viene muy ligado con la innovación, pero aquí también tenemos algo que decir. La cantidad de dinero que se invertiría en un corto periodo de tiempo, sobre todo innovación, sería un riesgo si dicha apuesta no sale como se espera. Las empresas no generarían beneficios para el Estado hasta que todas las deudas se hayan de traslado, construcción, inversión en nuevas tecnologías, etcétera, desaparezcan, lo que conlleva una gran cantidad de años. Esto viene ligado a la implementación de las nuevas innovaciones, ya que estas tienden a ponerse en práctica después de un periodo de tiempo por ejemplo. La implementación de automóviles eléctricos como la solución de usos de vehículos movidos a partir de combustibles fósiles es un proceso innovador que, aunque en 2023 se promovió, esta sustitución hoy en día, 2025, todavía no se ha normalizado. Dígame. ¿Quién os afirma a vosotros que la reindustrialización no será próspera con los salarios? Así, lo acabas de decir. ¿Y quién os afirma a vosotros que sí? Es una apuesta que no podemos asegurar en ninguno de los motivos. Además, si saliese mal, como ya he comentado, podría suponer un problema muy grande. Las empresas gastarían una gran o sea, los estados gastarían una gran cantidad de dinero en favorecer que las empresas volviesen a Europa y no sería muy conveniente para nadie y podría generar un gran problema. Por otra parte, me gustaría comentar algo de la contaminación. Por parte de nuestro segundo argumento, la contaminación es un verdadero problema que no vendría con el futuro, sino que ya es un problema real. ¿De verdad pretenden aumentar vosotros aún más este problema? Pues sí, porque sí, es lo que ustedes están defendiendo. Trasladar todas las empresas deslocalizadas a su país de origen en Europa supondrá un aumento considerable de gastos energéticos, que se traducirán en nuevas plantas de energía no renovables. De acuerdo con las Naciones Unidas, los últimos 8 años vividos fueron los más calurosos de toda la historia. Según uno de los últimos informes publicados por la Organización Meteorológica Mundial, el año pasado la temperatura media global superó los 1,15 grados centígrados en los niveles industriales, siguiendo en 2022 el octavo año consecutivo en el que se supera al menos un grado cada año. Es más probable que se acabe por exceder el límite de 1,5 grados que se marcó como límite en el Acuerdo de París. La ciencia nos dice que el cambio climático es irrefutable, pero también nos dice que no es demasiado tarde para detener su avance. Muchas gracias. Pois moitas gracias, Joel, pola túa intervención. Pasamos agora á segunda quenda de refutación do Pérez Florido, señora Dolores. O barco do meu compañeiro ten que tomar outro rumbo, mirar a outro lado e coller un novo camiño, o da reindustrialización, que é o camiño correcto. Hola, son Pablo e vou facer a segunda quenda de refutación a favor da pregunta plantexada. Vale a pena Europa apostar pola reindustrialización? Nós pensamos que sí. Primeiro din que a reindustrialización significará a contaminación, pero nós non pensamos que non. A reindustrialización ben xestionada pode ser compatible coa sustentabilidade. Moitas industrias están a invertir en enerxías renovables e tecnoloxías que minimizan o seu impacto ambiental. A transición ecolóxica e a dixitalización forman parte da estratexia industrial europea. Ademais, actualmente Europa, para abrir novas industrias, van ter que cumprir un gran número de condicións e premisas. Din que a reindustrialización crearía un gran gasto, pero nós pensamos que non. Actualmente, Europa vai invertir moitos cartos, pero, como xa dixo o meu compañeiro, o que vamos a obter gracias á industria vai ser maior que o beneficio, tanto cos soldos, como os produtos, como as materias, como os soldos. Ademais, din que a reindustrialización son costes elevados e de complexidade. Pero nós pensamos que a falta de materias primas non é un obstáculo en a reindustrialización. Por exemplo, Estados Unidos, un gran territorio, está facendo un ambicioso plan de reindustrialización, ao igual que Corea do Sur, que é un dos países máis industrializados do mundo. Non contan cas materias primas que lles gustaría, pero igualmente apostan por unha gran reindustrialización. Ademais, repítennos unha e outra vez que a reindustrialización tería un alto custo, pero aínda que o custo laboral en Europa é superior ao de outras rexións, os custos totais de loxística, calidade, estabilidade xurídica, etc., fan que a diferencia sexa menor. Ademais, Europa conta cun mercado de alto poder adquisitivo que pode consumir os seus propios produtos. Vale, a súa pregunta? ¿Cómo harías para afrontar los gastos desde un principio para trasladar las fábricas a nuestro lugar? Por mucho que más tarde los fueras a recuperar, ¿qué haces con todo el dinero que has perdido? Como xa dixen, perder cartos nunca se van perder. Como dixen eu, como dixo o meu compañeiro, actualmente habería unha inversión pero pensando no futuro, as ganancias serán moito maiores ca a inversión principal. Ademais, din que a reindustrialización quitaríanos postos de traballos. E nós creemos que a reindustrialización non quitaría postos, senón que crearía outros novos. Crearía empregos de alta calidade e con moi bos soldos. Ademais, din que a reindustrialización, nós pensamos que a reindustrialización ten beneficios a largo prazo, como xa dixo o meu compañeiro. A súa pregunta? Quiero ponerle en una situación hipotética. Imagínate que durante todo este periodo de tiempo donde se ha invertido tanto dinero ocurre una crisis, como la que estamos viviendo. La crisis de 2008, por ejemplo. Imagínate que ocurre en el periodo donde todo este dinero se está invirtiendo. ¿Cómo afrontaría este territorio? Este Pois mira, grazas á reindustrialización poderíamos resistir a tensións xeopolíticas globais e pandemias, porque canto máis cerca teñamos a produción, menos perigo teremos de que en calquer momento non cheguen os nosos produtos, así que o beneficio sempre se vai manter evitando crises e pandemias. Ademais, o meu compañeiro enseñou unha gráfica na que se veu que os soldos non teñen por que baixar, porque actualmente, por exemplo, en Galicia, estes soldos estánse mantendo. E nós comentámoslle tres argumentos, un de autosuficiencia, un de competitividade e un social. No autosuficiencia, como xa dixen, esta reindustrialización axúdanos a resistir fronte a tensións. E ademais, canto máis cerca teñamos a produción, menos perigo teremos de que non cheguen os produtos, polo que non habería ningún marxe de perda. Ademais, reindustrializar Europa favorece a competitividade e innovar máis. Reindustrializar convénlle porque co desenvolvemento de tecnoloxías avanzadas podría competir na economía global e dar un golpe na mesa, empezar a competir contra outros países como facía antes, contra China, Estados Unidos, Corea do Sur, etc. Temos que volver ao punto inicial, a donde debería estar Europa, nun gran lugar. E un último social donde reindustrializar e crear empregos de mellor e maior calidade e con moi bos soldos, porque Europa sempre pensa nos seus habitantes. E o que queren os habitantes é ter bos traballos e ademais con bos soldos. Polo que, en resumo, podemos afirmar que a necesidade da reindustrialización para que os nosos bens de consumo dependan o menos posible de importacións, a conveniencia dunha renovación na maneira de producir no eido industrial e a ventaxe que suporía a mellora das condicións laborais. Resúmese nunha idea: hai que apostar pola reindustrialización. Non é unha opción, senón que é a opción que debe seguir Europa para poder gañar esta batalla. Moitas gracias. Pois moitas grazas, Pablo, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda quenda de refutación do Isan Xillao. Ahora mismo nos encontramos en el núcleo y en el centro del debate. Por eso mismo es motivo de analizar los argumentos con una visión mucho más crítica y presentar nuestra clara oposición a los argumentos contrarios. Buenos días a todos y a todas, soy Icía y vengo como segunda refutadora representando a IES San Sillao. Para comenzar, habéis defendido un argumento y un contraargumento diciendo que la dependencia que ganaría Europa sería beneficiosa, pero eso no se puede asegurar. Además, a pesar de que Europa adquiera independencia a la hora de producir, el impacto ambiental que esto supondría puede tener muchas más consecuencias que beneficios, como presentamos en nuestro primer argumento. La producción intensiva de materias primas, tecnología avanzada o energía puede generar emisiones de efecto invernadero contaminantes y desperdicios, por lo que sin un enfoque sostenible, el proceso de reindustrialización puede tener efectos negativos en el medio ambiente. Sí, por favor. ¿Quién os afirma que a largo plazo las nuevas tecnologías no tomen medidas? Es que las nuevas tecnologías vienen dadas de otras cosas que usamos que no son tan que no usan esos materiales que usan las nuevas energías, y no nos afirmamos que todas las industrias pueden usar esas nuevas tecnologías o se lo puedan permitir, lo que os contradeciría en vuestro argumento. Para seguir, la competitividad global de la que hablan podría verse afectada porque los costes a largo plazo derivados de la contaminación y del cambio climático podrían reducir la capacidad económica en Europa en un futuro. Antonio Turiel, investigador científico en el Instituto de Ciencias del Mar, CSIC, es un claro crítico de la supuesta transición energética, porque esto no supone una sustitución, sino que debería de ser una suma de energías que se van descubriendo poco a poco. Sí, dime. Si Europa no apuesta por la reindustrialización, entonces en que se basa para no perder ese poder que ten Europa? Podes volver a preguntar? Vos decides que Europa ten poder, pero que non ten poder, entón, que outra opción aparte da reindustrialización hai? Pues la opción de conseguir las energías de otros lugares. Realmente ahora mismo estamos usando las materias primas de otros lugares, igual que la reindustrialización en Estados Unidos de la que habláis, usan las materias primas que necesitan, porque no todos tenemos las mismas materias. Entonces, la reindustrialización de la que disponemos en Europa no nos conllevaría a tener una solución de materias primas, porque seguiríamos dependiendo de terceros países que nos las ofertan. Para cambiar de tema, decís que beneficiará que la reindustrialización beneficiaría, pero la realidad es que una industria, por muchas modernidades que implanta de la tecnología, el uso de adopción de estas tecnologías sigue siendo una gran fuente de contaminación a largo plazo. La fabricación de baterías y coches eléctricos contaminan mucho debido a los combustibles fósiles en su producción. Sí. Vale, los coches eléctricos pueden contaminar, pero como nosotros dijimos, a largo plazo, ¿cómo va a acabar? No, no estáis pensando a largo plazo, solo estáis pensando en el presente. No, porque realmente a largo plazo, aunque las nuevas tecnologías vengan, aunque las nuevas tecnologías tengamos y tengamos esa disponibilidad, no todo el mundo va a poderse permitir comprarse eso. Entonces, en un futuro, por mucho que haya una reindustrialización, esa gente no va a poder ganar esas materias primas de las que habláis, no va a poder comprarse esas... La gente no va a poder seguir usando, no va a poder cambiar y hacer una transición energética para que no haya una contaminación tan grande, sino que van a seguir usando los combustibles fósiles de los que dependemos aún hoy en día. Transportar las fábricas desde otros lugares a Europa y los materiales genera emisiones, ya que los transportes siguen dependiendo del petróleo. Las tecnologías verdes no son suficientes aún, como he dicho, e incluso para contar con ellas es necesario el uso de materiales contaminantes, como puede ser la construcción de paneles solares y aerogeneradores. Decís que deberíamos usar las energías renovables ahora para un futuro, pero si agotamos las energías fósiles no podemos producir las renovables. Como bien afirmó Cédric Latouche, la prioridad principal debe ser construir sociedades más justas. Y decimos que sí a una transición ecológica, pero ¿estamos pensando en todas las clases sociales y en los lugares más asolados al fabricar esto? Hay una mala percepción de la realidad y es que por culpa de los medios de comunicación, ya que cada vez se le dedican menos capitales y menos personas y por eso se sienten, cambian el flujo de información y se han calificado todas las energías como verdes para utilizarlas, pero no todas provienen de ello y provienen de combustibles fósiles que contaminarían. También mostráis una gráfica que muestra el salario medio de Galicia y que tienen unos salarios altos y afirman la evidencia a la sociedad, el beneficio que ganaría la sociedad. Pero estamos pensando en las sociedades que van a perder todas esas industrias. Si traemos los salarios aquí y traemos más empleos aquí, perderán esos empleos los perderán en otros lugares. Para finalizar, vamos a hacer un pequeño resumen de nuestros argumentos, donde diremos que la reindustrialización es una apuesta arriesgada y poco sostenible. Las crisis industriales del pasado han demostrado que este modelo genera dependencia económica, empleo precario y daño ambiental. Además, la automatización reduce la necesidad de trabajadores, lo que la reindustrialización no garantice empleo estable. Muchas gracias. Pois moitas grazas, Icía, pola túa intervención. Damos agora paso á quenda de refutación do equipo de San Xicao. Bos días, honorables membros do xurado, apreciado público e compañeiros de debate. Chámome Silvia e son a encargada de rematar este interesantísimo debate no que os dous equipos defendemos ideas moi diferentes respecto da pregunta que se nos propuxo. Compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? Se ben é un tema complexo e polo tanto non ten unha solución sinxela nin inmediata. O noso equipo reafirma que a reindustrialización non é a solución para os problemas cos que ten que combater Europa. Nun primeiro lugar, a reindustrialización é un proceso extremadamente complexo e que leva consigo altos custos. Require grandes investimentos en infraestructuras, formación laboral e nas tecnoloxías. Por outra parte, non podemos esquecer a deslocalización e a globalización existentes na actualidade. Non todas as industrias volverán a Europa por mor dos custos laborais ou das vantaxes de fabricación en países con menor regulación ambiental ou social. Agora, que quere facer Europa? Pensar só en sí mesma, sen ter en conta o resto dos países? Traer as industrias de novo cun alto impacto ambiental e económico? De verdade pensamos que isto é mellor? Europa, a finais do século XIX, no reparto colonial non tivo en conta a civilización que xa vivía aí. A reindustrialización pode supoñer facer algo semellante, abandonar os países en vías de desenvolvemento, adquirir as súas materias primas para pensar só na nosa economía. O forte impacto ambiental, como estamos contradicindo ao voso equipo que dicides que unha reindustrialización basada que non contaminaría, isto non sería así, xa que causaría desafíos que habería que superar en torno a esta transición enerxética. A medida que se renova a industria, tamén require un cambio na forma de producir esa enerxía. Este proceso, se non se xestiona adecuadamente, é costoso e lento, especialmente nun momento no que moitas empresas teñen que adaptarse á transición verde sen perder competitividade. Nun segundo e último lugar, a concentración de fábricas de novo en Europa fará que a contaminación sexa un problema grave, xa que actualmente é un problema con solución a longo prazo. Ademais, as novas tecnoloxías e enerxías renovables son apostas de futuro que non solucionan nada na actualidade, na que dispoñemos dunha gran cantidad de fontes de enerxía non renovables. Agora, unha pregunta, as enerxías renovables son tan renovables como pensamos? As enerxías renovables son aquelas que se obteñen de fontes naturais que se rexeneran. Sen embargo, aínda que as chamades renovables non son completamente inagotables. As turbinas eólicas e os paneles solares necesitan materiais para ser fabricados, como a emisión de CO2. Na actualidade, Europa o que necesita é de crecer económicamente, xa que hai unha sobreprodución de bens non necesarios. É dicir, hai que producir e consumir menos para lograr un equilibrio económico. Porque senón, a imaxe das praias de Ghana cheas da nosa roupa convertirase nalgo habitual. Queremos convertir a outros países no vertedoiro de Europa? Moitas grazas pola vosa atención. Pois moitas grazas, Silvia, pola túa intervención. Damos paso agora á conclusión do equipo a favor para pechar este debate. Moi boas tardes. O meu nome é Julio e son o que vai facer a quenda de conclusión do equipo a favor. Antes de máis, quería darlle a noraboa ao equipo contrario polo traballo feito. Coñecemos a dificultade de preparar un debate. Agora, logo de analizar como foi o debate, gustaríame facer algunhas observacións sobre varios aspectos. O equipo contrario empregou un argumento de costes elevados e complexidade, no que dixeron que a demanda de produtos libres son globalizados. Os meus compañeiros refutaron eso dicindo que un exemplo que ata agora Europa produce como moito un 10% dos semiconductores no mundo, elemento esencial para a fabricación de coches eléctricos, e iso faina dependente. Por iso necesita a reindustrialización, para deixar de ser tan dependente. Un segundo argumento de contaminación, no que dixeron que as enerxías limpias, no que dixeron que hai crisis climáticas e guerras en Ucraína. Os meus compañeiros refutaron iso dicindo que a pesar de que algúns argumentan que a reindustrialización danará ao medio ambiente, a estratéxica europea é apostar por unha transición verde e digital. En canto ao de Ucraína, os meus compañeiros dixeron que foi algo inesperado. En ningún momento se sabe se vai volver a pasar. <clears throat> Pola nosa parte, subliñamos a necesidade de que os nosos bens de consumo dependan o menos posible das importacións e puxemos como exemplo moi próximo o que pasou en marzo de 2024 co paracetamol. Insistimos na conveniencia dunha maior innovación, e esa innovación, como se indicou na gráfica de Corea das patentes, vén da man da industria. Falamos tamén da enorme vantaxe social que supón ter mellores salarios e condicións laborais. Non é reindustrializarse, porque senón que detrás deste proceso hai unha repercusión positiva na vida dos cidadáns e cidadás europeos. Reafirmámonos, pois, en que Europa compensa apostar pola reindustrialización. É moito. E á vista do que vimos de explicar, é a única opción que lle queda. Este home que vedes na imaxe é Robert Schuman, un dos creadores da Comunidade Europea do Carbón e do Aceiro, o actual embrión da Unión Europea. Estas son as súas palabras. A posta en común das producións de carbón e aceiro cambiará o destino destas rexións, que durante tempo se dedicaron á fabricación de armas, das que elas mesmas foron as primeiras vítimas. Hoxe, 75 anos despois, a guerra de Ucraína, a perda de relevancia de Europa no mundo e o seu declive económico en relación con China e Estados Unidos fannos mirar a vista atrás e pensar que, como sucedera hai tempo coa unión das producións de carbón e aceiro, agora a alianza das tecnoloxías digitais máis avanzadas e das tecnoloxías limpas protagonizará o renacer desta Europa. Unha Europa avellantada din moitos, pero cos suficientes folgos para volver a ser referencia no mundo. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Julio. Damos así por concluído este debate e vémonos en 10, 15 minutos arriba para o feedback. Si quero dentro de 5 segundos. Bueno, se vos parece, vamos facendo a presentación e vamos empezando, chicos. Nada, en primeiro lugar, benvidos e benvidas todas a este programa que, como sabedes, está organizado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Antes de nada, vamos facer o sorteo de posturas e así xa ides organizando os papeis e xa estamos máis tranquilos. A favor e en contra. Ben, entón temos o CPR Plurilingüe Real Colexio Padres Escolapios a favor e o IES Castelao en contra. Recórdovos a pregunta do debate, que a esta hora xa máis que a sabemos, que é se lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. Os encargados de xulgar este debate vamos ser María Xesús López, Tami Cacheiro e o mesmo Martín Gómez. Recórdovos que o debate vaise desenvolver nas seguintes quendas. Unha exposición inicial a favor e outra en contra, despois as quendas de refutación, a favor en contra, a favor en contra, e ao final invírtese a orde, temos a conclusión en contra e remata o debate a conclusión a favor. Sen máis, lembrade que non se pode ter contacto co público nin cos preparadores, silenciados os dispositivos móviles, e máis nada, desfrutade e demostrádenos o moito que aprendestes, que seguro que vai ser un debate moi interesante. Dádeme 5 minutiños e xa podo empezar a postura a favor, vale? Era mío. No, no. Pasa nada. Por eso me quedei. Pois sí que tiene contacto. Como é? A favor escolar. Sí. En contra, IES Castelao. Ben, pois pola nosa parte, cando queira o equipo a favor, pode empezar, vale? Como sabedes, eu xa lle dou o tempo cando empecedes a falar, así non perdedes ningún segundo, que son valiosos. Hai un boli aquí, non sei si... Ah, será del equipo anterior, si quieres lo cojo yo por si luego se me. Gracias. Imaginen una partida de cartas entre las principales potencias económicas. Estados Unidos juega la carta hegemonía para mantener el poder a toda costa. China juega su carta ascenso para intentar desafiar la orden global establecida. Y Rusia juega su carta supervivencia para intentar recuperar la influencia perdida. Bueno, buenas tardes. En primer lugar, aprovecho para saludar al público, al jurado y desearle buena suerte al equipo contrario. Mi nombre es Alejandro y junto con mis compañeros Gema, Mauro y Ángela defendemos la postura a favor de este debate. Venimos en representación del Colegio Escolapios de Monforte y desde nuestro equipo la respuesta a esta pregunta es un categórico sí. Antes de presentar nuestra línea argumental, nos gustaría aclarar algunos conceptos clave de la cuestión formulada. La reindustrialización es el proceso necesario para recuperar el peso de la participación de la industria en el Producto Interior Bruto Nacional. Y para definir el término Europa nos centramos en aquellos países que ya tienen acuerdos económicos entre ellos. Estos son los 26 países de la Unión Europea y aquellos incluidos en el Espacio Económico Europeo y la Asociación Europea de Libre Comercio, que son Reino Unido, Liechtenstein, Noruega, Islandia y Suiza. Tras analizar la pregunta, vamos a defender nuestra postura a favor a través de la siguiente tesis. La reindustrialización es el motor que propulsa la autonomía, el progreso y el bienestar, sustentada por nuestros tres sólidos argumentos. Un primer argumento sobre el incremento de la autonomía, un segundo argumento sobre el desarrollo regional y un tercer argumento sobre la consolidación del estado de bienestar. Comenzamos con nuestro primer argumento sobre el incremento de la autonomía. Este argumento sostiene que la industrialización provocaría una mayor autonomía en Europa, lo que haría que dependiera menos de las industrias emergentes. Las políticas de reindustrialización se enmarcan dentro del proyecto Next Generation EU, que además moviliza la transición económica entre la transición digital y ecológica. La reindustrialización buscaría reducir la dependencia, ya que fomentaría el trabajo y la estabilidad ante posibles crisis, según la evidencia del Consejo de la Unión Europea. Pasamos a nuestro segundo argumento sobre el desarrollo regional. La reindustrialización de Europa contribuiría a un desarrollo equilibrado entre las regiones europeas, lo que disminuiría las diferencias económicas y sociales. Una evidencia del Banco Mundial demuestra que los países menos desarrollados tienen menos oportunidades, lo que agrava la inmigración forzada y sobrecarga las grandes ciudades. Además, el Fondo Monetario Internacional indica que la descentralización fomenta la diversificación productiva. Y por último, un informe de la Comisión Europea confirma que sus políticas de cohesión redujeron la brecha económica entre regiones. Para final, nuestro tercer argumento sobre la consolidación del estado de bienestar. La reindustrialización garantiza derechos básicos como la salud, la educación y la seguridad social. Genera empleo estable y recauda impuestos para servicios públicos y aparte de impulsar la innovación en sectores como la inteligencia artificial y las energías renovables. Una evidencia de Eurostat demuestra que la industria es una fuente clave para la recaudación fiscal. El Fondo Monetario Internacional evidencia que los países con un sector industrial sólido tienen menos desigualdad. Recapitulando, les recordamos nuevamente nuestra tesis. La reindustrialización es el motor que propulsa la autonomía, el progreso y el bienestar, sustentada por nuestros tres sólidos argumentos: incremento de la autonomía, desarrollo regional y consolidación del estado de bienestar. Volvamos a la mesa de juego. Hay un jugador que estuvo observando la partida y esperando el momento oportuno para actuar. Este jugador es Europa, con su rica historia, interculturalidad y capacidad de innovación. Decide observar con cara de póker las jugadas de sus compañeros. Muchas gracias. Pois moitas grazas, Alejandro. Damos paso á exposición inicial en contra. Como nos recuerda la obra El Principito, lo esencial es invisible a los ojos. Cita que enfatiza los valores humanos y la conexión entre las personas. Hoy la traemos aquí porque nosotros creemos que es importante que un modelo de reindustrialización únicamente centrado en el incremento de la producción y la eficiencia económica corre el riesgo de deshumanizar nuestra sociedad, dejando atrás la calidad de vida y el desarrollo integral de cada individuo, algo que convertiría a lo más importante como los valores humanos en invisibles. Buenos días, estimado jurado, querido público y compañeros del equipo rival. Mi nombre es Arantxa y hoy, juntos con mis compañeros, os demostraremos por qué la reindustrialización no es el camino que debe optar Europa, sino que sería el final de nuestra forma de vida. Para defender nuestra postura usaremos tres argumentos. El primero, el de la economía ambiental; el segundo, el prioritario; y el tercero, el social. El primero. Sí. El primero, del impacto ambiental, demuestra lo que es una reindustrialización descontrolada, que sirve para demostrar muy fácilmente cómo de fácil es ignorar el impacto ambiental y social que supondría una reindustrialización rápida, masiva y desbocada, cuyo final, como todos sabemos, sea donde sea, siempre será el fracaso. Tal y como demuestra la tasa de pobreza del 32,8% del Estado. del Estado en la actualidad, datos aportados por el Servicio Estadísticas. Para continuar, por el segundo argumento, el prioritario, me gusta, como todos sabemos, empezar por el tejado de una casa no tendría sentido, como tampoco tendría sentido empezar a reindustrializar el sector terciario si aún no hemos reindustrializado el primario, porque del primario obtenemos las materias primas que utilizamos en el sector terciario, del cuya obtención ya dependemos entre un 60 y un 70%, que son datos aportados por la Eurostat. Así que no necesitamos desarrollar el tejado de nuestra economía. Lo que necesitamos es reforzar los cimientos para poder construir una casa estable, renovada y resistente a posibles adversidades. Para terminar, terminaré, por valga la redundancia, con el argumento 3, el social, que me gustaría traer a colación uno de los principales problemas de nuestra sociedad, que es el hiperconsumo, problema que se vería reforzado gracias a la reindustrialización, porque de nuevo lo más importante se volvería en invisible. Este mismo problema ya fue cuestionado por el filósofo francés Gilles Lipovetsky, que cuestionó si el consumo excesivo conducía a la felicidad. Así que yo os pregunto, ¿conduciría a la felicidad la reindustrialización o simplemente la llevaría a su declive? Es necesario que adoptemos un enfoque de reindustrialización que priorice el bienestar humano y la sostenibilidad, para asegurar que el progreso tecnológico sirva para construirnos un futuro más justo y equitativo para todos, pero sobre todo para que siempre recordemos que lo esencial se siente y se sufre, no se compra ni se ve. Muchas gracias. Perdón. Moitas grazas, Arancha. Vamos logo coa quenda de refutacións o equipo a favor, cando queira. Europa sabe que no puede competir con Estados Unidos en poder militar, con Rusia en recursos naturales o con China en crecimiento económico. Pero Europa tiene unas cartas que los demás no. Muy buenas tardes a todos. Mi nombre es Mauro Rodríguez Vázquez y voy a hacer la primera refutación a favor por parte del equipo de Escolapios. A continuación me gustaría refutar su exordio, en el cual ustedes comentan sobre los valores humanos. Pero lo que ustedes no se dan cuenta es que para estos valores humanos necesitamos el estado de bienestar, en el cual nos aseguramos una seguridad social, nos aseguramos una educación y nos aseguramos una educación de calidad. Y para esto, la industria sería clave, ya que todo el dinero que pudiésemos recoger por esta industria a lo largo de toda Europa podría impulsar el estado de bienestar todavía más, haciendo que fuese incluso mejor de lo que ya es, beneficiando así estos valores humanos y estos derechos. Ustedes, en su primer argumento, comentan que la pobreza, por culpa de la reindustrialización, empeoraría, de lo cual no estamos de acuerdo, a pesar de que entendemos su punto de vista, pero no estamos de acuerdo. ¿Por qué? Porque la reindustrialización en toda Europa generaría mucho empleo, ya sea Generaría mucho empleo, básicamente. En su segundo argumento, ustedes comentan que en vez de reindustrialización tenemos que ser resistentes. Pero, ¿cómo vamos a ser resistentes ante crisis y situaciones complicadas si no podemos abastecernos a nosotros? Porque esto se hila con mi primer argumento sobre el incremento de la autonomía, en el cual les explico que la pandemia de la COVID-19 y la guerra en Ucrania han dejado expuesta a Europa y la dependencia que tenemos ante terceros en dos de los mercados más importantes, la farmacia y los semiconductores. La reindustrialización busca fortalecer esta producción local, haciendo que tengamos esos recursos en caso de que en situaciones de conflicto no se nos permita. La globalización ha deslocalizado industrias clave como la automoción, aumentando la vulnerabilidad europea ante China e India, tal y como se ven en estas estadísticas de Build Your Dreams, en la que se demuestra la importancia de los coches eléctricos para suplir las carencias europeas. Esto a su vez impulsaría la creación de empleo, aumentaría el Producto Interior Bruto y mejoraría la estabilidad económica. La Ley Europea de Chips es un ejemplo concreto de esta estrategia, movilizando inversiones multimillonarias para aumentar la producción de semiconductores en Europa y reducir la dependencia en Asia. Dígame. Si no reindustrializamos, ¿cómo? Damos paso a nuestro segundo argumento, sobre el desarrollo regional. La reindustrialización, según este punto de vista, actuaría como un catalizador y un crecimiento más homogéneo entre las distintas áreas geográficas. Esto ayudaría a disminuir las disparidades y a reducir la necesidad de las personas que se ven obligadas a cambiarse de ciudad por su trabajo. Esta afirmación está respaldada por datos e informes de entidades de gran prestigio como el Banco Mundial o el Fondo Monetario Europeo. Saben, Europa puede no contar con todas las cartas y las fichas, pero cuenta con tecnología, sostenibilidad, visión estratégica, empleo de calidad y sobre todo energías renovables. Muchas gracias. ¿Puedo quitar esto? Ay, sí, Dios mío. Sí. Cuidado, Sancho, que vienen gigantes. Buenos días, estimado jurado y estimado equipo rival. Mi nombre es Joel J. y hoy tengo la responsabilidad, pero sobre todo el gran privilegio de poder defender nuestra postura en contra y hacer una refutación sobre vuestro punto de vista proporcionado. En vuestra tesis afirmáis que la reindustrialización es el motor que potencia el desarrollo y el progreso. Aunque reindustrializar os pueda parecer a vosotros una solución bastante llamativa para la economía, tenéis que tener en cuenta sus riesgos. Habláis de desarrollo sostenible como economías verdes y demás, pero ignoráis que limita el crecimiento económico al no ser igual de potentes que unas energías no renovables. También hablasteis de resistencia, pero no de diversidad, concepto que concretaré muchísimo más adelante. Nosotros nos posicionamos totalmente en contra de la reindustrialización europea, tal y como afirmamos en nuestra tesis. La reindustrialización no es la solución, es destrucción. Por lo tanto, la respuesta ante la pregunta planteada es un claro, pero sobre todo rotundo, no. A menudo la reindustrialización es presentada a nosotros como sociedad de la solución a los problemas económicos y laborales de nuestro tiempo. Se argumenta que la industrialización promete mejorar la producción y también incluso el consumo de nosotros como sociedad. Sin embargo, esta visión ignora completamente las consecuencias ambientales, sociales y económicas que la misma conlleva. No es casualidad, sino causalidad, que los países como Argentina o Estados Unidos, que son los que más han apostado por actividades reindustrializativas, son los que a día de hoy tienen desigualdades económicas y ecológicas. ¿Cómo justifica que la reindustrialización no es una oportunidad para adoptar modelos de producción más sostenibles y respetuosos con el medio ambiente, reduciendo nuestra huella de carbono? Lo firmamos, pero parcialmente, porque tenemos que tener en cuenta que, por un lado están las energías renovables y las no renovables. Hablamos en un tema de interés, a una industria que le interesa producir en masa, en cantidad. Por lo tanto, generalmente eso es lo que usan para apostar por residuos que contaminan más. Bueno, un ejemplo claro de los peligros de una reindustrialización desastrosa o mal gestionada es la crisis económica padecida por Detroit en Michigan en el año 2008. Detroit durante décadas, a partir de los años 50, fue el epicentro total de la industria automotriz, teniendo inmensos pilares como Ford, General Motors o Chrysler. Sin embargo, la excesiva dependencia del sector automotriz y por la falta de diversificación, cuando la crisis financiera del 2008 a continuación golpeó, Detroit no estuvo preparada para tener un sustento respetable sobre el cual abastecerse. Como el propio Don Quijote, Detroit luchó contra los molinos de viento, creyendo que eran gigantes, aferrándose a un modelo industrial del pasado bastante anticuado, y cuando la realidad le golpeó, sus fábricas de acero se oxidaron y su motor económico finalmente dejó de arrancar. Según datos del Censo de Labores Estadísticos estadounidense, en el 2013, Detroit se declaró en total bancarrota. La ciudad, que en los 50 tenía 1,8 millones de habitantes, en el año 2013 se vio reducida a menos de 700.000. Aproximadamente el 33% de sus habitantes vivían en condiciones de pobreza y una tasa de desempleo superando el 20%, como se puede ejemplificar aquí en la gráfica en los años correspondientes, ejemplificando el declive. Dime. ¿Cómo podemos garantizar la estabilidad económica a largo plazo sin diversificar nuestra base productiva y reducir nuestra dependencia de sectores volátiles como el turismo? ¿Puedes reformular la pregunta? ¿Cómo podemos garantizar una estabilidad económica a largo plazo sin diversificar nuestra base productiva y reducir nuestra dependencia de sectores volátiles como el turismo? Pues mira, hablas de diversidad y dependencia. Por lo tanto, una estrategia bastante sostenible a largo plazo podría ser depender de muchísimas pero pequeñas fuentes. Por lo tanto, si nos falla una, tenemos muchísimos más abastecimientos sobre los cuales apoyarnos. Como bien dice la Escuela Europea de Humanidades, hemos dejado de estar en una sociedad consumista y hemos entrado en la era del hiperconsumo, concepto que os voy a concretar ahora con un muy didáctico ejemplo. ¿Veis al perro de esta imagen? Su peso corporal es de 26 kilogramos y el de este otro de aquí es de 11 kilogramos. Según la Agencia Europea de Medio Ambiente, cada europeo consume más de 26 kilogramos anuales, de los cuales solo se desprenden 11. Y tan solo el 87% de la misma es incinerada y menos del 1% es reutilizada en nuevos recursos textiles. Ante problemas como los recién planteados, planteamos una doble solución. Por un lado, reducir el consumo insaciable y, por otro, mejorar la producción en bienes realmente necesarios. Porque, como ya hemos comprobado, vivir en una sociedad voraz no es la solución, sino su destrucción. Muchísimas gracias y es Castelao. Ben, grazas, Joel. Damos paso logo á segunda quenda de refutacións. O equipo a favor cando queira. Perdonad una cosa, ¿es vuestro? No. No. Pues... Mientras los demás jugadores se centran en ganar la mano, Europa piensa en el futuro, en ganar la partida. Además, invierte en investigación, desarrollo e innovación y trabaja duramente para mejorar la educación. Hola, muy buenos días a todos. Mi nombre es Gemma Criado y soy la encargada de realizar la segunda refutación por parte del equipo de Escolapios. Estamos totalmente a favor de la reindustrialización de Europa, ya que es la clave para el control económico, reducir la dependencia y garantizar la soberanía del continente. A continuación, me gustaría comenzar mi refutación. En este caso, primeramente responderé a la pregunta que le hicieron a mi compañero y no pudo contestar. En este caso, por supuesto que tenemos que reindustrializar, ya que si queremos incrementar nuestra autonomía y exportar más, esta es la solución. Además, ustedes dijeron que no hablamos de diversidad, pues sí que hablamos de diversidad, porque efectivamente la reindustrialización la enfocamos en el futuro, original, con nuevas ideas, como ya hablé en mi exordio de innovación, desarrollo e investigación. Además, me gustaría refutar su segundo argumento, el prioritario, en el que dicen que no hay recursos en Europa y que son importados, pero efectivamente en nuestro primer argumento de incremento de la autonomía, sostiene que la reindustrialización proporciona una mayor autonomía de Europa, reduciendo así su dependencia de las industrias. De hecho, la reindustrialización buscaría reducir esa dependencia, ya que fomentaría el empleo y la estabilidad ante posibles crisis, según la evidencia del Consejo de la Unión Europea. Sí, su pregunta. ¿Cómo podrías asegurar que teniendo tu propia producción en Europa sería muchísimo más barato que, por ejemplo, si la tuvieras del exterior? Es que nosotros buscamos calidad, que es lo principal, para favorecer a todos los ciudadanos. Bien, continúo con su tercer argumento social, en el cual hablan del hiperconsumo. En este caso, este hiperconsumo se basa en la posibilidad de esta, es decir, que sea por precios bajos, además de, en este caso, la posible baja de la calidad, como acabo de comentar anteriormente. Y también hablan del bienestar humano, pues en este caso, con nuestro tercer argumento, nuestro estado de bienestar, la industria sostiene que los servicios esenciales crean empleo y recaudación claves para, en este caso, el estado de bienestar, como muy bien dijo mi compañero Mauro anteriormente. Además hay una evidencia de Eduardo Bueno Campos, aquí, en su estudio La economía y organización industrial como paradigma del desarrollo sostenible, que además señala que la reindustrialización en Europa puede reforzar el estado de bienestar, como bien he dicho, creando industrias sostenibles que fomenten la inclusión social y económica. Además, también me gustaría decirles que hablan del bienestar humano, es que efectivamente hay en algunas regiones en el que no existe. Sí, su pregunta. Si la reindustrialización la veis tan viable, ¿por qué actualmente no hay empresas privadas invirtiendo masivamente en la misma? ¿Podría repetir su pregunta, por favor? Si la reindustrialización la veis tan viable, ¿por qué actualmente no hay empresas privadas invirtiendo dinero masivamente en reindustrializar? Pues en este caso, en nuestro segundo argumento de desarrollo regional, ya que la reindustrialización puede ayudar a equilibrar el crecimiento entre las diferentes regiones y reducir desigualdades. Además, el Banco Mundial señala que la falta de oportunidades industriales sí fomenta la inmigración, pero por otro lado, Paul Krugman, si me permiten, aquí está. Paul Krugman, en Increasing Returns and Economic Geography, argumenta que al favorecer la concentración de toda la producción en áreas específicas, se reducirían costes de producción y disparidad entre regiones, promoviendo un crecimiento económico muchísimo más equilibrado. Perdonen. Además, Europa tiene muchísimos puntos fuertes. En este caso, la historia y la tradición, La tecnología y la innovación, ya que Europa sigue siendo un líder mundial en investigación y desarrollo y creemos que deberíamos mantener eso, además especialmente en sectores de alta tecnología. En este caso, no sé si conocen una empresa llamada HMD Holding, que es la única empresa en todo el mundo que fabrica las máquinas que fabrican los microchips, en este caso. Y además la calidad y el valor añadido, que la industria europea se caracteriza por la producción de bienes de alta calidad y valor añadido, lo que permite competir en mercados especializados. Bueno, en este caso Europa cuenta con muchísimas ventajas. En este caso, las empresas tendrían muchísima más calidad, los productos serían más vanguardistas y su economía muchísimo más resiliente. En este caso, la reindustrialización es la clave para liderar la economía del siglo XXI. Muchas gracias. Bueno, teño que darvos un aviso por tempo, porque nos pasamos ese segundo. Sabedes que se non hai máis avisos non vai ter ningún tipo de repercusión, vale? Tede cuidado. Hola, buenos días, mi nombre es Isaac y antes de desarrollar mi argumento me gustaría refutar los vuestros. Durante la introducción hablasteis sobre la definición de reindustrialización y dijisteis, afirmasteis con seguridad de que iría de la mano con el PIB. Pero no sé si sabéis que esa definición es parcialmente correcta. El objetivo principal de una reindustrialización es renovar su industria, no buscar el aumento del dinero, ya que eso daría un declive del mismo y de nuestra calidad de vida. Luego también, por otra parte, afirmasteis que Europa no puede competir. Pero es que Europa siempre ha competido. A lo mejor no ha competido en los parámetros que vosotros buscáis, pero si buscamos datos históricos y recientes, Europa ha sido el mayor productor en el sector automovilístico. Luego también hablasteis del bienestar con vuestro tercer argumento y queréis impulsarlo, pero es que el bienestar ya está impulsado. Por algo hoy en día hay instituciones y sindicatos que regulan esas normativas. Enfocarnos nuestro dinero en el bienestar sería una pérdida de dinero. Lo que deberíamos hacer sería enfocarlo en una base industrial sólida. Esta sería una buena respuesta a un argumento vuestro, que dice así: si Europa cuenta con una visión estratégica y una tecnología, ¿por qué no estamos al nivel que el resto de potencias? Vosotros dijisteis, con vuestras imágenes, que Europa tenía tecnología y visión estratégica. Pero si de verdad la tiene, ¿por qué nosotros no estamos al nivel de China, de Japón o de Estados Unidos? Y para esto yo tengo la clave, porque ellos tienen una base fuerte y sólida, nosotros una frágil. Como todos bien sabemos, ningún médico hoy en día podría ejercer su profesión sin primero aprender las partes del cuerpo en primaria. Tiene una base sólida. Ninguno de nosotros estaríamos aquí sin tener unos buenos argumentos redactados. Por ello, todo lo grande que tenemos hoy es gracias a una buena base. ¿Sí? Usted ha dicho que la reindustrialización y el PIB no tienen nada que ver, pero ¿cómo justifican ustedes el trabajo que provocaría la industria, que es lo que impulsaría el PIB? Corrijo, yo he dicho parcialmente, no tiene por qué ir de la mano directamente. La primera intención de la reindustrialización sería renovar. Otras intenciones secundarias sería aumentar el PIB. Prosigo. Vamos a hablar de datos concretos. La ASML Holding, empresa europea de Países Bajos en máquinas de litografía y semiconductores, compra su materia prima en una empresa estadounidense llamada Zimmer, por lo que no colabora con el sector primario en Europa. Si este sector aumentase, sería una fuente local de materias primas de las que empresas pequeñas, medianas y grandes se podrían aprovechar. Nuestro objetivo no es una reindustrialización, es mejorar nuestros cimientos. Ya que gracias a ellos tenemos todo lo que hoy en día tenemos. Esa cámara nos estaría grabando gracias a un sector primario. Nosotros tendríamos ropa gracias a un sector primario. Ahora, quería mostraros datos de la FAO, Food and Agriculture Organization. El 17% del PIB total de China proviene de actividades del sector primario, pero tan solo el 1,7% del PIB de la Unión Europea procede del sector primario. Vamos a hablar de datos concretos. En 2022, el 2,3% del PIB de España pertenece al sector primario. El de Letonia apenas llegaba al 5%. Eso se puede ver claramente en esta gráfica, en el que los países con un azul más intenso llegan de milagro al 5% y los con el menos intenso azul están entre el 0,2 y el 4%. ¿Sí? ¿Cómo ustedes pueden justificar que la reindustrialización es una oportunidad para impulsar la investigación y el desenvolvimiento en sectores clave como la energía renovable, la inteligencia artificial o la biotecnología? Prácticamente, ese último punto que has dicho, biotecnología, Europa ya es puntera. España, hace poco se han hecho investigaciones nuevas sobre biotecnología. España es un país puntero. ¿Por qué reforzarla si ya somos los primeros? ¿Por qué China? ¿China busca reforzar su tecnología? No, porque ella es la primera. Nosotros deberíamos buscar reforzar el sector primario, algo en lo que ellos nos ganan. Vale. Ante este problema podemos plantear dos diferentes soluciones. La primera, incentivar la formación y el empleo en el sector primario con políticas que hagan atractivos estos trabajos para las nuevas generaciones. La segunda sería favorecer la modernización en la tecnología de producción agrícola y ganadera para mejorar la eficiencia y reducir la necesidad de mano de obra. Muchas gracias. Ben, pois, como sabedes, agora invírtese a orde, tócalle ao conclusor do equipo en contra, Elías Castelá. Después de lo escuchado hasta ahora, solo puedo hacer una cosa, aplaudir. Pero aplaudir porque casi conseguís convencer a los aquí presentes de que lo correcto es destruir el planeta. Sin embargo, dejad que primero me presente. Buenos días, mi nombre es Hugo y soy el encargado de realizar esta conclusión en la que recordaré los puntos fuertes de nuestra defensa, como por ejemplo, ante su primer argumento sobre la economía y los puntos favorables para Europa, perfectamente refutado por mi compañero. O ante las preguntas planteadas por el equipo rival, muy bien respondidas por mi compañero Derek nuevamente. También la refutación de mi compañero Isaac ante su introducción o ante su tercer argumento sobre el bienestar, refutado al completo por él mismo. También quiero, con esta conclusión, intentar que le demos la importancia a lo que realmente se lo merece, a la base de nuestro sistema de vida, a lo que, como ya nos comentaron, no se compra, sino que se trabaja, se lucha y se siente. Hay múltiples formas de revertir la situación económica que atravesamos, pero ninguna de ellas pasa por reindustrializar masiva y rápidamente, como con el ejemplo de Detroit, o reindustrializar hasta el punto de caer en la explotación, como lo hace Asia. No podemos seguir en esta corriente hiperconsumista en la que estamos sumergidos, porque no tenemos tres planetas para abastecernos, tenemos uno y hay que cuidarlo, pero no por ti ni por tus padres, sino por tus hijos y generaciones futuras. También me gustaría comentar una frase del libro del Principito, la cual es: lo esencial es invisible a los ojos. Y así como es invisible a los ojos, para el Principito, o Quijote podía ver gigantes donde no los había, a nosotros nos gustaría imaginarnos una reindustrialización sin... Nos gustaría imaginarnos un mundo sin hiperconsumismo y sin tanta contaminación, es decir, un mundo más sostenible, ya que... Ya que no deberíamos utilizar toda nuestra economía y nuestros esfuerzos solamente en las fábricas, sino que deberíamos diversificar nuestros esfuerzos entre los diferentes sectores para así tener un país más, un continente más preparado ante cualquier posible crisis. Porque con lo que tenemos ahora no es suficiente para afrontar alguna crisis de una manera cómoda y eficaz. Así que después de esto quiero que le demos el valor a lo que realmente se lo merece, que es nuestro valor como comunidad. Esta es la razón por la que hay que decirle no a la reindustrialización, porque no es la solución, sino la destrucción. Muchas gracias. Bueno, gracias, Hugo. Vamos rematar este debate coa conclusión a favor. El as es la carta más alta del póker. La palabra as proviene del francés antiguo y significa unidad, y además también hace referencia a una moneda antigua romana. Muy buenas tardes, mi nombre es Ángela Álvarez y hoy me encargaré de realizar la conclusión a favor de este debate. Pero antes, si me lo permiten, quiero agradecer la implicación del equipo contrario, sin la cual no hubiera sido posible el mismo. Si me lo permiten, procederé a comentar primero su actuación. No hemos podido refutar su tesis porque no nos ha quedado claro cuál es. Entonces, pasaré a hablar de sus argumentos. El primero de ellos, un argumento de impacto ambiental, en el que hablaron de las consecuencias en este aspecto que tendría la reindustrialización en Europa, el cual ha sido rebatido por mis compañeros con nuestro argumento de desarrollo regional, el cual expone que la reindustrialización impulsaría el desarrollo equilibrado entre regiones, reduciendo así la brecha económica. Su segundo argumento, denominado prioritario, en él hablan de que hay que desarrollar otros sectores, además de como independizar Europa de importaciones externas, el cual ha sido refutado y contraevidenciado por mis compañeros con nuestro argumento de incremento de autonomía, el cual dice que la reindustrialización en Europa fortalecería el empleo y el PIB, así como la estabilidad económica. Y por último, su argumento denominado social, en el que hablaron del hiperconsumo y su aumento a causa de la reindustrialización, el cual refutamos con nuestro muy importante argumento estado de bienestar, en el cual decimos que la reindustrialización generaría empleo estable, reduciendo desigualdad y garantizando servicios públicos de calidad. Ahora, si me lo permiten, les recordaré nuestra tesis. La reindustrialización es el motor que propulsa la autonomía, el progreso y el bienestar, apoyada con nuestros tres argumentos. El primero de ellos, que expliqué antes, el incremento de autonomía, el cual evidenciamos con BYD y Tesla, la Ley Europea de Chips, la Ley de Industria de Cero Emisiones y el Consejo de la Unión Europea. El segundo de ellos, denominado Desarrollo Regional, evidenciado con el Banco Mundial, el Fondo Monetario Internacional, un informe de Paul Krugman y el informe de la Comisión Europea. Y, por último, nuestro argumento de consolidación del estado de bienestar, el cual evidenciamos con un informe de Eduardo Bueno Campos. Resumiendo con nuestros tres argumentos, incremento de autonomía, desarrollo regional y consolidación del estado de bienestar, resolvimos a favor de nuestro equipo que a Europa sí que le compensa apostar por la reindustrialización. Tal y como dije al principio de mi exposición, el as significa unidad y también es una moneda antigua romana. En la partida de Europa, en la partida de cartas, Europa demuestra que la clave del éxito es la unión de sus países. La reindustrialización es la apuesta ganadora de Europa para garantizar un futuro próspero y sostenible. La jugada maestra de la partida, una moneda sin posibilidad de trueque, el estado de bienestar. Muchas gracias. Ben, pois moitas grazas aos dous equipos. Dádesnos uns minutos para deliberar e damos o feedback arriba no recibidor, vale? Tamén. Sí, Diego. Ai, señoría. Diego. Perdona. Podemos estar por abajo? Sí, claro. Sí, o que queirades. Sí. Cuidado ao baixar. Non queremos ter que lamentar incidentes. Le paga el seguro escolar, sí. Entonces nada, que se tire. Eso sí. Seguro. Tenéis accidentes, estáis cubiertos por el seguro escolar, ese que pagáis al principio de curso, que sempre dicen, hai que pagar 5 euros seguro escolar, pa que vale? Pa eso. A que non teña cara de mandar á Xunta, doulle unha tarxeta eu para despois. Business. Business, business. Networking, deste. Non teñes un folio, creo. As va tirando, rapaces, para que despois... Despois, digamos. Sí. Bueno, pero pasando ti, xa que te tirei, sinto moito. Eu paga a Xunta. Bueno, pois boa tarde a todas e todos. Eu son Alba e xunto con Diego e Manuel imos a ser o voso xurado nesta última xornada. Recordámosvos por imperativo legal, pero de sobra xa non vos fai falta a pregunta deste debate, que se a Europa lle compensa un proceso de reindustrialización. E se se achega un membro de cada equipo, facemos o sorteo de posturas. Gracias. Que son? A favor e en contra. Muralla romana en contra. Que? Las monjitas xa non son lo que eran. Ai. Dios me dé paciencia. Patientia prima virtus est. Cando queira. Sí. Vale. A multinacional holandesa Draka é unha desas empresas que tiña fábricas ao carón de onde nós vivimos, o Porriño, e que por culpa da deslocalización da produción dos seus principais clientes en España, trasladouse a países con man de obra barata en África do Norte e Europa do Oeste, facendo que eses 100 empregados que traballaban no Draka do Porriño pasaran ao paro e quedaran sen traballo. Bos días, membro do xurado, equipo contrario e público. O meu nome é Gabriela Extremadouro e xunto cos meus compañeiros Noa, Carla e Edgar do IES do Barral imos defender a nosa postura totalmente a favor de por que Europa debería apostar pola reindustrialización. Para defender a nosa tese principal imos utilizar tres argumentos, un social, un de política internacional e un económico. Estes tres conforman a nosa tese principal, a reindustrialización para vivir mellor. Antes de comezar a explicar os nosos argumentos, sabedes que é a reindustrialización? Pois ben, segundo os especialistas do medio de comunicación del orden mundial, este fenómeno é a política ou estratexia de volver dotar de importancia ao sector industrial dunha rexión ou país, ademais de que tamén é a búsqueda dunha maior autonomía. Agora que xa sabemos o que é, vou comezar explicando o noso primeiro argumento, o social, que será defendido por Noa, no que aseguramos que coa reindustrialización en Europa teremos traballos mellor remunerados do emprego industrial frente ao resto da economía, segundo os datos do INE, o Instituto Nacional de Estadística. Ademais, outro beneficio que teríamos sería máis postos de traballo fixos, o que melloraría a economía dos traballadores, que é moito mellor que ter un traballo provisional, como ben indica este gráfico do Goberno de España do Ministerio de Seguridade Social, no que di que en maio do 2024 o 85% dos traballadores na industria eran de contrato indefinido completo frente á agricultura cun 70% e aos servizos cun 60%. No noso segundo argumento, o de política internacional, que tamén defenderá Noa, aseguramos que a reindustrialización non significa illarse, senón deixar de depender doutros países, e que esta política é moi necesaria para as relacións intercontinentais. Ademais, como ben di a Eurlex, o Servizo de Legislación da Unión Europea, debemos reducir a nosa dependencia coutros países para así ter a oportunidade de desenvolver novos mercados e tamén produtos, poñendo como exemplos os microchips orixinarios de China ou o conflito da Unión Europea e o gas ruso. Por último, pero non menos importante, o noso terceiro argumento, o económico, que será defendido por Carla, no que diremos que coa volta das fábricas a Europa aumentará o número de postos de traballo e que ao haber máis produción haberá un equilibrio dos prezos debido á lei da oferta e da demanda, no que Carla porá como exemplo as baterías nas industrias. Tamén falaremos da reindustrialización verde, poñendo como exemplos os microchips. Desta industrialización dicimos que, baseado en datos do INE, se a industrialización verde é centrada en fábricas de alto valor engadido, haberá necesidade de contratar persoas altamente formadas. Estes tres sólidos argumentos conforman a nosa tese principal dita anteriormente, a reindustrialización para vivir mellor. E iso é o que o meu equipo máis eu queremos mostrar hoxe, que empresas como Draka, debido á deslocalización, non puideron retomar as súas fábricas no seu país e tiveron que marchar a outro con man de obra barata. No caso desta empresa, África do Norte, Europa do Este. Por iso, recordade e non olvidedes a reindustrialización para vivir mellor. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Gabriela, pola túa intervención. Damos agora paso á quenda de introducción do equipo IES Muralla Romana. Prensa tradicional. Alguén vai dicir: Malá, que iso xa está obsoleto. Porén, eu teño un primo, Abde, que estuda na USC xornalismo, e díxome: lee a prensa tradicional, as redes sociais están cheas de bulos e de fake news. A prensa de toda a vida? Ben, aquí podo encontrar o mesmo que nas redes. Ucrania, Trump, Putin... Ah, claro! Debo reparar as diferenzas. Por exemplo, noticias máis próximas. Escoiten. Terra de Montes. Protesta contra un novo parque eólico. A Ulloa. Manifestación contra unha nova macrocelulosa. Ría de Muros. O problema cos microplásticos, etc. Bon día, o meu nome é Malá, xunto aos meus compañeiros Moraima Melania e Iago, representando neste debate o IES Muralla Romana de Lugo, Compesa e a Europa apostar pola reindustrialización. Segundo a Real Academia Galega, o termo industrializar significa facer que unha zona produza de forma industrial. Obviamente, reindustrializarse significa facelo de novo. Por outro lado, para que a pregunta teña sentido, o termo Europa ten que referirse a un suxeito que non pode ser máis outro que a Unión Europea. Así entendida a pregunta de debate, manifestamos a nosa postura en contra, pois consideramos que, falando de industria en Europa, non é ouro todo o que reloce. Esta tese quedará comprobada mediante os nosos tres sólidos argumentos, un medioambiental, outro económico e terceiro político. Comezarei con o noso argumento medioambiental. Señoras e señores,. Supostamente, a industria é o núcleo duro do crecemento económico. Nada máis lonxe da realidade. Señoras e señores, reparen nesta gráfica de Eurostat. Entre 2010 e 2023, o déficit europeo na balanza comercial cos Estados Unidos non se debeu á industria, senón aos servizos. Déficit de máis de 100.000 millóns de euros. Por tanto, reindustrializarse, para qué? Se queremos ser máis competitivos, centrémonos nos servizos. Para finalizar, falarei do noso argumento político. Hai quen di, se os Estados Unidos poden reindustrializarse, nós tamén podemos facelo. Pero a ver, tres fitos constatados polo Foro Económico Mundial. Estados Unidos, menos impostos, salarios máis baixos, enerxía máis barata. Quere Europa renunciar ao estado de benestar? Baixar salarios e permitir o fracking. Se ese prezo político da reindustrialización, nós decimos, non grazas. En resumo, sobre industria non é ouro todo o que reloce. Esta tese queda comprobada mediante tres argumentos. Medioambiental, a mudanza climática orixinada pola industrialización causa millóns de mortes. Económico, os datos mostran que son os servizos e non a industria o que Europa debe reforzar. E político, sen renunciar políticamente aos seus principios, Europa non pode dar batalla na industria. Ben, penso que a nosa postura quedou completamente clara. Así que déixame retomar o meu xornal e preguntarlles. Falamos de apostar o que significou a industria ata agora. Imos apostar por repetir indefinidamente os mesmos erros correxidos e aumentados. Moitas gracias. Informamos ao equipo Muralla Romana de que tedes un aviso de tempo, vale? Non vos preocupedes porque con un só aviso non se desconta puntuación. Gracias, Malak, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira quenda de refutación do equipo IES do Barral. Probablemente, dentro dos 100 empregados da fábrica de Draka que pechou, houbese mínimo tres enxeñerías as cales tiveron que emigrar para poder seguir traballando noutros empregos industriais. Boas, equipo contrario, xurado, eu son Noa Álvarez e o máis o meu equipo, Edgar, Gabriela e Carla do IES do Barral, imos a defender a nosa posición completamente a favor de por que en Europa debería apostar pola reindustrialización. Pero antes gustaríame recordarvos a nosa tese. A reindustrialización para vivir mellor. Acá está sustentada por os nosos tres argumentos. O político, o político internacional, o económico e o social. E eu refutarei o social e o de política internacional. Pero antes gustaríame dicir algo sobre o que dixo o equipo contrario, que é sobre o seu argumento político, que di que Estados Unidos sí pode reindustrializarse, mentras que Europa non, xa que así perdería esa comodidade. Eu diría que eso non fai falta, xa que o sinto. Xa que, aunque Europa poda perder esa comodidade, esa reindustrialización pode facer que a economía suba e que así podamos ampliar moito máis os nosos comercios. Bueno, agora seguiremos con nosos argumentos, que vamos a empezar co social. Diga. Cree que aumentar a economía e perder os servicios públicos é unha mellora? Pode volver a repetir? Cree que aumentar a economía pero perder servicios públicos como a sanidade é unha ventaxa? Claro, pero tal vez perdamos algúns como a saúde, pero podemos facer que, por exemplo, a industria de la automoción ou incluso a industria de saúde, sen deixar de contar os servizos, aumente moitísimo máis. Seguindo co argumento con o que estábamos, o emprego industrial ten unhas mellores condicións de traballo que os outros sectores, xa que as condicións de vida dos traballadores son moito mellores grazas á reindustrialización. Segundo o INE, en 2019, a remuneración anual do emprego industrial era moito maior respecto ao conxunto Da economía, xa que unha persoa que traballaba na industria cobraba moito máis que unha persoa que traballaba nos demais sectores. Por exemplo, estaba a industria enerxética, a cal supera o salario medio por máis dun 100%, segundo tamén o indica o INE. Sí. A maioría dos traballadores son fixos, que é mellor que teñan un traballo provisional, según o indica o Ministerio de Inclusión e Seguridade Social e Inmigración. Gracias a estas melloras nas condicións de emprego, podemos vivir moito mellor por iso necesitamos a reindustrialización para vivir mellor. Agora seguimos con o seguinte argumento, o de política internacional, a cal afirma que coa reindustrialización dependemos menos de outros países. Iso non significa illarse, senón que deixar de depender sen descoidar esas relacións internacionais. Por exemplo, un dos últimos casos é o do gas ruso, que dende a invasión de Ucraína en febreiro de 2022, a UE ha intentado reducir a dependencia da enerxía rusa. Diga. Non credes que a reindustrialización é moi exaxerado para o problema que se presenta? Te refires ao do gas ruso? Digo que non credes que a reindustrialización é moi exaxerado para o problema que se nos presenta? Pero cual problema hai? É moi exaxerado. Non hai problema, entonces. É que non consigo entender a pregunta ben. Se credes que a reindustrialización, se non creedes que a reindustrialización é moi exaxerado para o problema que se nos presenta, non creedes? Creemos que non, xa que por moitos dos impactos negativos que poda haber, os impactos positivos poden ser moito maior, como xa dixen con anterioridade, como pode ser aumentar a economía ou aumentar os postos de traballo. Seguindo co que estábamos, a maioría de países da Unión Europea depende con un 80% según o Eurostat, por iso a UE ha intentado, ui, sí, ha intentado deixar de depender. En 2021, máis ou menos, o 35% das importacións de comunes venían de Rusia. En 2022 baixou ao 18,8%, en 2021 ao 14,1%. Apostar polas enerxías verdes fará que sea moito máis barata e que a industria sea moitísimo máis competitiva. Grazas a todas estas medidas e precaucións que as organizacións como a UE poden utilizar, podemos facer que estas tres enxeñeiras volvan a casa. Por iso queremos recordarnos outra vez a nosa tese, a reindustrialización para vivir mellor. E recordarvos que así podemos facer que estas tres enxeñeiras volvan ben a casa. Moitas grazas. Ai. Pois moitas grazas, Carla, pola túa intervención. Damos agora paso á primeira refutación do equipo IES Muralla Romana. Supoñamos que estes xogos representan os diversos desafíos e retos aos que se enfrenta a Unión Europea. Do mesmo xeito, esta cesta representa a reindustrialización como estratexia para abordar estas cuestións. A ecoloxía, a dixitalización, a seguridade, a defensa, a economía, o emprego e a cohesión. É sensato apostar todo isto a unha soa carta, a reindustrialización? A resposta a esta pregunta encontrámola na sabedoria popular que di: non debemos poñer todos os ovos nunha mesma cesta. Bon día, o meu nome é Malena Granero Vázquez e nesta intervención gustaríame facer tres cousas: matizar algúns dos argumentos dos nosos contrincantes, reforzar un pouco a nosa liña argumental e responder ás cuestións que me queiran formular. En canto á liña argumental dos nosos contrincantes, gustaríame empezar falando do seu primeiro argumento social. No que nos fala dos postos de traballo. Pois ben, fíxense nos números. Números desta gráfica. O porcentaxe de emprego producido polo sector servizos é case un 4% maior que o porcentaxe de emprego producido pola industria. Pois ben, se queremos mellorar o emprego, o que temos que facer é mellorar os servizos. No seu argumento político nos falan da dependencia de outros países. Pois ben, fíxense tamén nesta gráfica. Como podemos ver, na balanza comercial con Estados Unidos, nas exportacións de bens estamos mellor que eles, mais na exportación de servicios son mellores. Señoras e señores, se queremos deixar de depender de outros países, temos que centrarnos nos servizos, non na industria. Ademais, na crise de 2008-2014, os países con mellor industria e os máis pequenos industrialmente véronse igual de afectados. Vale, no seu argumento económico nos fala das enerxías verdes e a mí gustaríame falarlles do lado oscuro das enerxías verdes. Aquí teño o relatorio do ecologista Juan González Reyes e a revista de análise política El Crítico. Nesta revista dicen moitas cosas. Por exemplo, as enerxías verdes son moito menos productivas, o que faría era que o PIB disminuíse cada vez máis. Ademais, as enerxías verdes acabarían coa reserva de litio e níquel, facéndoas inviables cara ao futuro. Sí. Non credes que por reindustrialización podemos mellorar a economía? Como podemos ver, estamos peor na balanza comercial cos servizos. Polo tanto, se queremos mellorar a economía, a balanza comercial, temos que apostar polos servizos. Vale. En a súa tese, a reindustrialización para vivir mellor. Vivir mellor, señoras e señores, é ter unha calidade de vida peor, con menos impostos, perdón, traballo peor pagado, por exemplo, utilizar o fracking. Eu creo que non. É o que está pasando en Estados Unidos. En canto á nosa argumental, defendemos a seguinte tese: non é ouro todo o que reloce. Tese que desenvolvemos mediante tres argumentos. Argumento medioambiental. Como xa falei da revista de análise política El Crítico. Producir as mesmas enerxías que agora é inviable e indeseable. As tecnoloxías verdes e renovables acabarían coa reserva de litio e níquel. Argumento económico. Vale, aquí podemos ver os países con maior industria e os países máis pequenos industrialmente. Na crise de 2008 véronse igual afectados. E por último, o noso argumento económico. Os servizos son, o traballo producido polos servizos é moito maior que o emprego producido pola industria. Non, señoras e señores, do que se trata é de dispoñer doutras cestas. A prioridade ambiental, a economía circular e colaborativa, os servizos e tamén a industria. E agora, facendo caso á sabedoría popular, coloquemos os diversos ovos repartidos entre as diversas cestas que representan o futuro europeo. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Malena, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda quenda de refutación do equipo IES de Barral. É moi probable que dentro das 100 persoas que traballaban na fábrica houbese alguén que tiña unhas condicións laborais moi favorables e que co peche de Draka pasou a traballar nun posto con condicións moito máis precarias como pode ser calquera posto no sector da hostalaría, onde moitos traballadores están a xornada parcial por un soldo moito máis baixo do que pode gañar calquera persoa nun alto cargo dunha fábrica. Bos días, membros do xurado, público e equipo contrario. Eu son Carla Iglesias e eu máis o meu equipo, Edgar Noa e Gabriela do IES do Barral, imos defender a nosa posición completamente a favor de por que Europa debería apostar pola reindustrialización. Deixádeme recordarvos a nosa tese, a reindustrialización para vivir mellor, sustentada polos nosos tres argumentos, económico, social e política internacional. Eu vou defender o argumento económico. Pero antes, gustaríame refutar ao equipo contrario, que afirma que o que debemos facer é reforzar o sector terciario, é dicir, o sector servizos. Nós afirmamos que a mellor forma de impulsar a economía en Europa é a través do incremento das fábricas que poidan darlle un posto de traballo aos nosos traballadores cunhas condicións máis favorables que as que pode ter unha persoa que traballe cara ao público. A pesar de que, como di o equipo contrario, o sector servizos é o que máis postos de traballo proporciona ao noso continente, a Unión Europea, o sector secundario é o encargado de destinar, según esta gráfica, o 46,5% da inversión total no I+D+I, da inversión en desarrollo. Por outra parte, dende o noso punto de vista, a mellor forma de apostar pola reindustrialización é a través da reindustrialización verde, que é aquela que se basea no incremento de fábricas que produzan produtos de alto valor engadido, é dicir, produtos que sirvan como pezas para outros produtos como pode ser, por exemplo, un microchip. Se a reindustrialización é verde centrada en industria de alto valor engadido, aumentará a necesidade de contratar persoas altamente formadas. Segundo o INE, en 2021 migraron unha media de 8.000 persoas altamente cualificadas. Estes traballadores foron formados dentro do noso Estado, o Estado español, e cando estes traballadores emigran a outros países, o Estado non recupera esa inversión. Por outro, sí. Que pasa con a xente das fábricas que non está, que traballa ahora, pero non está suficiente cualificada como decías vosotros? Ben, o punto a favor das fábricas é que podemos darlle un posto de traballo ás persoas tanto altamente cualificadas nun alto cargo como pode ser un directivo ou unha persoa que ten os estudos básicos como un operario na fábrica. Por outro lado, as baterías son un produto moi demandado a día de hoxe, xa que son empregadas para a posterior fabricación doutros produtos como poden ser os patinetes eléctricos ou as motocicletas. As industrias que fabrican as baterías son de alto valor engadido por este motivo, xa que se fabrican pezas que se poden empregar para a fabricación doutros produtos e, según isto, se apostamos por unha reindustrialización verde, aumentaremos o valor engadido das empresas. Así, poderemos contrastar a inversión que supón traer as fábricas de volta ao noso continente. Para concluir, por todo o dito ata agora, está claro que a reindustrialización aportará un gran incremento económico a Europa e suporá unha mellora das condicións laborais dos nosos traballadores. Como podemos ver naquela gráfica mostrada anteriormente, eses traballadores migraron por algún motivo. Se realmente nas fábricas houbera, se a reindustrialización non supuxera unha boas condicións laborais para os nosos traballadores, non terían que emigrar fóra do noso continente para atopar un bo posto de traballo que sea, en relación cos estudos que eles teñen, unha boa opción para a súa vida. Ademais, o incremento das fábricas de alto valor engadido suporán claramente unha grande inversión no desenvolvemento do noso país e, por concluinte, na Unión Europea en xeral. Como di a nosa tese, reindustrialización para vivir mellor. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Noa, pola túa intervención. Damos agora paso á segunda quenda de refutación do IES Muralla Romana. Apliquemos outra vez un dos eres da economía circular, o ere de reutilizar. Reutilicemos entón estes ovos que trouxo a miña compañeira Malena. Imaxinemos que fosen de ouro e que tivésemos unha galiña que os puxese diariamente. Seguro que lle soa a fábula da galiña dos ovos de ouro, de Esopo. Cal sería a galiña dos ovos de ouro neste debate? Claramente, a Unión Europea. E cales serían os ovos de ouro? Pois serían a paz, a democracia, o estado de benestar e a prosperidade. Bo día, o meu nome é Moraima Bagaría Vázquez e a miña pretensión agora é explicar por que hai puntos do equipo contrario nos que debemos discrepar, aínda que noutros moitos poidamos concordar. Gustaríame falar do seu exordio, no que mencionan varias veces como nos servicios ganan os servicios ganas menos e na industria pode ser máis estable o empleo. Pero ben, como xa explicou antes a miña compañeira Malena, é en Europa onde máis empleo hai a nivel de servicios. Polo tanto, o servicio é unha dos empleos principais a nivel na Unión Europea. Tamén nos falan de que non debemos reforzar servicios, senón que debemos incrementar nas fábricas. Pero é que isto vai ser a nivel medioambiental totalmente corrosivo. Como xa explicou a miña compañeira Malena, na balanza comercial o único problema que ten a Unión Europea é a súa dependencia a nivel sector servizos. Polo tanto, o único que nos vai facer superar esta vulnerabilidade económica é apostar polos servizos. Tamén falan dunha reindustrialización verde, pero que, como xa explicamos varias veces, isto é inviable. A productividade destos materiais que usan para as enerxías renovables non é tan fácil como dicen ser. A productividade que teñen é moito menor que os combustibles fósiles e para construir todas esas edificacións capaces de cambiar as enerxías fósiles por verdes terían que construir sobre miles de montes, por exemplo. E isto xa lles digo eu que non moito non axuda, sí? Non credes que aínda que Europa agora teña industria, coa reindustrialización pode mellorar? Non creemos que Europa deba mellorar desa maneira. Sabemos que Europa ten un problema. O que creemos é que a maneira de melloralo son os servizos. Ben, tamén nos falan da economía, cando anteriormente lles falamos dos servicios do benestar. Ben, o equipo contrario xa afirmou que o importante é a economía, pero como vamos a deixar de lado o benestar da propia sociedade? En serio iso é o que buscamos para o futuro de Europa? Obviamente, desde a nosa postura apostamos pola economía, pero tamén apostamos polo propio benestar da xente que conforma a nosa sociedade. Ademais, como xa mencionamos, o único problema económicamente do que tan preocupados están é a economía. Pois ben, o único problema son os servicios. Como xa falamos, nesta gráfica do Banco Mundial, da balanza comercial mundial, podemos ver os números comparados dos países das potencias mundiais comercialmente. Europa supera en exportacións a Estados Unidos e a Japón a nivel industrial. En cambio, no único no que non está beneficiada é nos servizos, así afirmándonos unha vez máis que é nos servizos no que nos temos que centrar. Ben, agora gustaríame facer un repaso dos nosos argumentos, empezando por un argumento medioambiental. As enerxías verdes non son o que parecen, e non son nen produtivas nen viables. Un segundo argumento económico, no que decimos que a vulnerabilidade da Unión Europea só se verá mellorada se melloramos o sector servizos. E un terceiro argumento político, no que decimos que no noso terceiro argumento político, no que falamos do sector servizos e como se ve influenciado na Unión Europea. Ben, propuxen ao principio unha analoxía entre a fábula da galiña dos ovos de ouro e este debate. Agora ben, como acabou a historia? Como sabemos, os donos da galiña, ávidos de riqueza, mataron o animal para apoderarse de todos os ovos que contiña, que coidaba, que a fita tiña dentro. Agora, cando se deron conta de que non era así, decatáronse de que perderon toda a fortuna da que dispoñían. Señoras e señores, se apostamos pola reindustrialización, podemos matar a nosa galiña dos ovos de ouro, que é exactamente a Unión Europea. En serio é iso o que buscamos para o futuro de todas e todos? Porque eu creo que iso é todo menos o correcto. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Moraima, pola túa intervención. Damos agora paso ás quendas de conclusións e recordade que se invirte a orden. Preparen, por favor, un billete da lotaría. Xogar á lotaría, confiar no azar. Quen nunca sentiu o pálpito de que esta vez ía ganar? E iso está ben, cando nos apostamos pouco. Mais, vamos apostar todo canto temos pola reindustrialización? Xogarnos todo a esa carta? Bon día, o meu nome é Iago e teño a honra de concluir este debate coas conclusións do IES Muralla Romana. Primeira conclusión. Hai acordo que a Europa, Unión Europea, é un gran invento que debemos conservar. O problema é, como non matar a galiña dos ovos de ouro? A resposta está nos nosos contrincantes na reindustrialización, mais non estamos nada de acordo coa súa argumentación. Comezarei dando un resumo sobre o seu exordio, onde nos comentan que os servizos dan menores beneficios. Pero como dixo a miña compañeira Moraima, é totalmente ao revés, os servicios dan maiores beneficios. Na súa tese comentan sobre que a reindustrialización para vivir mellor. Pero nós contestamos dicindo que non debemos perder a calidade de vida como fixo Estados Unidos. Por outra parte, no seu primeiro argumento social, comenta que coa reindustrialización teremos mellores e máis traballos. Pero como respondeu a miña compañeira Malena, os servizos dan máis postos de traballo que a industria, e o evidenciamos cos datos do Banco Mundial. Por outra parte, no seu segundo argumento, comentan político, comentan que a reindustrialización non é illarse, senón depender de outros países. Pero nós contestamos de forma adecuada, dicimos que temos que mellorar os servizos, mais non a reindustrialización, e o evidenciamos cunha gráfica de Eurostat. Por último, o seu terceiro argumento económico comentan sobre a reindustrialización verde. Pero, como dixo a miña compañera Moraima, Malena, fala sobre o relatorio de Luis González Reyes. Nós, desde a postura en contra, defendemos que non é ouro todo o que reloce, e evidenciamos esta valiosa tese con tres sólidos argumentos. Un medioambiental: a mudanza climática orixinada pola industrialización provoca millóns de mortes, e o evidenciamos con un artigo chamado Nature Medicine e un relatorio de Luis González Reyes. Dous, económico. Datos informan que son os servizos e non a industria o que Europa debe mellorar, e o evidenciamos cunha gráfica de Eurostat e unha balanza global da Comisión Europea. E por último, o noso argumento político, onde dicimos que se renuncia políticamente a sus principios, Europa non pode dar batalla na industria, e evidenciamos con un foro económico mundial e con datos do Banco Mundial. Este é un décimo á lotería de Nadal, de hai semanas, era do meu pai. Todo o mundo xoga á lotería, incluído meu pai, que foi, como digo, o que me deu este décimo. Como fillo estou encantado de que me dea os números asociados con algúns euros, mais como cidadán non quero que a Unión Europea aposte na mesa do azar histórico o seu futuro. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Iago, pola túa intervención. Damos agora paso á quenda de conclusión do IES do Barral, que pecha este debate. Eu de maior quero un traballo con boas condicións, un bo salario e preto á miña casa, Ponteareas. E só con fábricas como Draka imos ter un futuro prometedor. Bos días, membros do xurado do equipo contrario. Eu chámome Edgar e xunto co meu equipo vimos de defender a nosa postura totalmente a favor sobre reindustrializar Europa. Primeiro, deixarme recordarvos a nosa tese, a reindustrialización para vivir mellor, e que se basease. Principalmente no primeiro argumento, o de política internacional, que di que unha maior independencia pode evitar problemas como o que tivemos hace pouco do gas ruso. Despois temos o noso segundo argumento, o argumento social, donde a miña compañeira Noa explicou que o traballo industrial ten mellores condicións laborais e eso leva a mellores condicións de vida. Por eso debemos reindustrializar Europa, porque a industria ten moi boas condicións laborais. Despois temos o noso terceiro argumento, o argumento económico, donde a miña compañeira Carla demostrou con datos do INE que o traballo industrial traerá máis riqueza á sociedade, e xa que o traballo industrial está mellor pagado. Agora, quixera falar do equipo contrario, especificamente dun dos argumentos, o argumento político, que afirman que a Estados Unidos sí debería reindustrializarse, pero Europa non por comodidade. Pero, por que non? O sea, tendríamos mellor economía, o sea, podemos mellorar moito a economía. Tamén a miña compañeira Carla refutou con, o sea, que eles dicen que debemos reforzar o sector dos servicios. Pero a industria ten mellores condicións laborais. Por eso decimos que necesitamos reindustrializar para ter mellores condicións. Bueno, voy a recordar máis ou menos o que dixo o outro equipo. A súa tese non é ouro todo o que brilla, e os seus argumentos medioambiental, económico e político. Bueno, vou a pasar con a conclusión. Se queredes que as futuras persoas teñan mellores traballos, necesitamos máis fábricas como Draka, unha fábrica que marchou de aquí. Por eso, eso se consigue cunha reindustrialización europea, que E por último, que xa recordarvos a nosa tese. E nunca olvidedes que a reindustrialización para vivir mellor. Eso significa, baso os seus argumentos, que con unha reindustrialización teremos mellor calidad de vida, como dixen anteriormente, teremos mellores, podemos tener mellores negociacións con outros países pola política internacional e o económico, que tendríamos máis diñeiro. Bueno. Vou dicir unha última vez, a reindustrialización para vivir mellor. Moitas grazas. Pois moitas gracias, Edgar, pola túa intervención. Damos así concluído este debate da última xornada clasificatoria. Es que se me pone ¿Y por qué no querías que lo dijera? Queríamos que lo dijeras. Ay, Dios mío. Es que yo se Mazo de cerca aquí, sabes? Xa non vexo. Ai. Dani, ¿tienes folios blancos? ¿Me das un folio blanco? Sí. A4, vamos. Vale. Gracias. Maravilla. Cuidado. Las debe tener ya algo. Non sei se conoces para el o no, este chico. Parece vos xa vamos facendo o sorteo, así aforramos. Teño todo ao revés. Aquí hai bo rollo. Ben, pois benvidos, agora xa estades máis que benvidos a neste último debate da tarde, a esta edición do Parlamento Xove, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, a quen agradecemos pois apostar un ano máis por esta actividade tan interesante. Tamén me gustaría agradecer aos equipos e aos preparadores por apostar tamén por esta actividade, porque nos parece ben interesante tanto para o propio alumnado como para nós mesmos por escoitar este debate. Se vos parece, facemos o sorteo de posturas e así xa ides acompañando os papeis. Un capitán ou capitana de cada equipo. O que máis vos guste a min. A favor. A favor. Ben, temos entón Nosa Señora dos Ollos Grandes vai defender a postura a favor e o IES Marco do Camballón vai defender a postura en contra. Recórdolles a pregunta desta fase, que é se lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. As persoas encargadas de xulgar este seguro que apaixoante debate vamos ser Tami Cacheiro, María Xesús López e o mesmo Martín Gómez. Máis nada, vouvos recordar brevemente a estrutura do debate, que a estas alturas xa máis que a sabemos, que consta de dúas exposicións iniciais, unha a favor, outra en contra, e catro quendas de refutación, a favor, en contra, a favor, en contra. Ao final invírtese a orde, conclusión en contra, e remata o debate a conclusión a favor. Simplemente recordarvos que está prohibida a comunicación cos membros do público ou cos propios preparadores. E máis nada, moita sorte, demostrádenos o moito que preparastes, dádeme un minuto para compoñer os papeis e xa podedes comezar a postura a favor, vale? Gas estou. Ben, pola nosa parte podeis empezar cando queirades. Xa sabedes que lle damos o crono según empeces a falar, así non perdedes tempo nin nada, vale? Pois quiero que sepan algo. Y es que desde que era pequeño siempre me ha apasionado la idea de irme a vivir con mis amigos. Y no sé si lo saben, pero en nuestro equipo estamos muy unidos entre nosotros. Y es por ello que hemos decidido comprar una pequeña casa de campo para poder vivir allí todos y pasar mucho más tiempo juntos. Muy buenos días, excelentísimo jurado, compañeros debatientes y público aquí presente. Mi nombre es Pablo Domínguez y junto con mis compañeros de equipo Daniel, Sofía y Nicolás, del IES Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo, venimos a defender la postura totalmente a favor ante la pregunta planteada. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Como saben, nuestra inmediata respuesta es que sí, pero permíteme que me explique. Apoyados en nuestra tesis, juntos seamos Europa. Extraemos nuestros tres argumentos. Un primero de ellos de rendimiento. Y es que Europa El cual responderá a la pregunta de cómo nos vamos a reindustrializar. Bien, como saben, para reindustrializarnos debemos acabar con la deslocalización de las empresas, fenómeno que hace referencia al concepto de traslado de las industrias a terceros países para beneficio económico propio. Y es por ello que para poder reindustrializarnos debemos acabar con esta deslocalización, llevando a cabo una relocalización, para poder ganar una independencia económica y un mercado global competitivo a nivel europeo, tal y como nos afirma Isabel Meilland, doctora en Economía por la Universidad de París en su estudio de Relaciones Económicas Internacionales. Un segundo argumento geopolítico, el cual responderá a la pregunta de por qué vamos a ser capaces de reindustrializarnos. Y es que seguro que les suena la famosa frase de que en la unión está la fuerza. Pois bien, Europa es un territorio unido y fuerte cuando actúa en grupo. Y es por ello que seremos capaces de reindustrializarnos y por ello merecerá la pena. Pues la deslocalización poco a poco nos está separando como territorio y por eso debemos evitarla. Según el autor Josep Borrell, alto representante de la Unión Europea, en su estudio ¿Por qué es importante la autonomía estratégica europea?, Europa busca una autonomía estratégica, un concepto que hace referencia a la habilidad de cooperar los unos con los otros, y por ello seremos capaces de llevar a cabo la reindustrialización. Y un último argumento de sostenibilidad, la cual puede ser dividida a su vez en dos, una sostenibilidad humana y una sostenibilidad medioambiental. A nivel humano, según nos afirma el dictamen del Comité Económico y Social Europeo, tendremos mejoras como la abolición del trabajo infantil, mejores condiciones laborales, mayores situaciones de justicia entre los trabajadores, entre muchos otros conceptos. A nivel medioambiental, conseguiremos una Europa mucho más limpia, una Europa mucho más verde, gracias a las restricciones medioambientales que nos ayudarán con los altos índices de contaminación y a la producción de energías limpias que nos llevarán, y por ello debemos reindustrializarnos, porque estos son los efectos que tendrá la reindustrialización y por ello debemos llevarla a cabo. Entonces, en resumen, apoyados en nuestra tesis, juntos seamos Europa, extraemos nuestros tres argumentos. Un primero de ellos, de rendimiento, en el que decimos que Europa debe reindustrializarse para poder tener un mercado competitivo y económico, y porque debemos acabar con la deslocalización de las empresas para poder reindustrializarnos. Un segundo argumento geopolítico, en el que decimos que Europa será capaz de reindustrializarse porque es un territorio unido, es un territorio fuerte cuando actúa en grupo, y buscamos la autonomía estratégica para poder llevar a cabo esta reindustrialización. Y un tercer y último argumento de sostenibilidad, en el que decimos que los efectos, tanto a nivel humano como a nivel medioambiental, serán simplemente positivos. Así que recuerden, seamos más rentables, estemos más unidos y seamos más sostenibles, y juntos seamos Europa. Y saben, revisando la estructura de la casa me di cuenta de que no era suficiente y resistente, pero no sé qué opinarán mis compañeros, les tendré que preguntar. Muchísimas gracias. Moitas grazas, Pablo. Imos logo coa exposición inicial en contra. Empezo? Sí, cando empeces doulle, así. O futuro non se compra con ferro, lume e cemento. Europa mira pra diante e non queda no lamento. Hola a todos e a todas, meu nome é África García Lorenzo e xunto ao meu equipo formado por Marta, Ticia e Xaila defenderei a postura firmemente en contra da pregunta formulada. Compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? Está claro que non, como se deduce na nosa tese. Europa somos todos. Para defender a nosa postura empregaremos tres argumentos: un económico, un social e, por último, un medioambiental. Pero antes de explicalos, presentarei os conceptos que enmarcan este debate. Entendemos por compensar ser suficiente para que alguén considere ben empregado o seu esforzo, por apostar, depositar confianza nunha idea que supón certo risco. E, por último, entendemos por reindustrialización traer de novo as industrias a un lugar donde desapareceron. Esclarecidos estes tres termos claves, comezaremos polo noso primeiro argumento, o económico. Nestes últimos anos, especialmente Especialmente dende a pandemia da COVID, o sector que verdadeiramente está en auxe na Unión Europea é o sector servizos. Frente a el, a industria manufactureira atópase nunha situación, de estancamento e incluso de retroceso, como se mostra neste artigo de ¿Qué está pasando con la industria en el mundo?, de Luis Piñeiro e Rita Sánchez. Entón, compensaríalle a Europa realizar un investimento desorbitado para apoiar este sector? É evidente que non. Ademais, outra das consecuencias de renunciar á deslocalización industrial serían a subida de prezos, incluso dos de primeira necesidade, que pasarían a ser case artigos de luxo. O noso segundo argumento é o social, e baséase na idea de que a reindustrialización de Europa suporía un descenso na calidade de vida das persoas e un aumento das desigualdades, porque hai dúas maneiras de propoñer unha reindustrialización. A primeira implicaría importar o modelo industrial asiático, que a miúdo vemos na prensa con titulares como este do BBC. Si un mes tiene 31 días, trabajo 31 días, confesa un traballador. Ou imaxes como esta, que reflicten as duras condicións dos traballadores nas que se atopan nestas industrias. E, por suposto, isto non é o que queremos para Europa. Na segunda opción, implicaría a modernización da industria, tendo como aliados a intelixencia artificial e a robotización, o que implicaría e suporía a perda de milleiros de postos de traballo, reducindo así o benestar social. En conclusión, os grandes beneficiadores serían os líderes industriais, pero é que Europa somos todos e o resto da poboación non nos compensa. Por último, o noso argumento ecolóxico, queremos facer fincapé nas graves consecuencias medioambientais pois que isto traería para o noso planeta, non só á hora de construir as fábricas, senón tamén á hora de mantelas. Falamos de recursos esgotados, como pode ser a auga, ou dun incremento da contaminación, un custo medioambiental que é evidente non lle compensa a ninguén. Por último, falar de este artigo de Asia del Observatorio Parlamentario da Biblioteca Nacional de Chile, que evidencia que Asia Pacífico é un dos países máis afectados pola contaminación do aire, provocando mortes prematuras e enfermidades debido ao gran número de empresas manufactureiras. E, por suposto, isto non é o que queremos. Remato recordando os nosos tres argumentos, un económico, un social e, por último, un medioambiental. E recordando nosa tese, Europa somos todos. Vivimos tempos convulsos. Traballemos para mellorar Europa, pero non vendamos o noso futuro por ferro, lume e cemento. Moitas grazas. Moitas grazas, África. Vamos logo dar comezo ás quendas de refutación co equipo a favor cando queira. Desde que surgió la idea de comprarnos una casa entre todos en mi equipo de debate, yo siempre he tenido un claro deseo: decorar mi propia habitación como quisiese. Sí que es cierto que los primeros días estábamos descubriendo nuestra casa, contemplando nuestra gran compra y descubriendo cada uno de los rincones, y cuando yo revisaba mi parte, me di cuenta de que tenía una terrible gotera. Así que ahora tendría de frente la gran misión de taparla. Muy buenos días, mi nombre es Daniel y si me lo permiten voy a empezar esta intervención recordando nuestro mensaje central, nuestra tesis, que dice así: juntos seamos Europa, amparada por un primer argumento de rendimiento, un segundo geopolítico y un tercero de sostenibilidad. Equipo contrario, ustedes han caído en el grave error de comparar nuestro continente, Europa, con Asia. Porque las condiciones sociopolíticas difieren muchísimo aquí en nuestro continente con los de Asia. Y lo que pasa en Asia respecto a la reindustrialización no puede ser traído aquí en Europa porque nuestro continente, como les digo, funciona de una forma totalmente distinta. Nos hablan ustedes también de los trabajadores en malas condiciones en su segundo argumento social. Estas malas condiciones se dan en los países tercermundistas en los que hay industrias deslocalizadas. ¿Por qué? Porque en esos países tercermundistas no hay legislación al respecto, pero en la Unión Europea sí. Y de ello le hablamos en nuestro tercer argumento de sostenibilidad, en la que les decimos que la deslocalización industrial no es sostenible ni por la vía medioambiental ni por la vía humana. Respecto a esta vía humana, les decimos que el modelo social europeo debe garantizar el progreso, pero teniendo en cuenta los derechos humanos. Y para ello, el Comité Económico y Social Europeo establece una serie de regulaciones en el año 2014 sobre las condiciones mínimas de trabajo para que sean dignas. Ustedes también nos han hablado de que habrá consecuencias medioambientales si no apostamos por la reindustrialización. Pues miren, para lo que nos están diciendo, quiero que vean este gráfico del orden mundial y ven que toda esta zona se encuentra en rojo. Este es un gráfico de las emisiones de CO2 per cápita. Toda esta zona se encuentra en rojo y esta zona es donde se encuentran las industrias deslocalizadas que están llevando a cabo una contaminación sin precedentes porque no hay regulaciones en esos terceros países con respecto a la contaminación. Pero en Europa sí que las hay. En Europa hay un montón de regulaciones con respecto a la contaminación que no permiten que pase lo mismo. Y ello garantizaría tener una industria sostenible, una industria que no haga daño al planeta. Así que si traemos las industrias para aquí, si relocalizamos las industrias, nuestro planeta se vería beneficiado, tal y como indica Antonio Turiel, un científico y divulgador, en el artículo El futuro de Europa, cómo decrecer para una reindustrialización urgente del año 2024. Paso a desarrollar nuestro primer argumento de rendimiento. Señores, les hablamos de que relocalizar las industrias supone revitalizar la economía europea. Además de la independencia económica que les comentó mi compañero Pablo, nosotros también hablamos de que fortaleceríamos el mercado único, es decir, el libre mercado a través de la Unión Europea y de Europa, porque eliminaríamos los productos, eliminaríamos las trabas, los aranceles y facilitaríamos este comercio, tal y como indica el estudio Mercado Interior, Emprendimiento y Pymes de la Comisión Europea. Adelante. Como pretende o seu equipo competir económicamente con outros territorios empregando industrias que precisan dunha enorme inversión inicial? Puede repetir su pregunta, ¿a qué se refiere? Como imos competir económicamente no mercado internacional con outros países cando precisamos dunha enorme inversión que non nos podemos permitir? Mire, primero, en su próxima intervención, demuéstrenos de forma empírica por qué no nos podemos permitir esa inversión. Para que podamos competir en el mundo y en el panorama mundial necesitamos lo que les comentaré yo ahora en nuestro segundo argumento geopolítico. Necesitamos que Europa esté unida geopolíticamente y la deslocalización industrial nos rompe por completo y por ello debemos reindustrializarnos. ¿Por qué? Pues muy sencillo, porque necesitamos reducir la dependencia de países foráneos, una dependencia que se da cuando tenemos esas industrias en terceros países. Y para que nuestro continente pueda asumir el liderazgo mundial y mejorar, necesita contar con una base industrial autónoma, innovadora e integrada, y que nuestro tejido industrial no esté a miles de kilómetros de nosotros. Esto no solo se lo digo yo, sino que lo respalda la propia Comisión Europea en el año 2020 con el estudio Un nuevo modelo de industria para Europa. Así que planteamos relocalizar las industrias para reducir nuestra dependencia del exterior y que así Europa pueda estar más unida, más fuerte y que sea, en definitiva, más autónoma. Jugamos con el concepto de la autonomía estratégica que les comentó mi compañero Pablo y que está respaldado por altos representantes de la Unión Europea, como por ejemplo Josep Borrell. Un ejemplo que traemos a este debate es el de Malasia. Malasia fabrica el 55% de los guantes quirúrgicos vendidos en el mundo. Si una catástrofe afectase a este país, todo el mundo se vería afectado. Pero si relocalizásemos las industrias y volviesen a Europa, Europa sería autónoma y tendría su propio suministro de los guantes quirúrgicos. Así que, en definitiva, señores, amparados en nuestra tesis, juntos seamos Europa, extraemos tres argumentos. Un primero rendimiento, un segundo geopolítico y un tercero, señores, de sostenibilidad. Así que recuerden, yo les tengo que confesar que la terrible gotera no pudo ser tapada. Muchas gracias. Pois moitas grazas, Daniel. Damos paso logo á refutación por parte do equipo en contra. A reindustrialización da esperanzas e traballo, benvidos a esta utopía dun mundo globalizado. E queren modernidade, pero este non é o xeito, non a base de inxustizas, nin a costa dos dereitos. Boas tardes, xurado, equipo contrario. Eu chámome Tiziana e xunto ás miñas compañeiras Marta, Xael e África vou defender a nosa postura completamente en contra da pregunta formulada. Compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? Para isto apoiarémonos en tres argumentos, un económico, outro social e, por último, nun argumento medioambiental. Comenzarei a miña argumentación refutando os argumentos do equipo contrario. Falouse das regulacións laborais, pero isto, bueno, de regulacións laborais, excusándose en que isto non pode chegar a Europa. Pero lamentablemente esta situación xa é unha realidade ignorada, pero falarei desto con máis detalle no noso argumento social. Seguirei polo primeiro argumento, o económico. Europa é un continente cuxa economía depende do comercio, do turismo, da educación, da sanidade, das finanzas. Noutras palabras, dependemos do sector servizos. Pola contra, a industria manufactureira atópase nos últimos anos estancada e incluso en retroceso. Como se pode ver nesta gráfica extraída do artigo Que está pasando con la industria en el mundo de Luis Piñeiro e Rita Sánchez. Como sabemos, a industria manufactureira é moi sensible aos cambios nas condicións monetarias da poboación. Observade esta gráfica do Grupo Banco Mundial que reflite o crecemento do PIB europeo nos últimos anos. Na situación na que estamos, determinada pola inflación e polas dificultades económicas na gran parte da poboación europea, é procedente investir nunha industria na que as perdas serán superiores aos beneficios? Abro paso á pregunta. Compañeira, se a industria manufactureira se encontra nunha mala situación, non cree vostede que é máis razón para levar a cabo a reindustrialización? Se a reindustrialización abandonou Europa fai moitísimos anos foi por algún motivo. E eso demostra que non hai que volver cometer errores do pasado. Dou paso á pregunta. E cal é o motivo? Pois porque non lle compensaba a Europa económicamente. O certo é que a reindustrialización de Europa non é máis que unha utopía, porque responde a un modelo de organización socioeconómica ficticio e ideal, moi afastado da realidade. Traer as fábricas a Europa suporía invertir unha suma de capital desorbitada, ademais de desviar recursos do sector terciario que está en auxe cara un sector que non aporta os beneficios suficientes. No eido económico tamén debemos referirnos ao aumento no custo dos produtos derivados da reindustrialización en Europa. Observade esta gráfica. Según o Instituto de Estudos Económicos, no 2023 en Alemaña o custo laboral era de 31,6 euros a hora, mentres que en China tan só de 6,19. Se os prezos son competitivos no noso continente é grazas á deslocalización industrial, que permite a economía en escala, a cal reduce os custos de produción. Agora falarei do noso argumento social. No ámbito laboral, os dereitos dos traballadores son fundamentais para garantir unhas condicións de traballo dignas e xustas. Estes dereitos inclúen salarios equitativos, horarios razoables, ambientes de traballo seguros e o dereito á negociación colectiva. Sen estas garantías, os traballadores poden verse obrigados a aceptar condicións laborais precarias e explotadoras. Abro paso á pregunta. Ten vostede algunha evidencia que afirme por que neses terceiros países hai boas condicións de traballo? Pode repetir a pregunta? Ten vostede algunha evidencia que afirme por que neses terceiros países hai boas condicións de traballo? Pero es... Uf. Sin embargo, aquí estamos falando do caso de Europa. Así que, bueno, eso. Sen estas garantías, os traballadores poden verse obligados a aceptar condicións laborais precarias e explotadoras. Se non, mirade o caso de Freshly Cosmetics, unha empresa catalana fundada en 2016, que crea produtos de cosmética natural baixo o lema de la ciencia tiene el poder de cambiar el mundo. Un lema moi atractivo que oculta a mala situación laboral na que se atopan os seus empregados. En novembro de 2024, a empresa despediu ao 18% da súa plantilla. Se casos como os de Freshly Cosmetics ocorren nun contexto no que Europa xa conta coas regulacións necesarias, a situación podería empeorarse se aposta por unha reindustrialización acelerada sen medidas de protección adecuadas para os traballadores. Porque Europa debe loitar por un modelo de crecemento saudable, porque Europa non é só unha industria, Europa somos todos. Moitas gracias. Grazas, Tiziana. Vamos logo coa segunda quenda de refutacións por parte do equipo a favor. Tengo lo que quería. Señoras y señores, he convencido a mis compañeros de equipo para que me dejen la mejor habitación de nuestra casa. Es una habitación muy luminosa y que tiene un vestidor simplemente maravilloso. En cambio, cuando estaba colocando mi ropa en dicho vestidor, me di cuenta de que tiene problemas de humedad, por lo que debo encontrar rápidamente una solución antes de estropear mi ropa de debate. Muy buenas tardes, mi nombre es Sofía Piñeiro y para comenzar mi turno de refutación me gustaría recordarles nuestro mensaje principal, nuestra tesis. Juntos, seamos Europa. Me gustaría también hablar de lo comentado por el equipo contrario. Ellos nos plantean un primer argumento económico, donde simplemente se contradicen, porque dicen que durante el COVID-19 y a partir de ese momento el sector servicios está en auge. Pero yo les digo, lo que está en auge durante los tiempos de crisis sanitaria no es precisamente la industria farmacéutica en vez del sector servicios. Y la industria farmacéutica es precisamente una de las que nosotros proponemos implantar en nuestro primer argumento de rendimiento, basándonos en un estudio publicado por la Comisión Europea precisamente en el año 2020, titulado Un nuevo modelo de industria para Europa. Por lo tanto, deberíamos centrarnos en implantar estas industrias punteras y las más demandadas en tiempos de crisis en vez de en el sector servicios. También plantean un segundo argumento social, donde nos hablan sobre el descenso de la calidad de vida y nos enseñan varias imágenes, pero ninguna evidencia. Además, en base a las imágenes que ustedes nos han enseñado, nosotros les decimos que podrían mejorar enormemente las condiciones de vida de las personas que viven en terceros países si la industria estuviese en Europa, porque en Europa las condiciones de trabajo y las condiciones de vida son mucho mejores y están amparadas por regulaciones, tales como el Tratado de la Unión Europea en su artículo 153, que establece los requisitos mínimos sobre las condiciones de trabajo. Dichas regulaciones son inexistentes en terceros países. Y por lo tanto, si eliminamos la industria que los está maltratando y les damos la oportunidad de implantar y de crear la suya propia con sus propias regulaciones, no solo haríamos un bien para Europa, sino para el mundo entero. ¿Su pregunta? Sí que es verdad que hay regulaciones, pero ¿no crees que los intereses de los líderes industriales primarían y antepondrían sus intereses a las condiciones de trabajo? Europa no puede permitir que las empresas sean estados paralelos. En vez de dejar que los grandes magnates, como ustedes dicen, hagan lo que quieran, lo que debemos hacer es poner regulaciones más fuertes que permitan que la reindustrialización no solo sea rentable para ellos, sino para todos, que es lo que nosotros proponemos desde nuestro equipo. Por último, me gustaría comentar su tercer argumento, ecológico, donde nos muestran una evidencia de la Universidad de Chile. En cambio, nosotros, con las evidencias de la Unión Europea, tales como el Pacto Verde Europeo o la Red Natura 2000, que establece que para 2050 la mitad de los espacios degradados sean recuperados, les explicamos que es mucho mejor que las industrias estén en Europa, porque aquí los objetivos que tenemos se están cumpliendo, no como en los países subdesarrollados donde están las industrias. Por lo tanto, la relocalización sería rentable a nivel medioambiental. ¿Su pregunta? Non credes que a apertura de industrias podría provocar un descontento popular como pasou con Altri? ¿Y por qué debería provocar un descontento popular una industria respetuosa con el medio ambiente y que crea puestos de trabajo? Nosotros no queremos que las industrias destruyan el medio ambiente y por eso nos basamos en evidencias como el Pacto Verde Europeo o la Red Natura 2000 que ya les he mencionado. Ahora sí me gustaría pasar a desarrollar nuestra propia postura. Les recuerdo nuestra tesis. Juntos seamos Europa y nuestros tres argumentos. Un primero, de rendimiento, porque muchos de los problemas financieros de Europa podrían solucionarse si implantamos la relocalización, lo cual recoge la doctora en Economía por la Universidad de París, Isabelle Mejean, en su artículo sobre las relaciones internacionales económicas e industriales. Un segundo argumento, geopolítico. Porque Europa debe estar unida y no podemos permitir que la deslocalización nos arrebate nuestro puesto en el mercado mundial. Así debemos implantar las industrias más punteras y defender nuestro puesto en dicho mercado, basándonos en el estudio Un nuevo modelo de industria para Europa de la Comisión Europea, publicado en el año 2020. Y por último, un tercer argumento de sostenibilidad, que diferenciamos entre sostenibilidad humana o social y sostenibilidad medioambiental, porque en ambos casos las regulaciones son más estrictas y los derechos medioambientales y laborales se cumplen de mejor manera en Europa que en los terceros países. Pues la verdad, señoras y señores, es que yo no me siento capacitada para solucionar los problemas de mi vestidor yo sola. Así que creo que lo que voy a tener que hacer es recurrir a un profesional. Muchísimas gracias. Pois moitas grazas, Sofía. Vamos logo coa última quenda de refutacións a cargo do equipo en contra. O aire xa non é limpo, se tento saír afogo, eles viven moi felices, pero Europa somos todos. Só queren traballo e cartos, levan as mellores marcas, pero non lles morre a herba do xardín da súa casa. Moi bo día, xurado, equipo contrario, o meu nome é Marta e xunto coas miñas compañeiras África, Xaila e Tizi defenderei a postura firmemente en contra da pregunta planteada. Cómpensalle a Europa apostar pola reindustrialización? Recordamos a nosa tese, Europa somos todos. Nos seus exordios falan de certos problemas relacionados con esa casa que mercaron que queren solventar. Nós defendemos que a reindustrialización non é a solución. O equipo contrario defendeu os seus tres argumentos: un de rendimento, un xeopolítico e un de sostibilidade, apoiándose na tese Xuntos somos Europa, que nós refutamos coa nosa propia tese Europa somos todos e ca que propoñemos apostar pola calidade de vida e cantidade de servizos públicos. A miña compañeira África encargouse de expoñer os nosos tres argumentos, económico, social e medioambiental. O equipo contrario falou dun primeiro argumento de rendimiento, onde falan de que debemos apostar por un mercado competitivo e frear a deslocalización, algo que nós refutamos co noso argumento económico. O sector que nos aporta beneficios reais é o sector servizos, e a industria manufactureira atópase practicamente estancada nunha gran cantidade de países europeos, polo que apostar por unha reindustrialización suporía unha grande inversión que perxudicaría a poboación e suporía recortes nos presupostos destinados a este sector. Dou paso á pregunta. ¿No cree usted que el sector de la industria también es muy importante porque es el sector secundario y sin él no habría sector terciario ni de servicios? Sí, pero non apostando por unha reindustrialización, tal vez reforzando as que xa temos construídas. O seu segundo argumento, xeopolítico, fala de que Europa debe enfrontar esta reindustrialización de xeito unido, que eu refuto coa proposta da Alianza pola Competitividade da Industria Europea para a optimización dos procesos, onde se fala de que as empresas teñen distintos subsectores e moitas necesidades que precisan de moita burocracia que non é sencillo de afrontar pola Unión Europea. Finalmente, falarei do noso argumento medioambiental no que demostramos que unha reindustrialización suporía unha catástrofe que, por suposto, non beneficia a Europa en absoluto. No seu argumento de sostibilidade propoñen restriccións para evitar este impacto medioambiental, algo que tamén se refuta coa Alianza pola Competitividade para a Industria Española, optimización de procesos. Ademais, dou paso á pregunta. Pode vostede explicar un pouco máis ou dicir de onde vén esa evidencia que acaba de mostrar, por favor? Ben, aquí fálase, como xa lles expliquei antes, de que as industrias contan con distintos subsectores e distintas necesidades. Ben, en canto ao argumento de sostibilidade, Estas restriccións empantanarían o proceso de reindustrialización, xa que, como lles vou explicar no meu seguinte argumento, non podemos loitar contra o que xa está establecido, xa que un estudo realizado pola Universidade Politécnica de Madrid indica que a industria textil gasta por cada unidade de pantalóns vaqueiros unha media de 2.500 litros, é dicir, a mesma cantidade que un europeo bebe en 4 anos. Ademais, o Ministerio para a Transición Ecolóxica fala de flexibilizar estos permisos que vostedes falan que nos axudarían nunha reindustrialización. Ben, como poden apreciar nestas gráficas do Global Carbon Project, a emisión de CO2 provocadas por combustibles fósiles non fixo máis que aumentar de xeito brutal. Isto leva a pensar que implantar un modelo sostible e competitivo ao mesmo tempo é totalmente utópico na sociedade consumista na que vivimos, polo que o seu argumento queda totalmente refutado. Conclúo recordando os nosos tres argumentos: económico, social e medioambiental. Ao comezo da miña intervención fíxeno cantando unha melodía tradicional galega, unha das miles que o noso continente alberga, porque Europa é moito máis, porque Europa somos todos. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Marta. Damos paso logo á conclusión do equipo en contra. Reindustrializar Europa, menudo erro sería, industrias e máis industrias, pero que nos quedaría? Bos días, xurado, equipo contrario, meu nome é Xaila e porei fin a este debate, onde miñas compañeiras África, Tizi e Marta defenderon nosa postura claramente en contra da pregunta formulada. Compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Baseámonos na nosa tese, Europa somos todos, e chegamos á conclusión de que en ningún xeito traer de novo as industrias a Europa nos podería compensar, e defendemos esta idea con tres argumentos, un económico, un social e un medioambiental. Por outra parte, o equipo contrario baséase na súa teses, juntos seamos Europa, e apóiana cos seus tres argumentos, de rendemento xeopolítico e de sostibilidade. Todos eles foron refutados ao longo deste debate. Comezo nomeando o seu argumento de rendemento, no cal aseguran que necesitamos un mercado competente e que Europa está sufrindo unha deslocalización industrial. Mais este foi refutado co desenvolvemento do noso primeiro argumento, o económico, no cal defendemos que o aumento dos prezos dos produtos, por non falar do gran custo que conlevaría traer de novo as fábricas para Europa, de ningún xeito podería compensar ao noso continente. Continúo nomeando o argumento xeopolítico, no cal o equipo contrario postulou que Europa é un continente unido, que pode separarse, se non actúan rápido. E tamén di que Europa, polo tanto, é capaz de reindustrializarse. Mais co noso argumento social demostramos que a presión do mercado podería levar aos grandes empresarios a poñer en risco os dereitos dos traballadores. A reindustrialización suporía un aumento das desigualdades e un descenso da calidade de vida de gran parte dos europeos, cousa que, por suposto, non nos beneficia. E por último, no seu argumento de sostibilidade expoñen dous apartados. Un humano, no cal postulan que buscaríamos unhas boas condicións, laborales, pero isto xa quedou refutado co noso argumento social. E continúan falando do medioambiental, no que falan do Pacto Verde en busca dunha Europa limpa. Mais no noso argumento medioambiental ofrecemos evidencias de que mostran como a reindustrialización nos levarían a unha catástrofe. Recordemos os gastos de agua e plástico aparellados ás industrias ou no impacto ou na calidade do aire. Quedou así de novo este argumento máis que refutado. Tras expoñer as tesis e os tres argumentos, elaboráronse varias preguntas. En primeiro lugar, o equipo contrario elaborou 5 preguntas. Todas elas foron refutadas cos nosos argumentos. Por outra parte, meu equipo formulou tres preguntas, cuxas respostas obtidas foron refutadas cos nosos argumentos que xa nombrei anteriormente. Para rematar, e como deixamos máis que claro cos nosos tres argumentos económico, social e medioambiental, a reindustrialización non nos compensa aos europeos. E por iso nós hoxe cantamos no nome do pobo, porque Europa somos todos. Moitas grazas. Ben, pois vamos rematar logo este debate coa conclusión a favor. Tras ver los fracasos de mis compañeros, creo que he dado con la solución. En vez de empezar la casa por el tejado, tendríamos que habernos centrado en los problemas estructurales. Muy buenos días, mi nombre es Nicolás y soy el encargado de hacer la conclusión completamente a favor ante la pregunta planteada para este debate. ¿Compensa ya Europa apostar por la reindustrialización? Nosotros lo tenemos claro. Sí, y nos basamos en nuestros tres argumentos. Un primero de rendimiento, un segundo geopolítico y un tercero de sostenibilidad, amparados bajo nuestra tesis, juntos seamos Europa. Ahora, haciendo referencia a lo expuesto por el equipo contrario, ellos presentaron un primer argumento económico, en el que dicen que el sector clave es el sector servicio, por lo que la reindustrialización no sería necesaria. Pues bien, nosotros decimos que el sector clave no es el sector servicio, es la industria farmacéutica, porque tras la pandemia del COVID está en auge, por lo que sería un buen modelo de industria para empezar una reindustrialización, como dijo mi compañera Sofía. Su segundo argumento, social. Dicen que sería un descenso en la calidad de vida por culpa de la reindustrialización, con el ejemplo de ciertos países asiáticos. Pues nosotros les dijimos que la comparación entre esos países asiáticos y Europa no es una comparación real, ya que según el dictamen del Comité Económico y Social Europeo, las condiciones laborales son mejores en Europa, como dijo mi compañero Daniel. Y por último, su tercer argumento, ecológico, que dicen que hay un incremento de la contaminación, que es un riesgo para la población. Por su contra, mi compañero Daniel otra vez les dijo si no hacemos esa reindustrialización no podríamos tener ninguna medida para controlar esa contaminación. Según esta gráfica de las emisiones de CO2 del orden mundial. Ahora, pasando a nuestra propia línea argumental, presentamos tres argumentos. Un primero, de rendimiento, en el que damos respuesta a cómo nos vamos a reindustrializar. Proponemos acabar con la deslocalización y que las empresas se relocalicen en Europa, que es un proceso vital para acadar una economía independiente, como dice la doctora en Economía de la Universidad de París, Isabel Mellán, en su artículo Relaciones Económicas e Internacionales. Nuestro segundo argumento, geopolítico, que responde a por qué seremos capaces de reindustrializarnos. Pues bien, nosotros partimos de que Europa es fuerte como bloque y que la deslocalización nos afecta negativamente, por lo que les proponemos el concepto de autonomía estratégica, es decir, la habilidad de cooperar unos con otros sin necesidad de terceros países, como respalda Josep Borrell, un alto representante de la Unión Europea, en su artículo ¿Por qué es importante la autonomía estratégica europea? Y por último, nuestro tercer argumento, de sostenibilidad, que son los efectos de la propia reindustrialización y se divide en ambiental y humana. En la primera nos referimos a la contaminación, que se vería reducida por las políticas ambientales europeas, respaldado por el artículo Una política industrial verde, y la sostenibilidad humana, donde nos referimos a la abolición de los trabajos forzosos. Para reflexionar, ¿se acuerdan de nuestra casa, la que tenemos mis compañeros? Pues bien, nuestra casa representa a Europa, y cada intento de mejorarla en mano, individualmente fue en vano, por lo que hay que creer que deberíamos de reformarla todos juntos. Muchísimas gracias. Pois moitísimas grazas aos dous equipos por este gran debate. Dádenos uns minutos para reflexionar e buscámosvos arriba no recibidor, vale?